Buenos días, bienvenidos a todos, bienvenido especialmente Manuel Álvarez, que vuelve a incorporarse a un pleno después de una etapa convaleciente. Bueno, pues empezamos entonces este pleno cuando hoy es día 5 de noviembre del año 2021 y empezamos primero con la aprobación del acta del pleno extraordinario, que creo que alguien quiere dicir algo. En principio primero va a ser Rosa. Bos días, alcalde de corporación, benvido ao meu compañeiro Manuel Álvarez. Eu teño que comentar unha cousa que na acta do día 3 de setembro do ano 2021, unha moción que levaba o Partido Socialista pa construción e pa mellora da accesibilidade no centro de saúde de Mariña Mansa, observei que na acta decía que xa no ano 2018, 18 colectivos veciñais, na miña primeira intervención, presentaron aos distintos barrios e parroquias da cidade pois un escrito ao señor alcalde do Partido Socialista. Aquí hai un erro por a miña parte que debía de dicir xa no ano 2010, co cual pediría que na seguinte acta figurara así. Moitas grazas. Vale. Tomamos nota de ello y también pide la palabra el señor secretario. Sí. En el acta correspondiente a la sesión ordinaria del mes de septiembre, en el punto 5.8 aparece, había una enmienda del Bloque Nacionalista Galego, en el que dice el Pleno del Concello por dos votos a favor do Grupo Municipal do BNG, un voto en contra de don Laureano Bermejo Ansía, concelleiro non adscrito, e 11 abstencións do Grupo Municipal do PSdeG-PSOE, do Grupo Municipal do Partido Popular, do Grupo Municipal de Ciudadanos e doña María Teresa Rodríguez Garrido, don José Miguel Caride Domínguez e don Laureano Bermejo Ansía, concelleiros non adscritos. Laureano Bermejo Ansía se había votado en contra e non se había abstenido, adoptou o siguiente acordo, que era rexeitar a emenda do BNG. En realidad es aprobar a emenda do BNG. Muy bien, pues pasamos entonces ya a votar el acta. Votos a favor del acta. Unanimidad, ¿no? Punto número 2, posta en coñecimiento de resolución ditadas dende a data de celebración do último pleno, en especial dos seguintes. Decreto número 7593 do 8 de 2021, no que o alcalde delega a presidencia efectiva de Comisión Especial de Contas na concelleira delegada dona María Fernández Morenza. Decreto número 7732 do 19 de 10 de 2021, sobre delegación temporal da alcaldía no tenente alcalde don Armando Gea Bouzo os días 20 e 21 de outubro de 2021. Decreto número 7992 do 27 de 10 de 2021, sobre delegación temporal das funcións de área de servicios sociais que están atribuídas á concelleira doña Eugenia Díaz Abella na concelleira doña Flora Moura Iglesias o día 28 de outubro de 2021. Punto número 3. Posta en coñecemento do portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular do escrito en que comunica a incorporación de don Jesús Cudeiro Mazaira ao devandito grupo tras o seu nomeamento como concelleiro. Punto número 4. Posta en coñecemento do informe de tesouraría sobre o período medio de pago correspondente ao mes de agosto de 2021. Punto número 5. Posta en conocimiento do informe de tesouraría das facturas en tramitar do terceiro trimestre de 2021. E ahora vamos xa ca parte resolutiva, entonces comentarlle antes de empezar o tema do pleno que como reservamos aquí este pleno porque entendemos, nos recomiendan, si bien es cierto ya podíamos celebrar el otro pleno en el salón de plenos del Ayuntamiento de Orense, debido a que los plenos tienen una larga duración y no se puede quitar la mascarilla en un sitio como sería el salón de plenos, y tampoco se podría quitar la mascarilla ni siquiera para beber agua, y es demasiado tiempo, pues entonces se recomienda que estemos todavía aquí en el auditorio de Orense. En principio esto va a mantenerse unos meses, y creo que si se mantiene un poco el nivel ahora, pues a lo mejor en el próximo pleno ya podemos permitir que el público, acceso al público, para que sean públicos los plenos. En la parte de arriba hay 175 butacas, con lo cual podríamos permitir el acceso al público, ¿no? Y miraremos, y en principio no es fácil volver al pleno a corto plazo, al salón de plenos, ni a medio plazo. Aquí también tiene otra ventaja, en el pleno tendríamos que hablar con mascarilla y una de las funciones principales del pleno es comunicar. Aquí podemos quitarnos la mascarilla cuando uno habla, sin ningún problema, se puede quitar la mascarilla al hablar, y en este caso yo, que hago de moderador, pues sigo también un poco el protocolo que siguen en muchas conferencias donde el moderador no lleva mascarilla nunca, siempre que esté en su puesto, ¿no? Cuando me muevo por aquí sí tengo que ponerla, por eso ustedes pueden quitarla al hablar y yo puedo estar sin ella porque estoy interviniendo constantemente. Respecto, nada más, decirle también que el próximo día, entonces el día 10, en principio debería haber un pleno aquí a las 9 de la mañana y vamos ya con los puntos estos, las partes resolutivas, ¿no? En las partes resolutivas tenemos ahora mismo el punto número 6.1 y 6.2, Y este 6.1 y 6.2 lo vamos a debatir conjuntamente y se vota por separado, ¿vale? Entonces, después tenemos el punto 6.3 y el 6.4 sobre Adif. Y luego en las mociones vamos a adelantar la moción 6.12, la vamos a adelantar para que sea la primera, y después las mociones que son todas de ferrocarril, pues la vamos a votar por separado, pero se van a debatir conjuntamente, excepto que alguno de ustedes pues diga otra cosa. Ayer también le enviamos una declaración institucional en la que se la mandamos a los grupos y entonces queremos dar lectura de ella. Doy lectura de ella. La declaración institucional, al no figurar en el orden del día, al final de todo, deberán ustedes votar su urgencia y si todos los grupos están de acuerdo, una vez que haya prosperado la urgencia, entonces sí que habría declaración. Bien, podemos hacerla el pleno del día 10, ¿no? En el pleno del día 10 la pueden incluir en la convocatoria. Vale. Y si es un pleno extraordinario urgente, habrá que ratificar también la urgencia de esa declaración institucional. Vale, pues entonces esta declaración institucional la vamos a aplazar para el miércoles día 10, siempre y cuando la votación pues ratifiquemos la urgencia, porque tendrá más presencia, ya que es una declaración institucional que lo que se quiere es que tenga presencia mediática, con lo cual ahora quedaría diluida y además haría al final del pleno, donde además va a haber algunas ausencias, porque yo me tengo que ausentar creo que a la 1:30, a partir de la 1:30, y creo que también Ruth del BNG se tiene que ausentar. Entonces, tendrá más presencia si lo hacemos todos y si además es al principio del pleno y no al final del pleno, que queda más diluido. Con lo cual, si lo ven bien, esta declaración institucional sobre la universidad y el campus de Orense la vamos a aplazar para ese día, para el miércoles día 10. Y empezamos ya entonces con el punto número 6.1, que debatimos entre 6.1 y 6.2, voy a dar lectura a los dos. 6.1, convenio entre a Confederación Hidrográfica do Miño Sil e Concello de Ourense e Concello de Coles para o financiamiento, execución e entrega das obras da mellora de saneamento e bombeo das augas residuais en Sequeiros, no termo municipal de Coles. 6.2 é un convenio de cooperación entre o Concello de Ourense e o Concello de Coles para a prestación ao Concello de Coles do servicio de saneamento e depuración das augas residuais que se recollan na infraestructura de conexión na N525 prevista no convenio de cooperación entre a Confederación Hidrográfica do Miño Sil e o Concello de Coles e o Concello de Ourense tramitado no expediente 2021026135. Bueno, outro tamén tiña un número de expediente. Bueno, pois basicamente este tema que facemos hoxe aquí é un convenio que facemos coa Confederación Hidrográfica e con o Concello de Coles, concello limítrofe de Coles, que realmente forma casi parte del área metropolitana de Orense. Bueno, Coles es, tiene zona, vamos, más, obviamente, forma más área metropolitana, obviamente, Barbadás y Pereiro en todo caso, pero bueno, en cualquier caso, Coles y San Ciprián de Viñas pues son, digamos que los cuatro ayuntamientos que más cercanos a Orense en ese sentido. Y lo que nosotros vamos a hacer en este sentido es un acto de optimización de recursos y también, en cierto modo, un poco de solidaridad, teniendo en cuenta que el Ayuntamiento de Orense pues es el ayuntamiento, es el ayuntamiento que es además capital de provincia, pues obviamente somos el ayuntamiento líder y tenemos que ayudar a nuestros ayuntamientos vecinos, sobre todo porque el Ayuntamiento de Orense es algo de sinergia total, donde realmente todos se benefician. Es decir, si a Coles y a Pereiro le va bien y a Barbadás, pues a Orense le va bien porque es difícil separarse, ¿no? La conexión es absoluta. En este sentido, lo que ocurre es lo siguiente. Ahora mismo en el Ayuntamiento de Coles, pues las aguas residuales van a una fosa séptica junto a un arroyo y de ahí pues van al río Miño. En este sentido, van al río Miño, para nosotros los orensanos, río abajo, porque son lo que llaman los ingenieros de caminos cuando llaman aguas abajo, ¿no? Le llaman aguas abajo. En este sentido es distinto a lo de Velle, es distinto a lo de Velle, que en Velle también tenemos que solucionar ese problema y llevamos tiempo, esperemos hacerlo en este mandato, llevamos también tiempo con ello, con la opción hidrográfica, y el problema de Velle es que es aguas arriba, con lo cual el agua pues llega, cuando llega el Miño, a todo Orense, atraviesa la ciudad con lo que son las aguas fecales residuales de Velle, que es algo que lleva así pues toda la vida y que todavía está sin solucionar. En este caso el de Coles es aguas abajo, pero que duda cabe que esas aguas van para todo el Miño y para las otras personas y tenemos que ser solidarios. Pero lo que vamos a hacer aquí es algo que es lo que llaman los americanos una win-win situation. Estamos hablando de unas inversiones que son bastante reducidas en ese sentido. Hablamos en torno, primero hay que hacer una obra y luego hay que hacer una obra para reconducir las aguas fecales en este momento de Coles, las tenemos que reconducir a la depuradora de Reza, que es una depuradora donde los gastos son soportados por en este sentido por el Ayuntamiento de Orense. Y lo que vamos a hacer es reconducirlas hacia ahí. Tienen un costo donde nosotros participamos con el 30% del costo, que sería un 13% del total, participamos un 30% del costo que discurre por Orense, en el tramo que discurre por Orense, pero sería un torno a un 13% del total, contemplando también los gastos que va a llevar la Confederación Hidrográfica, Coles y el Ayuntamiento de Orense. Y básicamente ahora nosotros tenemos que hacer un gasto, el Ayuntamiento de Orense tiene que hacer un gasto para traer esas aguas aquí, pero después también tenemos un convenio con Coles donde en el futuro ellos van a pagar por el agua que después residual que se va a conducir a la depuradora de Reza, con lo cual se va a ayudar a los gastos. O sea que en principio no tiene por qué ser deficitario para el Ayuntamiento de Orense, incluso podría ser incluso beneficioso, pero ya no se trata más allá de eso, de que acabe siendo beneficioso para el Ayuntamiento de Orense o no, se trata que es una obra que tenemos que hacer y que todo indica además que no va a tener coste. A medio o largo plazo no va a tener coste para el Ayuntamiento de Orense y en cualquier caso es algo que nos vamos a beneficiar obviamente todos los ciudadanos de esta provincia. Con lo cual entendemos que es algo necesario. Esto tuvo muchísima guerra burocrática. En ese sentido ha sido Paco Cacharro quien ha llevado todos estos expedientes para sacarlos adelante, porque el gran problema de esto es el tema burocrático. Y cuando nos plantearon desde Coles, pues la colaboración fue inmediata desde el minuto uno, un ayuntamiento que lleva el Partido Socialista, pero que la colaboración fue a tope desde el Ayuntamiento de Orense desde el minuto uno. Con lo cual creo que es una buena noticia que se pueda hacer esto y solucionar un problema de aguas fecales del Miño que va a desaparecer y se va a reconducir a la depuradora. Y nada más, son dos puntos, porque uno primero son las obras y el otro va a ser la gestión posterior que hacemos con Coles. Y nada más que decir por mi parte, con lo cual pasamos ya al turno de intervenciones. El dictamen, si les parece, y algo más. Como lo van a debatir ustedes conjuntamente, leo los dos dictámenes. En el correspondiente al punto 6.1, de conformidade coa proposta da Alcaldía con data de 19 de outubro de 2021, que se incorpora ao expediente a Comisión de Pleno por 6 votos a favor dos grupos municipais do Partido Popular de Democracia Ourensana e de doña María Teresa Rodríguez Garrido, concelleira non adscrita, e 5 abstencións dos grupos municipais do PSdeG, PSOE, de Ciudadanos e BNG, adoptou o seguinte acordo. Dictaminar favorablemente e levar ao pleno a seguinte proposta. Primeiro, aprobar o convenio de colaboración entre a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, o Concello de Ourense e o Concello de Coles para o financiamento, execución e entrega das obras de mellora de saneamento e bombeo das augas residuais dos sequeiros no termo municipal de Coles. Segundo, autorizar e dispoñer contra a aplicación orzamentaria que figura no dictamen o gasto correspondiente conforme á seguinte distribución por anualidades: 2022, 176.428 euros, 2023, 1.928 euros. A autorización dos gastos plurianuais previstos queda subordinada á existencia de crédito adecuado e suficiente nos orzamentos correspondientes ás anualidades futuras de referencia. Autorízase expresamente as porcentaxes de distribución das anualidades previstas no que excedan dos límites xerais establecidos no artigo 174.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. E terceiro, facúltase á Alcaldía en virtude das súas competencias de representación do Concello de Ourense para a sinatura do convenio de cantos documentos sexan necesarios para a súa execución e desenvolvemento e non requiran do acordo expreso doutros órganos de goberno municipais. Decía que iba a leer algo más y es que en este punto hay una enmienda presentada por la alcaldía al dictamen de la Comisión de Pleno de 29 de octubre de 2021 y resumidamente es que con la misma data de 29 de octubre de 2021 tivo entrada no Rexistro Xeral do Concello un escrito de 26 de octubre de 2021 da Confederación Hidrográfica do Miño Sil, do que se deu traslado ao Coordinador Xeral da Administración Municipal o 3 de novembro de 2021, comunicando a modificación da proposta de convenio ao terse reaxustado as anualidades a cargo da Confederación previstas no convenio. O dito reaxuste non afecta ás achegas municipais ni ao resto do clausulado do convenio, que se mantén idéntico ao dictaminado pola Comisión. Esta enmienda, en principio, debería ser votada, salvo que afectando exclusivamente a las anualidades de la Confederación, ustedes, por asentimiento, consideren que queda ya rectificada la propuesta, el dictamen que se trae a la Comisión de Pleno. Y el segundo de los dictámenes, el correspondiente al 6.2, es de conformidade coa proposta da Alcaldía de data 25 de outubro de 2021, que se incorpora ao expediente á Comisión de Pleno por 6 votos a favor dos grupos municipais do Partido Popular de Democracia Ourensana e doña María Teresa Rodríguez Garrido, concelleira non adscrita, e 5 abstencións dos grupos municipais do PSdeG, PSOE, Ciudadanos e BNG, adoptouse o seguinte acordo: dictaminar favorablemente e levar ao pleno a seguinte propuesta. Primeiro, Aprobar o convenio de cooperación entre o Concello de Ourense e o Concello de Coles para a prestación ao Concello de Coles do servicio de saneamento e depuración das augas residuais do municipio de Coles, que se recollan na infraestructura de conexión na N525 prevista no convenio de cooperación entre a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil, o Concello de Coles e o Concello de Ourense, ao que se refiere o apartado anterior, figurando o clausulado en el dictamen. Segundo, dar traslado do presente acordo ao Concello de Coles para o seu coñecemento e efectos. E terceiro, facultar expresamente á Alcaldía para a formalización do convenio previa á súa aprobación polo órgano competente do Concello de Coles. Muy bien. Pues vamos a pasar a hablar entonces aquí en lo que sigue el debate. ¿No adscritos? BNG. Luis Seara. Pois moi bo día a todos e a todas. Desde hai moito tempo os plenos acaban sendo bastante desagradables, imagino que o de hoxe non vai ser unha excepción, e dentro pois desa situación anómala que non debería de existir, hai unha situación desde logo moi agradable que é a presenza de Manolo hoxe no pleno. Manolo, damos xa benvida e nada, desexarche que sigas como estás así de forte, vale? Ben, nós imos votar a favor dos convenios, tanto da Confederación como do Concello, en base ao necesario principio de cooperación entre concellos. No primeiro dos convenios trátase da creación dunha infraestructura de conexión da rede de saneamento e depuración municipal de Coles no lugar de Sequeiros coa rede de saneamento municipal do Concello de Ourense para a derivación de ditas augas á estación depuradora de Reza, e o segundo ten por obxecto a regulación da cooperación entre o Concello de Ourense e o de Coles, que consiste na vertedura de augas residuais producidas no Concello de Coles na rede de saneamento do Concello de Ourense para o seu posterior tratamento na depuradora de Reza, que, como todos saben, é de titularidade do Concello de Ourense. O informe de intervención chama a atención en relación co importe da prestación do servizo de recollida e tratamento de augas residuais, da necesidade dun estudo que determine o importe exixible e da revisión con carácter anual do prezo que eventualmente se estableza. Nós coincidimos coa necesidade, mais pensamos que as aclaracións quedan debidamente resoltas co informe técnico do Servizo de Infraestructuras que, a diferencia de outros convenios feitos no pasado, se fixo partindo dun estudo riguroso por parte dos técnicos. Decía antes o señor alcalde, falaba de solidaridade. Bueno, pero eu creo que unha cousa é ser solidarios e outra é ser os pagafantas. E explicareime. Porque o papel ten man do que se pon nel e agardamos que con este convenio e cos convenios futuros non aconteza o que aconteceu co convenio de Barbadás. E traio isto a colación porque é un exemplo paradigmático da desidia de como se xestionou e xestiona neste concello e do que non queremos que aconteza con este, insisto, e sucesivos convenios que se asinen. O convenio de Barbadás asinouse en maio de 2006 e tiña unha duración de 9 anos. Daquela, cando se asinou, en Barbadás había unha realidade demográfica moi distinta á actual. Tiña en 2006 unha poboación de 8.420 habitantes, eran aqueles anos da burbulla inmobiliaria, aínda non se construíra a nova depuración de Reza, a nova depuradora de Reza, e 15 anos despois hai 11.158 habitantes, casi un tercio máis de poboación. O convenio expirou en 2015, é dicir, hai 6 anos. Durante os 9 anos de vixencia dese convenio, Barbadás seguiu ano tras ano pagando a mesma cantidade ao Concello, tan só actualizada co IPC. Nunca se puxo o ningún mecanismo de control do efluente que vai á depuradora, co cal é imposible saber cal é a cantidade que se verque. Aínda que non resulta difícil entender que se a poboación medrou nestes anos en casi 3.000 persoas, o volume de auga a depurar é bastante maior, que cando se asinou o convenio. É simple matemática. Hoxe, rematado o convenio hai 6 anos, e sen que se redactara un novo, Barbadás está verquendo á depuradora de Ourense de forma ininterrumpida. O último pago é de 2016, E correspóndese coa última anualidade do convenio, que é do ano 2015. Pero o que aínda é peor é que Barbadás segue a verquer a depuradora de Ourense e desde o ano 2016 non voltou pagar un can. É dicir, teñen unha débeda contraída co Concello de máis de 300.000 euros, sendo moi xeneroso. Coida que resulta evidente que isto non pode continuar así, e por eso traio aquí esta cuestión para dar unha chamada de atención a respecto desta cuestión concreta e como exemplo do que non queremos que volva a acontecer no futuro. O Concello é unha administración e non é un ONG. Solidaridade sí, pero insisto, pagafantas non. Bueno, yo creo que la ignorancia del señor Luis Seara del BNG es aguda, es bastante fuerte, porque <clears throat> se han hecho varias propuestas de Barbadás para liquidar las cuotas que tiene de agua y el Ayuntamiento de Orense con sus técnicos ya le ha advertido de las correcciones que hay que hacer y que están pendientes de pago y que ya se contemplan ese incremento poblacional por parte de los ingenieros. Ya digo, es grande el grado de ignorancia del señor Luis Seara del BNG. Bien, vamos ya entonces ahora con el siguiente turno, que sería de Araújo, que no va a intervenir. A continuación, Partido Popular. No interviene en esta moción el Partido Popular, que forma parte del grupo de gobierno. Y a continuación es Natalia Benéitez, del PSOE. Bueno, bos días a todos. Bos días, Manolo. A mellor das noticias que podas estar hoxe aquí. En relación ao tema dos convenios coa Confederación Hidrográfica e co Concello de Coles, dende o Partido Socialista, por suposto que neste e noutros que xa se trouxeron a este pleno, estamos totalmente a favor. É fundamental a colaboración institucional para abordar problemas de abastecemento e saneamento, e máis en Ourense, que sigue sendo un gran problema xa non só en núcleos rurais, en concellos limítrofes, e todo o que veña nese sentido, dende logo, vai a contar co noso apoio. Estamos falando dun convenio máis en relación cos que se levan xa pasado por este pleno en colaboración coa Confederación Hidrográfica, que complementa o do saneamento de Velle, a construción da senda peonil entre Untes e Outariz, tamén o aliviadoiro de Ponte Lebrona. E, bueno, a marxe deso, nós sí que queremos urxir que isto non quede só na sinatura dun convenio e nunha declaración de intencións. Todos eses convenios que pasaron polo pleno teñen que levarse a cabo e poñerse en marcha. Ten que haber unha colaboración estreita dende o Concello e as administracións para que así sexa. E, por iso mesmo, tamén queremos poñer hoxe deberes pendentes. Está por ver tamén, queda nun futuro próximo, abordar esa colaboración institucional para definir por fin e traballar xuntos no proxecto de saneamento do río Barbaña, que, como sabedes, está pendente do Goberno do Estado, pero tamén ten que brindar a súa colaboración este Concello. Está pendente tamén a construción da nova sede da Confederación Hidrográfica e está pendente tamén a rehabilitación da Chavasqueira. E, bueno, que falaremos neste pleno de outro tema que creo que é fundamental, pero xa tocará, que é a solución do problema de saneamento que afecta a Untes e que ten paralizado un proxecto que eu penso que é estratéxico para o desenvolvemento turístico e termal desta cidade, como é a rehabilitación do camping de Untes. En definitiva, o noso apoio a favor tanto a un convenio como a outro. Asumimos a emenda presentada pola alcaldía en relación co financiamento do segundo deles. E, para rematar, simplemente instar de novo a traballar nunha demanda histórica que xa se trouxo tamén a colación neste pleno, que é a solución dos problemas de abastecemento e saneamento no rural desta cidade, porque creemos que é un problema do que xa non deberíamos estar a falar en pleno século XXI. Muy bien, muchas gracias. Pasamos al segundo turno en caso de que haya algo que decir. No escritos, ¿no? BNG. Vale, entonces entendemos ya que podemos pasar a votar. ¿Con la? Incorporación de la enmienda. Vamos a votar con la incorporación de la enmienda. El punto número 6.1, vamos a votar con la incorporación ya de la enmienda. Entonces, votos a favor. Unanimidad de los presentes. Y ahora vamos a votar el punto número 6.2. Votos a favor. Perfecto. También unanimidad de los presentes, con lo cual queda aprobado y entendemos que es una excelente noticia tanto para Coles e tamén como para Orense y para todos los ciudadanos que pagan impuestos, porque vamos a optimizar mejor los recursos, teniendo en cuenta que la depuradora que tenemos es de primera división y tiene capacidad para 350.000 habitantes y ahora mismo pues se está utilizando para en torno a 140.000, 130.000, con lo cual vamos sobrados y hay que optimizar los recursos de esas inversiones públicas, de las pocas que se hacen en Orense. Bueno, pues nos vamos ya ahora con el punto número 6.3, modificación da base número 41 das bases de execución do orzamento vixente, dotacións económicas aos grupos municipais. Ten a palabra o señor secretario. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade coa proposta da Alcaldía de data 25 de outubro de 2021, que se incorpora ao expediente, a Comisión de Pleno, por 6 votos a favor dos grupos municipais do Partido Popular, de Democracia Ourensana e de Ciudadanos, un voto en contra de doña María Teresa Rodríguez Garrido, concelleira non adscrita, e catro abstencións do Grupo Municipal do PSdeG, PSOE e do BNG, adoptouse o seguinte acordo: dictaminar favorablemente e elevar ao Pleno a seguinte proposta. Primeiro, aprobar a modificación da base 41 das bases de execución do orzamento vixente, pasando a ser a redacción da base seguinte, que es la que figura en el dictamen que tienen ustedes en su poder. Segundo, esta modificación terá efectos dende 1 de xaneiro de 2021. Terceiro, que este expediente de modificación da base número 41 das bases de execución do orzamento vixente, dotacións económicas aos grupos municipais, que se aproba provisionalmente, sexa exposto ao público polo prazo de 15 días hábiles logo do anuncio no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios da Corporación Municipal, durante os cales os interesados poderán examinarlo e presentar as reclamacións que estimen oportunas en cumprimento do disposto no artigo 169.1 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, por lo que se aprueba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Cuarto, este expediente de modificación da base 41 das bases de execución do orzamento considérase, definitivamente aprobado de conformidade co artigo citado no apartado anterior si durante o citado período non se presentaran reclamacións. Muchas gracias, señor secretario. Vamos entonces con este punto, que es un punto resolutivo ya, el punto número 6.3, y básicamente tiene que ver con las asignaciones económicas y los recursos que tienen que tener los grupos municipales y ligado también al dinero que a los cargos remunerados de quienes ejercen la política, en este caso a nivel municipal. Hace menos de un año, se trajo aquí una moción, que era moción de Democracia Ourensana, en la que le proponíamos al Pleno la adhesión del Concello de Ourense al pacto antitransfuguismo y al pacto por la estabilidad institucional, así como la declaración institucional de la FEMP, Federación Española de Municipios y Provincias. Básicamente lo que la Federación Española de Municipios y Provincias proponía era un cambio para que fuera obligatorio que los grupos municipales no tuvieran una merma económica en sus recursos, tanto económica como en sus recursos, en su potencial para hacer política, que ningún grupo político, municipal, provincial o grupo parlamentario, no tuviera ninguna merma en caso de que existiera un caso de transfugismo. Si existen tránsfugas que se marchan de la formación por la lista a la que se presentaron a las elecciones, pues que el partido no podría sufrir ninguna merma económica, es decir, para evitar que los tránsfugas hagan más daño. Y esto es lo que proponía la Federación Española de Municipios y Provincias, que en principio entendemos que esto pronto acabará siendo ley porque realmente es de justicia. Se trajo aquí a pleno y todos los presentes votaron a favor, incluidos los tránsfugas. Entendemos que ahí, pues eso, por ya un poco irónicamente, pues votaron a favor incluidos los tránsfugas. Y el caso es que el Partido Socialista, que además es el impulsor de esto, que lideraba además, que lidera también Abel Caballero en Vigo, ya que es el presidente de la FEMP, pues el Partido Socialista obviamente decía que está totalmente a favor de lo que sería el tema antitransfuguismo y de este tema, y también el Partido Popular estaba a favor, y yo creo que votaron todos los presentes. Me parece que el Bloque Ciudadanos también, no tengo claro si el Bloque, no, el Bloque se abstuvo, el Bloque se abstuvo y todos los demás votaron a favor. El Bloque se abstuvo, pero Ciudadanos sí que votó a favor, PSOE también, PP también y Democracia Ourensana también. El caso es que esa es una moción y los presentes, pues eso, votaron a favor. Con lo cual, lo que hacemos ahora, ya que es totalmente legal, es traerlo a pleno. Es decir, no vamos a esperar a que esto sea obligado por ley, que supongo que lo será en breve, no sé, un año, dos. Las muchas propuestas de la FEMP, acá, si son coherentes, pues obviamente acaban llevándose ya, que sean ya obligatorias por ley. Ahí se empieza ya en el se hacen a través del Parlamento español. Y lo que hacemos es adelantarnos. Y en este sentido, pues tenemos los informes pertinentes sobre este tema. Hay un informe de intervención que no está de acuerdo con la retroactividad, pero sin embargo sí que hay otros informes que dicen que refutan ese argumento y de que es totalmente legal y válido hacer esto. Por eso se trae aquí a pleno. Antes de traerlo a pleno hemos hablado con el Partido Socialista para ver si esto iba a tener visos de ir adelante por la votación, que se requiere mayoría, porque si no, pues ya no nos molestábamos, y el Partido Socialista dijo que sin ningún problema, que estaban de acuerdo totalmente y que no había ningún problema, ¿no? Parece que en los últimos días, teniendo en cuenta que quien, en este caso, esto es para que no se perjudique ni ciudadanos ni democracia orensana. En el Ayuntamiento de Orense, quien ha salido perjudicado por un actos de personas que abandonan la formación es tanto ciudadanos como democracia orensana. Y en este caso, como quien es para evitar, no es para beneficiar, sino para evitar que se perjudique a democracia orensana y ciudadanos, pues el planteamiento de ellos ha cambiado y esto es lo realmente impresionante. Es decir, algo que propone el PSOE en España, a través de la FEMP, algo que propone el PSOE en España, una moción que se votó a favor por el PSOE y el PP aquí en este ayuntamiento, algo que hace un mes le dijimos que íbamos a llevar esto a cabo y dijeron que sí, y ahora pues parece que han cambiado de idea. Esto es lo que nosotros entendemos que es sorprendente y ahora vamos a pasar al debate con los demás grupos para escuchar sus opiniones y sus intenciones de voto. Con lo cual, ¿no adscritos? Sí. Laureano Bermejo, cuando quieras. Vale, gracias. Voy a ser muy breve. Yo creo que yo le he dicho siempre desde el principio, muchas veces, sobre todo en estos últimos días, me han preguntado mucho qué pensaba yo acerca de que si mi salida de un partido político debería suponer una merma de ingresos al anterior partido político, y yo siempre he defendido, y creo que lo he hecho público en demasiadas ocasiones, que no, que mis decisiones me atañen a mí. Es decir, el hecho de que yo decida salir de un partido político no ha de repercutir en mi antiguo partido. Es decir, si yo entiendo perfectamente que un partido político, un grupo municipal, para poder ser operativo, para poder trabajar, para poder asesorarse, necesita una cierta asignación económica. Y esa asignación económica no ha de ser mermada porque una decisión personal de uno de los integrantes decida salir de él voluntariamente. Además, yo esto también lo comparo mucho con una empresa privada. ¿Qué pasaría si en una empresa privada el trabajador Martínez está trabajando tranquilamente y viene el jefe y le dice: mira, Martínez, como tu compañero Laureano ha decidido marcharse, tú ahora vas a cobrar menos? Sería a todas las luces injusto, pues yo también lo comparo y lo vinculo por igual. Pero dicho todo esto, también creo que es injusto el hecho de que algunos concejales, algunos grupos políticos estén cobrando una asignación que yo considero necesaria, bien sea para asesorarse, para trabajar, para ser efectivos, para poder presentar unas mociones de una manera más o menos inteligente y trabajadas, necesitan una partida económica o incluso una cosa tan sencilla como realizar fotocopias o imprimir unos papeles, tengan esa asignación y los que somos no adscritos tengamos asignación cero. No creo aquí que haya concejales de primera ni concejales de segunda. Creo que todos tenemos los mismos derechos. Entonces, si hay una capacidad económica o tiene que haber una capacidad económica para ser operativos, los grupos municipales, entiendo que en su justa medida y habría que valorar en cuánto, pero sí también debería haber una cierta capacidad económica para los concejales no adscritos para ser operativos también. Nada más, gracias. Muchas gracias. No, una cosa, que, bueno, primero agradecerle al señor Laureano Bermejo su postura y, a pesar de que es una persona que se ha marchado de Ciudadanos, pues sí que mantiene esa visión de ser en ese sentido imparcial y que mantiene la perspectiva y que no nubla su criterio, y entonces le damos la gracia, obviamente, por mantener en ese sentido la coherencia de lo que pensaba antes y después. Muchísimas gracias por ello, señor Laureano Bermejo. Pero me hace gracia un detalle, porque cuando entró, bueno, saben que los no adscritos tienen un minuto de intervención, y cuando entró el señor Laureano, que con todo respeto, dice, voy a ser muy breve. Ya, porque breve tiene que ser porque tiene un minuto, no. Pero me recuerda un chiste, un chiste que era de un terrorista suicida que va a dar una clase maestra, el terrorista suicida va a dar una clase maestra y lleva una granada en la mano y dice a los presentes, solo lo voy a explicar una vez. Bueno, pues señor del BNG, ahora Luis Seara del BNG, su turno. Bueno, Unha precisión, nós non nos abstivemos, nós ausentámonos da votación porque non queríamos participar desa farsa, e así figura nas actas, non? Señor Laureano, o debate non é ese, o debate é si é ético ou non cando un abandona unha organización política pola que se presentou, seguir mantendo acta e non entregarlla ao partido político, non? En data 7 de xullo de 1998, asinouse o coñecido como Pacto Antitransfuguismo. Desde a súa constitución até hoxe, suscribíronse tres adendas ao pacto. A primeira, o 26 de setembro de 2000, a segunda, o 23 de maio de 2006 e a terceira, o 11 de novembro de 2020. O BNG é un dos asinantes do Pacto Antitransfuguismo e desde a súa sinatura forma parte da comisión de seguimento do mesmo. Esa comisión está composta por un representante de cada unha das forzas políticas que suscribiron o devandito acordo e a ela correspóndelle analizar as posibles situacións de transfuguismo e tomar medidas encamiñadas para illar aos calificados como tránsfugas. Ao longo destes anos téñense celebrado distintas reunións, a última o 25 de marzo deste ano, na que se acordou a constitución dunha comisión de expertos, persoas todas elas de recoñecido prestixio, que se pronunciarán sobre aqueles casos nos que a Comisión do Pacto non acade as 3/5 partes dos votos precisos para acadar un acordo. Nesta última reunión abordáronse as denuncias que se presentaron en 2020, relativas ás mocións de censura dos concellos de Estella, Santa Cruz de Tenerife e tamén a presentada por Ciudadanos tras a moción de censura de Murcia. Fago esta precisión porque na Comisión do Pacto non se abordou a situación do Concello de Ourense, polo que á marxe da terminoloxía que utilice o alcalde en relación cos seus excompañeiros de partido, a efectos do pacto antitransfuguismo, estes non foron declarados tránsfugas. Non deixa de resultar sorprendente a súa doble moral e o uso torticeiro que vostede, señor Jácome, pretende facer do pacto antitransfuguismo. Non abriu a boca nin lle doen prendas en pactar cos que se aproveitan dos tránsfugas para conseguir con cambalaches o que non conseguiron nas urnas, pero en cambio emprende unha cruzada persoal contra o transfuguismo no Concello cando lle tocan o peto. Porque a causa do abandono da disciplina do grupo non é unha cuestión menor. Don Laureano faino por discrepancias coa dirección do seu partido e aos seus excompañeiros fano a raíz dunha denuncia por irregularidades na xestión dos cartos públicos que vostede percebe das institucións. Evidentemente non teñen a mesma entidade. E esta denuncia, aínda que en primeira instancia foi arquivada pola xuíza, esa mesma xuíza voltou reabrir o caso por considerar que existen indicios racionais de comisión dun delito de malversación. E esa denuncia coincide no tempo con unha querela presentada pola Fiscalía Provincial de Ourense por un presunto delito continuado de malversación de caudais públicos, si ben esta última está referida ao mandato pasado cando vostede era portavoz de Democracia Ourensana na oposición. É evidente, pois, que as presuntas ilegalidades na xestión do diñeiro público por parte de vostede, señor Jácome, están na base dos dous procedementos actualmente abertos no xulgado e que acabaron determinando os conflitos internos no grupo de DO, coa expulsión de parte de membros da súa organización, reincorporación ao grupo en virtude dunha medida cautelar da xuíza e posterior abandono voluntario. Nós, a diferenza do que fan outros, verdade, señoras e señores do Partido Popular, que se van do pacto cando lle convén para que non os declaren tránsfugas, respetamos e cumplimos o que asinamos. Asumimos o pacto e o espírito do mesmo. E dentro dese espírito está que a marcha dos concelleiros dun grupo non provoque prexuizos para o grupo ao que se adscribiron. E pensamos que este aspecto queda garantido tanto en relación á democracia ourensana como a Ciudadanos, que é outro dos grupos afectados. Ninguén cuestiona no caso de Ciudadanos que segan a manter o seu grupo cos dereitos que iso comporta. Mais no tema das asignacións aos grupos, polo de agora, nin o lexislador nin o propio pacto se teñen pronunciado, polo que non creemos que debamos ir por diante de eventuais acordos. Isto unido a que hai dous procedementos abertos no xulgado contra vostede e que vostede mantén que vai seguir xestionando o diñeiro do mesmo xeito, imposibilita e inviabiliza o noso apoio á modificación, por máis que compartamos a idea da defensa dos grupos diante da lacra do transfuguismo e dos que del se serven. Grande exemplo temos na Rúa do Progreso 32. En todo caso, e como dixo vostede, e dada a natureza da cuestión, que non é exclusiva do noso Concello, estaría ben que o Goberno e os asinantes do pacto desenvolvan esta cuestión normativamente para evitar que teñan que ser os concellos os que, en función da súa situación particular, acorden medidas ao respecto. Nós vamos a votar en contra. Muchas gracias. Bueno, primero es curioso porque el señor Luis Seara del BNG reconoce que cuando trajimos aquí esta moción a votar, que creo que fue en el año 2021, Se trajo esta moción a votar, hace menos de un año, ¿eh? Este fue este mismo año, se trajo a votar esta moción. En ese punto decidieron ni siquiera votar abstención, decidieron ausentarse del pleno, con lo cual instrumentalizaron la ausencia del pleno para un acto, en cierto modo, de cobardía. O sea, si te abstienes, si votas a favor, y si votas en contra, votas en contra, ¿no? Pero el tema de, no, me voy para no tener que votar, pues a nosotros nos parece realmente que es un acto de cobardía del partido del BNG. Es curioso también cómo maneja, primero, una relación con la otra no tiene nada que ver. Es decir, una cosa es justa o injusta dependientemente de lo que pueda ocurrir después. Voy a poner este ejemplo. Imagínese que usted, un ejemplo extremo, ¿no? Un ejemplo extremo. Oiga, ¿se permite que vender cuchillos o no? Y dice, bueno, a ver, de momento no lo vamos a vender porque hay un tipo que le acusaron de asesinato, entonces igual coge el cuchillo y mata a alguien, con lo cual vamos a prohibir los cuchillos. Hombre, o sea, pues es lo mismo, ¿no? Es decir, que vamos a ver, los partidos deben de estar protegidos ante el transfugismo, ¿sí o no? Ah, no, en el caso de Jácome no, porque yo acuso a Jácome de que se va a llevar la pasta, ¿no? Pa empezar ya, tomando medidas, está realmente ya tomando medidas sobre algo que son, como bien dice, una acusación. Una acusación no es una sentencia. Sin embargo, el BNG ya adopta medidas en este sentido cautelares, como si fuera el juez. Algo sorprendente, oiga usted, no tiene nada que ver, nada que ver. Una acusación con una sentencia, no tiene nada que ver. No, no, pero el BNG ya toma medidas de sentencia, ya como si hubiera una sentencia de culpabilidad, y entonces ya lo que vamos a hacer es, además, cambiar la ley para todos. Porque como hay un caso que puede ocurrir eso, ya se lo cambiamos para todos. Oiga, entonces, imagínese que sea cierto en el caso de las acusaciones mías, que sean ciertos. Hombre, estás jodiendo a Ciudadanos. Vaya concepto que tienes tú de la ley. Vaya concepto tienes tú de la ley. Oye, como a lo mejor aquí sale esto mal, que se fastidien todos. O sea, es realmente totalmente aberrante, ¿no? Totalmente aberrante. Aparte, vuelvo a decir, estamos hablando de dinero del grupo municipal que tiene que ser gastado conforme a unas reglas. No es dinero público de los ciudadanos, en el sentido de que tiene un origen público, pero ahora es del grupo municipal y lo tiene que gastar obligatoriamente de una forma, y si no, vuelve al Ayuntamiento de Orense, ¿no? Pero, claro, los tíos juegan con el tema de decir dinero público como que es dinero del Ayuntamiento de Orense de que hay que utilizar en inversiones y en gasto corriente. No, es un dinero de los grupos municipales, es dinero del grupo municipal. Y decide cómo lo gasta el grupo municipal, siempre y cuando sea legal, cada uno como quiere. O sea, es ya el colmo aquí que nos vengan a decir los demás cómo tenemos que hacer nosotros nuestro gasto y nuestra táctica política. Cada grupo la gasta, lo utiliza como quiere. Está claro que Democracia Ourensana ha sido el grupo de la historia de Galicia que mejor sabe utilizar sus recursos, porque teniendo menos dinero que los demás, en el Ayuntamiento de Orense estamos al nivel de PP y PSOE, con todos los millones de euros que hay detrás de PP y PSOE. Con lo cual hemos optimizado mejor los recursos que los demás. Pero me hace gracia también lo que dice aquí el señor del BNG, Luis Seara, cuando es para los demás. Cuando es para los demás me importa un bledo. Pero cuando es para mí, se pone de rodillas ante José Manuel Baltar para que por favor le mantenga la dedicación exclusiva en la Diputación en el año 2015 al 19. El bloque había pasado solamente a tener un diputado y él se puso de rodillas, metafóricamente, ante Baltar, casi le lloró, y diciendo que por favor eso. Y luego negó esa reunión hasta que yo presenté las pruebas. Incluso dijo, si presentas pruebas de que yo me reuní con él, dimito. Las presenté porque se conservan los WhatsApps y ahí lo tienen sentado con toda la jeta, con toda la jeta. Posiblemente no sea el candidato del BNG en el 2023, pero se va a arrimar como sea para estar ahí en la lista y seguir viviendo de la política. Una persona que lleva viviendo de la política toda la vida, viviendo la vida toda la vida, porque en el mundo real, en la empresa privada, obviamente, no tendría futuro. No tendría futuro ninguno. Entonces tiene que vivir de la política como única forma de subsistencia, igual que Natalia Benítez del PSOE. Bueno, siguiente turno va a hablar, es una llamada al orden, señor Luis Seara. Una llamada al orden para hablar, por hablar cuando no tiene turno, porque no está en posesión de la palabra. Una llamada al orden. Luego habrá una segunda, si sigue, y la tercera es expulsión del pleno, ¿vale? Señor Araujo, de Ciudadanos, cuando quiera. Gracias, señor alcalde. Bo día a todas e a todos. Eu súmome ás manifestacións que fixeron quienes me precederon na palabra, dándolle a benvida ao concelleiro don Manuel e alegrándome un montón, como todos os que estamos aquí, de que forme parte hoxe da corporación municipal. Ben,. Esta cuestión, a pesar de que non debería ser a cuestión máis importante do debate de hoxe, hai moitos temas que afectan directamente aos veciños e ás veciñas de Ourense, estou convencido que se vai convertir no tema principal. E ademais de convertirse no tema principal, vamos a ensombrecer aqueles debates interesantes para a cidade e, sobre todo, vamos, unha vez máis, entre todos, a botar pedras contra nós mesmos como políticos, porque nos vamos a pelear por os diñeiros neste caso, os diñeiros dos grupos municipais. Eu non sei exactamente se deberíamos todos recluirnos en algún monasterio e facer unha reflexión conxunta sobre que fomentar este tipo de debates ao final non deixa máis que de menospreciar a clase política e trasladarlle aos veciños e ás veciñas que non nos importa absolutamente nada o que está a pasar na cidade, o que nos importa ahora mesmo é as asignacións aos grupos políticos. Eu veño de vivir unha experiencia como concelleiro único que ten hoxe Ciudadanos na cidade, porque no seu momento, don Laureano Bermejo, por razóns que explicou el públicamente, decidiu apartarse do grupo. Evidentemente, teño que decirlles que ten un comportamento do máis respetable co grupo municipal e nunca fixe ningún tipo de crítica política en ese sentido e non a vou a facer hoxe, aínda que non coincida coa súa argumentación en parte, non? Porque eu son dos que pensa que se alguén decide dar un paso en ese sentido, debería irse para a súa casa e pelexar e volver si os veciños queren que volva, porque se non, o que fai é alterar a vontade dos veciños que no seu momento decidiron votar a un grupo político e votar a unhas persoas determinadas e, ademais, o que máis penso sempre é naqueles que traballaron para que eso se producira e que se sinten como defraudados porque o seu traballo ao final se ve de algún xeito secuestrado, non? Como secuestrou doña Montse Lama a vontade de os veciños de Ourense, fundamentalmente da cidade de Ourense, porque ela no seu municipio apenas conseguiu representación, conseguiu ser diputada porque o partido decidiu, e secuestrou a vontade dos veciños de Ourense cidade, mercadeou con ela para darlle unha estabilidade que o Partido Popular houbera tido igual no seu momento, pero desde logo houbéramos proposto cambios no Concello de Ourense e hoxe non estaríamos debatindo desta cuestión. Pero o que foi, foi. Non pasa nada. Hai que seguir peleando. E o que teño que dicirlles hoxe, fundamentalmente, voulle dicir aos integrantes do Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista, porque entendo que o Partido Popular en esta cuestión estará posicionado de outro xeito, pero fundamentalmente as organizacións do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, precisamente por eso, porque son organizacións políticas. Logo están os concelleiros que se foron de Democracia Ourensana, que son concelleiros que tiveron unha vinculación directa e persoal con Jácome, pero que non teñen unha organización política, pero vostedes sí que a teñen, non? E o que veñen a facer ahora é incumplir acordos da Xunta de Portavoces e poñer enriba da mesa un debate que non debería existir, porque, miren, eu penso que, aproveitando que fai frío, vou a traballar con eso, e voulles a dicir que hoxe, si fai frío, todo o mundo ten dereito a ter leña pa quentarse. Todos os grupos políticos teñen dereito a ter leña para quentarse. Asignacións que están acordadas precisamente para facer unha labor política determinada. Outra cousa é que algún dos grupos políticos colla esa leña e a utilice pa queimar a cidade ou pa queimar o edificio. Pero para eso, si se dá esa circunstancia, hai medios para fiscalizar e a mellor proba a temos en esta cidade, falando de fiscalizar. E hai medios para intervir e para valorar si o que fai concretamente Democracia Ourensana está no certo ou non. Pero hoxe vostedes utilizan ese argumento para negarlle a asignación política concretamente ao grupo de Democracia Ourensana como excusa, porque o que están buscando directamente é asfixiar a democracia ourensana. Esa é a razón por a que vostedes hoxe van a alterar os acordos da Xunta de Portavoces. E voulles dicir unha cousa, hai que ter palabra. E si damos unha palabra, temos que mantela hasta o final. E si hai algo que este mal, denúnciese. Pero o argumento que van a utilizar hoxe, desde logo, están engañando aos veciños e ás veciñas. E, sobre todo, están nos deixando quedar mal a todos. Moitas gracias. Gracias, señor Pepe Araujo, de Ciudadanos. A continuación va a hablar Flora Moule, del Partido Popular. Flora, cuando quieras. Bueno, buenos días a todos y especialmente a Manolo por su incorporación a la vida política otra vez y al Pleno. Bienvenido, Manolo. Por parte del Grupo Municipal del Partido Popular, como ya se anticipó en el día de ayer, nosotros solicitamos al alcalde que se retirara esta propuesta del orden del día. Y que se retirara porque tras estos días donde se han enviado mensajes a la ciudadanía confusos y contaminados, considerábamos que este debate debería posponerse para un momento posterior. Nos consta que el alcalde lo trasladó al menos al grupo municipal socialista y en un primer momento se nos transmitió que el grupo municipal socialista estaba de acuerdo en la retirada. Considerábamos todos que este no debía ser el momento para traer este debate después de la contaminación y confusión que se pretendió llevar a cabo en estos días. Pero, finalmente, nos llevamos la sorpresa de que tanto el grupo socialista como el bloque nacionalista deciden que hay que dar espectáculo, circo y, por supuesto, denigrar la profesión a la que todos nos dedicamos, cosa bastante curiosa. Este es el ejemplo más claro de lo que está suponiendo el posicionamiento político de la oposición en este concello, un ejercicio de confusión y de ruido constante. Pero, ante todo, entendemos que es necesaria la prudencia y el sentidiño por encima de todo, y eso es lo que tenemos que defender y lo que defendemos desde el Partido Popular. Y digo esto porque lo que estamos viviendo en este asunto es un batiburrillo de declaraciones que solo buscan un objetivo, que es confundir y enmarañar la realidad mezclando debates y asuntos que todos sabemos que pertenecen a dos esferas bien diferentes. Por eso mismo pedíamos la retirada de este punto, se lo solicitamos ayer al señor alcalde y me consta que él transmitió esta misma petición al resto de los grupos, porque por una vez entendemos que aquí no se debe enredar y generar esa confusión populista e interesada que ustedes pretenden. La propuesta habla, y me remito a la propuesta literalmente, de asignaciones a los grupos municipales. Y esto es algo que está amparado por la ley, reglado en este ayuntamiento y en todas las administraciones. Y nadie puede discutir la legalidad de estas asignaciones. Como todos sabemos, estas asignaciones se deciden al principio del mandato, al inicio, y en teoría deberían mantenerse hasta la finalización del mismo. Hasta aquí todo en orden. Pero claro, ya sabemos lo que ha pasado en este concello, que se han vivido situaciones totalmente anómalas que han provocado que la composición de algunos grupos municipales haya cambiado de forma sustancial. Y como ya se ha dicho aquí, en esto está trabajando la FEMP de una forma global y, por supuesto, no solamente afecta a Orense, sino que ocurre en muchos otros ayuntamientos, diputaciones y administraciones en general. Mientras esa decisión global no nos unifique a todos, lo que tratamos desde el Concello de Ourense es adelantarnos al posicionamiento que ya ha traído la FEMP y que ya ha manifestado públicamente y del que nos hemos hecho todos eco aquí. Es obvio que tanto los grupos afectados a día de hoy por las bajas en sus filas como quienes no hemos sufrido esas circunstancias, estamos de acuerdo en que los grupos municipales no pueden verse perjudicados por concejales que deciden abandonar las siglas por las que concurrieron a las elecciones y por las cuales lograron sus respectivos escaños. Coincido con el señor Araujo, todos hemos sido convocados a juntas de portavoces para hablar de este asunto, no una, sino al menos que yo recuerde en dos. Yo no he escuchado a nadie posicionarse en contra de esta propuesta, únicamente se habla en la junta de portavoces de la necesidad de que haya informes en el expediente, los informes preceptivos. Salvo error por mi parte, consta un expediente del asesor jurídico, un expediente el del jefe del órgano de gestión presupuestaria, un informe de intervención que incide especialmente en el carácter retroactivo o no de las asignaciones y un informe del coordinador general. Y todo el mundo coincide en la legalidad de las asignaciones y de que esta propuesta está totalmente avalada. Pero, no obstante, el ruido que está generado, como todos sabemos, tiene otra vertiente, que es el destino que cada grupo político puede darle a las asignaciones que recibe. Este es otro debate muy diferente. Y no interesa confundir a la ciudadanía, porque al final lo que estamos haciendo aquí es perjudicarnos a nosotros mismos y al ejercicio de algo que estamos haciendo día a día. Muchas gracias. Insisto, si me permiten, que nosotros vamos a insistir en solicitar la retirada de esta propuesta para dejarlo para un mejor momento para debatirlo. Gracias. Bueno, pues es sorprendente la postura de Flora Moura del Partido Popular, que dice esperando a un mejor momento. ¿Qué mejor momento? O sea, o esto es justo o no es justo, independientemente de quién lo reciba. Algo realmente sorprendente. Sorprendente, ¿no? O sea, la presunción de inocencia al Partido Popular le importa un bledo. Señor Villarino del PSOE, cuando quiera. Bueno, moi bo día. Manolo, é un gustazo que estés aquí con nós. A verdade é que polas redes sociais comunicácheste en moitas ocasións con todo o mundo. Todos nos sentimos hoxe moi gratos da túa presenza. Bueno, que participes todo o máis que podas e que sexas testemuña de que este é un concello no que se pode falar abertamente, no que se pode falar sin crispación, e no que se pode tratar os temas de modo obxectivo, sin confundir. Desde logo, señora Moure, non é un exemplo de coherencia a súa, cando dice que está a favor na comisión e ahora pide a retirada, non é un exemplo de coherencia. E sí que se perderon xente nas súas filas. O señor Jesús Vázquez estaba aí, xa non está. Todos sabemos por qué. Claro, esa é unha realidade. En canto ao señor alcalde, pois, simplemente por aclararlle unha cousa, que nós estamos, por suposto que sí, a favor do pacto antitransfuguismo, dixémolo sempre. E a dúbida que sempre lle trasladei tamén é que dubidábamos da legalidade de aplicar ese pacto cando non existe unha norma que así o ampare. Esa é a situación real, non? O que, ademais, non é moi real, e todo o mundo sabemos é o que está pasando neste concello, real no sentido de asumible, porque, a ver, isto é un escenario donde parece que hai unha democracia e onde que hai outra cousa non é a democracia. A democracia ourensana tampouco é un partido político, por certo, falando de realidade, é unha agrupación de intereses. El encuadre, por favor. Donde hai unha persoa, que é o señor Gonzalo Pérez Jácome, que está máis preocupado do encadre no, ca do estoy preocupado discurso. de su imagen, que lo tenía mal enfocado, señor Villarino. Xa, estoy preocupado de su imagen. No, estou dicindo que está máis preocupado da imaxen ca do contido. E o contido é importante, se me quere desencadrar ou se quere facer outras cousas, a verdade non me importa, non? Porque o que pasa neste pleno, neste plenario, pois a xente cada vez lle importa menos. E lle importa menos porque, como dicía, Democracia Ourensana é unha apariencia de partido político que todo o mundo sabemos que non é. E o pacto antitransfuguismo está o beneficiando cando é algo que estaba feito para outras cousas. Pero o pacto antitransfuguismo non ten nada que ver con Democracia Ourensana, nin ten nada que ver co que está a pasar neste concello. Aquí quérese levar a aplicación directa, nada máis e nada menos, que un acordo da FEMP de 20 de decembro de 2020 precedido dun pacto antitransfuguismo de 11 de novembro do mesmo ano. E ademais quérese levar de modo retroactivo, cando se liquidan aquí os trimestres, os grupos, os partidos políticos liquídase por trimestres cada unha das asignacións, e aquí quérese levar con carácter retroactivo máximo hasta o 1 de xaneiro. A primeira pregunta que temos que dicir é cal é a natureza xurídica da FEMP? Porque vostede trae aquí tres informes, entre outros, aparte do da oficialía, non? Que se fundamentan un pouco en si é aplicable esta situación a Ourense. Pero nós tamén fixemos un informe, solicitamos un informe que nos dixera sobre os asuntos que non se abordan neses informes, curiosamente. E un deles é a aplicación directa, que non ten base, en menos para adiantarnos, señora Moure, o que digan outras normas legais. Vostede que está no ámbito xurídico sabe o principio de xerarquía normativa e a capacidade de emitir normas de natureza e eficacia xurídica, neste caso non é posible, porque todos sabemos que a FEMP é unha asociación voluntaria que non emite normas e non ten potestade regulamentaria de ningunha natureza, de ningunha, vostede sabe. E, sin embargo, pretenden levar isto como si fora unha norma de obrigado cumprimento. Hai un informe do asesor xurídico, outro informe do coordinador, do city manager chamado así. E estes informes válelle todo. E son informes de parte, porque todos sabemos que son nomeados, persoas nomeadas, que vostede fala moito desto, non? O outro día incluso chegou a acusar ao Partido Socialista de que nós estábamos detrás da querela que ten Fiscalía contra vostede, algo inaudito. Pois aquí vostede ten dous informes de parte, E despois hai un informe de intervención que non entra no fondo do asunto, pero que sí se pronuncia sobre a retroactividade, deixando ás claras que non é aplicable. Bueno, pois a FEMP, como digo, non ten potestade regulamentaria e o acordo non é parte do ordenamento xurídico español. Polo tanto, exclúeo de calquer posibilidad de levar ese acordo a efecto, estando nós de acordo, temos que dicilo, co espírito dese pacto, deses acordos, entendemos que non é traspasable ao ámbito regulamentario do Concello. Non lle vemos ningunha norma que xustifique isto. Entonces, como vamos levar á práctica algo que é ilegal? É ilegal, porque mire, a base 41, que é a que traemos aquí, a modificar, básase no artigo 73.3 da Lei de Base de Réxime Local. Esa é a súa base legal. E a natureza das propias bases de execución do orzamento básanse no artículo 166.1 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do texto refundido regulador de facendas locais. Teñen unha base legal, da que carecemos por completo aquí. Aquí traes unha modificación que vulneraría tanto a Lei de Bases de Réxime Local como o texto refundido de facendas locais. Como vamos a levar eso adiante? Para rematar neste primeiro turno, dicir simplemente que hai unha sentenza do Tribunal Supremo a 3 de xullo de 2012, donde di precisamente para un concello donde se pretendía modificar as bases de execución do orzamento para cambiar as asignacións aos grupos e tamén os salarios, incluso os asesores, que eso non era posible porque a capacidade que ten de autorregulación e autonomía municipal non é ilimitada e non pode levarse adiante se non existen normas legais que o posibiliten. Na segunda parte entrarei en máis detalle de outras cuestións. Gracias. Bueno, la verdad que no tiene desperdicio la intervención del señor Villarino, Rafael Rodríguez Villarino, portavoz del Partido Socialista, porque ha dicho cosas muy interesantes. Primero ha dicho que Democracia Ourensana no es un partido político, como si quien asignara los carnés o las licencias de partido político fuera el PSOE. Que yo sepa, quien dice si Democracia Ourensana es un partido político o no es el Ministerio del Interior. Aquí se habló durante mucho tiempo que Democracia Ourensana se le iba a quitar, que estaba en causa de disolución y todo eso y tal, que iba a desaparecer en unos meses. Aquí estamos vivitos y coleando, ¿no? Y me hace gracia porque dice este señor que no es un partido político, lo dice él. Lo que diga el Ministerio del Interior me importa un bledo, ¿no? Me importa un bledo. Dijo algo fascinante. Resulta que dice que esto es ilegal y tema zanjado. Oiga, la próxima vez que ustedes traigan algo importante, voy a decir que no es legal porque yo consulté a un jurídico y dice que no es legal. Entonces, el próximo año, si se vuelven a repetir las mismas circunstancias, le diré, ustedes no pueden tener dedicaciones exclusivas, que en este momento tienen 3, ¿vale? Que son 37.000 euros, no, 39.000 euros al año, cada uno. Son 120.000 euros al año de 3 políticos de ustedes, que son Natalia Benéitez, el señor Javier Rey, y el tercero no sé quién es, creo que es Concha. El tercero es Concha Martínez, no, Concha Martínez, no, Concha, perdón, Concha no, Rosa. Son las 3 personas que cobran dedicaciones exclusivas. Bueno, pues el próximo año, el próximo mandato, si se repiten las mismas circunstancias, yo le diría, mire, no le puedo dar dedicaciones exclusivas porque no es legal. Lo pregunté ahí en un abogado que está ahí en la esquina, ah, un tío de puta madre. Entonces me dice que no es legal. Y ya está. Resulta que usted acaba de decir aquí que los informes jurídicos para traer aquí algo a pleno y que son la base para que esto realmente salga adelante, dice, no, es que esos son hechos de parte porque es gente designada a dedo, porque de hecho el cargo jurídico y el coordinador general son cargos de libre designación, con lo cual no me fío de esos. Usted entonces nos está dando la razón a nosotros cuando el otro día dijimos que los fiscales de España, que son designados a dedo, en este caso las fiscalías jefes de todas las provincias, entonces, según usted, lo mismo. Ah, no, si son cargos de libre designación del Ayuntamiento de Orense, hacen los informes ad hoc. Pero si son puestos de libre designación por el Partido Socialista, son totalmente imparciales. Usted no es coherente. Si usted duda de los informes de Paco Cacharro y del señor Costas, jurídicos de este ayuntamiento, usted entonces tendrá que dudar de las acusaciones de las fiscalías jefes de todo el Estado español, de cada provincia, por ser coherente. Como son cargos de libre designación, no me puedo fiar de ellos. Hombre, tenga valor. Ah, no, no, los fiscales me fío de ellos, los de los ayuntamientos no. Eso no es coherente, en absoluto no es coherente. Yo le vuelvo a decir una cosa, y es la gran diferencia, ¿no? Son recursos que esto es tremendamente impopular, porque estamos hablando de algo que es tremendamente impopular, que son Tanto lo que sean sueldos de políticos como que sean dinero para los partidos políticos es tremendamente impopular y realmente yo es algo que defiendo porque es impopular, pero realmente son totalmente necesarios. Los ayuntamientos son la administración pobre del Estado español, porque realmente los políticos que cobran dinero de verdad son los del Parlamento español y los de las autonomías, en este caso el Parlamento de Galicia. Cualquier parlamentario de los 75 que hay en la Xunta de Galicia cobra más dinero que cualquier alcalde de Galicia. Es decir, el Abel Caballero, yo o el alcalde de La Coruña, que son las tres ciudades principales de Galicia, los regidores cobramos menos que cualquier parlamentario de la Xunta de Galicia, que cualquiera de los 75, ¿no? Es realmente algo increíble. Entonces, realmente es que es la administración pobre. Pero es que después los partidos políticos, el dinero de los grupos municipales que reciben es muy poco en comparación de los recursos que realmente reciben los partidos a nivel nacional. Y hablo ya incluso de la proporción, ¿no? De la proporción, porque da cuenta que aquí son 27 concejales, somos 27 concejales. Entonces, claro, el dinero que se gasta en el Ayuntamiento de Ourense es, incluso en proporción, mucho menos que lo que se gasta, obviamente, en el Parlamento de Galicia, ¿no? Y en este sentido tengo que decir que los recursos, tenemos que saber si queremos destinar recursos a quien hace política o no. Todo el mundo me dice que yo en la oposición tuve una gran notoriedad cuando yo hice mi labor de oposición. Todo el mundo lo dice, ¿no? Que fue una gran notoriedad. Pues yo no tenía dedicación exclusiva. O sea que realmente sí se puede hacer política sin que el cargo sea remunerado. Sin embargo, yo siempre defendí que los cargos debían ser remunerados incluso cuando yo no estaba. Yo dije en el 2015, si era alcalde en el 2015, yo no iba a cobrar, porque en el año 2015 tenía esa intención y tenía unos proyectos profesionales que en el 2015 iba a seguir con ellos. En el año 19 ya no dije eso, que no iba a cobrar, y efectivamente, ahora estoy en un cargo remunerado, pero es verdad que hice oposición durante muchos años y yo no cobré. O sea que realmente se puede hacer política. Sin embargo, yo creo que sí se debe pagar, porque yo en mi caso, pues ganaba el dinero de otra forma, pero hay gente que si quiere dedicarle horas, las horas tienen que ser remuneradas. Otra cosa luego es lo que decía antes, de que hay gente que no vale para nada y se mete en política como medio de vida, que es lo que yo acusaba a Luis Seara o a Natalia Benéitez, gente que utilizan la política como su medio de vida porque si no, no podrían cobrar del mercado real. Y en este sentido, yo recuerdo lo que ocurrió la primera vez que nos presentamos aquí, las primeras reuniones que tuvimos, fue obviamente para hablar de las remuneraciones a los políticos y a los grupos. Y resulta que a mí el Partido Popular me dijo en su día, pues lo recuerdo, creo que ya lo hice público, vamos a reunirnos con el BNG, con el señor de Ciudadanos y con el señor del PSOE, y proponle a la baja el dinero que le vamos a dar, y luego si eso ya vamos subiendo. Y yo dije, hombre, no, a mí no me gusta hacer eso, esto no es una subasta, esto no es comprar en el mercado persa, le vamos a regatear, a mí no me gusta hacer eso. Y recuerdo que el PSOE nos pidió si le podíamos dar 3 dedicaciones exclusivas. Si le podíamos dar 3, le podíamos haber dado 0. 0. Y accedimos y dimos 3 dedicaciones exclusivas. Un poco por el empezar con buen clima y porque realmente en este tema había como un pacto, entre comillas, de caballeros, que no suene machista esto, ¿no? Como suele decir, es un modismo español, ¿no? Había un pacto de caballeros y hicimos ese acuerdo en que, bueno, 3 dedicaciones exclusivas, una para el PSOE, 3 para el PSOE, una para Ciudadanos y una para BNG, ¿no? Y con todo eso. ¿Y qué ocurre? Pues que esta gente, cuando tienen que ser caballeros ellos, pues no lo son, porque ahora que realmente es de justicia que los partidos no sufran mermas por los tránsfugas, pues ellos dicen, si te he visto, no me acuerdo. Pero arrieros somos, y no se preocupe, usted ya quizás seguramente ya no estará, señor Villarino, porque en principio después de la derrota de su partido el domingo, a lo mejor lo laminan y no vuelve a ser candidato. Pero no se preocupe, que arrieros somos, y Natalia Benéitez, no te preocupes, que si se vuelven a repetir las circunstancias en el 2023, yo podría hacer lo que dijo Villarino. Oh, me dijo un abogado que era ilegal daros dedicaciones exclusivas. Me dijo que era ilegal. Me dijo que era ilegal. Y tendrás que ir, pues, retomar esa carrera de magisterio que hiciste y dar clases, digo yo, entrar en el mercado real a trabajar y dejarte aquí de vivir de la política, haciendo además oposición. Y un tema muy importante también es el tema de eso, lo que decimos de que sea precisamente el Partido Social el que critique algo cuando saltó a la luz que ellos gastaban el dinero del grupo municipal en gin tonics. Pero bueno, como digo, arrieros somos y en el camino nos encontraremos. Eso pueden darlo por seguro. Pues vamos ya a pasar al segundo turno, y en este caso no adscritos. BNG. Sí, Laureano Bermejo quiere decir algo. Sí. Nada, lo que quería dicir es que señor Luis Seara, aquí yo tengo anotado tres concejales de Viveiro, un concejal de Vilariño de Conso, un concejal de Ribadumia, un señor que se llama Xavier Pérez de Vigo, que tamén es concejal. Es completamente legal, ¿eh? Incluso hasta para concejales del BNG pasarse al grupo de los no adscritos, ¿eh? No, no hay problema ninguno, no pasa nada. Y, por supuesto, hay mucha gente que, como yo aquí presente, no vivimos de la política, no. Pero sí es necesario, como comenté antes, que si yo defiendo que los partidos políticos sigan teniendo la misma asignación presupuestaria, aun en caso de que alguno de sus miembros abandonen de una manera voluntaria las filas, sí es también necesario que los que no somos concejales, o como los que somos concejales no adscritos, tengamos una pequeña ayuda. Porque si estamos hablando de que las asignaciones son necesarias para ser efectivos y diligentes y poderse asesorar, los demás también lo somos y lo necesitamos. Que sea pequeña, pequeña. Además, yo no soy la persona encargada de fiscalizar los gastos de un partido. Eso ya hay otras empresas, otros sectores que se encargan de eso. Mecanismos. Nada más. Gracias. Gracias. Bueno, realmente non podía hablar en este segundo turno, pero bueno, no pasa nada, que también es verdad que no siempre agotas sus opciones de hablar, con lo cual no pasa nada porque hable dos veces en un punto cuando realmente solo podía hablar una. No pasa nada porque hay otros puntos en los que no habla nunca, así que no pasa nada, la verdad. Bueno, pues nada más. PP. No, Ciudadanos. Ya estamos ya Bloque no habla. No. Un segundiño, Flora, que Bloque no habla en el segundo turno y va a hablar entonces Ciudadanos, para concluir. Queda Ciudadanos, luego PP y luego PSOE. Eu antes decíalles que me dirixía ás formacións do BNG e do PSOE, precisamente por ser formacións políticas, e me parece increíble que utilicen vostedes hoxe os argumentos que utilizan para bloquear unha cuestión que está acordada na Xunta de Portavoces e que ademais é necesaria para o día a día das organizacións políticas, por aquelo de asfixiar directamente a Gonzalo Pérez Jácome. Don Rafa Villarino hoxe utilizou como argumentos que os informes dos que consta este expediente son ilegales. É ilegal o informe do asesor xurídico, de xestión presupuestaria, da intervención e da coordinación xeral, non? E non vai vostede a realmente a cal é a razón por a que vostedes van a bloquear esta cuestión, que basicamente é pois por aquelo de abrir unha brecha máis no desgaste a don Gonzalo Pérez Jácome, cousa que poderían facer vostedes ca palabra, facendo oposición, perseguindo temas, que hai temas dabondo para perseguir, será por temas neste concello. E, sin embargo, deciden ir precisamente a minar a organización. Error, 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 error. E isto vai ter como consecuencia, bueno, xa empezamos con outro tipo de movimentos. Parece ser que don Gonzalo Pérez Jácome se accesou a un das persoas que tiñan vostedes como personal de confianza, non? E agora vamos a empezar en esta guerra cando realmente debería ser ou debería estar deberíase respetar o que é o funcionamento das organizacións e respetar os mínimos, os mínimos. E aquí vexo que ninguén quere respetar os mínimos. E isto, desde logo, é unha mala, moi mala imaxen para a que damos para os veciños. E a damos todos, eu incluído. A partir de aí, eu quixera tamén dedicarlle unhas palabras aos concelleiros que se foron de Democracia Ourensana, que xa llo teño dito en máis ocasións en público. Vostedes están pola labor de asfixiar tamén a don Gonzalo Pérez Jácome, non? E eu entendo que é natural que teñan ese sentimento de asfixia, non? E podo entendelo, porque viviron os seus momentos difíciles e como consecuencia de eso, pois están ahora mesmo na situación na que están. Pero vostedes estuveron durante anos dándolle leña para que Gonzalo Pérez Jácome fixera os lumes que facía. Gonzalo Pérez Jácome e a súa forma de proceder non é algo novedoso, nin é algo que acabamos de descubrir, é algo que vén desde fai un montón de anos. E vostedes poden permitirse hoxe facer esta cuestión para asfixialo. O que non entendo é que o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista se sumen a esa estratexia que lle vai traer consecuencias, entendo. ás súas organizacións e a nós directamente. Eu, por lo menos, froito desta batalla campal que se xenera aquí entre todas as organizacións e por asfixiar a este señor, pois vou a ter menor asignación no grupo municipal que, como todos vostedes saben, no meu caso, a gasto en asistencias técnicas e en presencia nos medios de comunicación. Tereime que multiplicar máis, traballar máis, levar, bueno, o que sea, pero voume arreglar igual, exactamente igual no grupo municipal para seguir traballando. Pero vostedes están dinamitando acordos que despois teñen consecuencias no funcionamento da institución a largo plazo. Eu quixera manifestar tamén a maiores que, por lo menos, no que atiñe ao informe da intervención municipal, entendería perfectamente que isto non fora con carácter retroactivo, porque evidentemente pasou, hubo unha alteración e debería ser, pois, ao mellor a partir de agora, e podo coincidir co informe da intervención municipal, pero a partir de aí, de verdade, abriron un melón que veremos como acaba, e o peor de todo é que neste melón salimos todos perxudicados, pero pola imaxe, non polo diñeiro, que eu por 700 euros menos ao grupo municipal vámonos a arreglar exactamente igual, pero a imaxe que damos é penosa. Moitas gracias. Muchas gracias. A continuación va a hablar Flora Moure del Partido Popular y luego Villarino del PSOE. Es curioso porque ya han anunciado su intención de votar en contra y vamos a centrar el tema, que es muy interesante. Es decir, el Partido Popular y el Partido Socialista, impulsores de estas medidas antitransfugismo, hoy van a votar en contra. Los dos partidos impulsores en Madrid son los que hoy van a votar en contra. Fíjense la coherencia de estos partidos. Cuando quieras, Flora. Bueno, buenos días de nuevo. A lo que acaba de decir, señor alcalde, nosotros ya hemos dicho que nuestro ánimo, el ánimo del Grupo Municipal del Partido Popular, siempre pasó, y usted lo sabe, en el día de ayer, por pedir la retirada de este punto, precisamente para no tener que estar aquí con este debate que, como ya hemos dicho, lo único que hace es perjudicarnos a todos y a la profesión que estamos llevando a cabo y al servicio público que realizamos. Nosotros no tenemos ningún interés, como el de mucha gente, en enturbiar esta cuestión que, en principio, no tenemos ningún interés en discutir la legalidad de algo que ya está aclarado, que en el fondo todos estamos de acuerdo. No se puede permitir que haya tránsfugas a lo largo de los mandatos, eso es algo en lo que todos hemos estado de acuerdo ahora y en el pasado. Pero lo que no podemos decir es que queremos convertir esto en una guerra. Por eso insisto en que considerábamos que por prudencia debería haberse retirado este punto del orden del día, para no instrumentalizar este pleno, sin otro afán que perseguir alimentar populismo y demagogia. Porque este pleno no debe servir para esto, ni debería ser utilizado para esto, ni para minutos de gloria, ni para denigrar el servicio público. La prudencia y el respeto a todos los procedimientos judiciales y a la presunción de inocencia es lo que debería habernos llevado aquí. Por eso, como dijimos desde el primer momento, solicitábamos la retirada del punto del orden del día y no esperar a que esto pueda ser un debate, en todo caso, constructivo, que ya fue llevado a cabo, como hablamos, en juntas de portavoces y demás, con los informes pertinentes, sin tener que estar aquí discutiendo este tipo de cosas que no nos conducen a nada. Gracias. Muchas gracias, Flora Moure. A continuación, bueno, dice Flora Moure, acabo con las palabras, cosas que no nos conducen a nada. Hombre, no nos conducen a nada, claro, como ellos tienen recursos y los demás partidos no tenemos, claro, no conducen a nada, es cachondo, ¿no? Bueno. Señor Villarino, sí, del Partido Socialista. Bueno, curiosa posición, Pepe Araujo, moi curiosa posición de defensa a ultranza ahora do señor Jácome, non? Unha cuestión curiosa que se convirte ahora en valedor. Bueno, señor alcalde, falar de ser caballeros, quitándolle un asesor ao Partido Socialista, simplemente porque non estamos de acordo co seu xeito de facer as cousas, paréceme moi afastado de ser caballeros por a súa parte. Moi afastado. E teño que dicir tamén que denigrar a persoas aproveitando a súa posición, a súa preeminencia neste pleno, aproveitar este momento para denigrar a xente que está aquí, compañeiros de corporación, non é de caballeros. Vostede non é un exemplo para esta Decir cidade. a verdad es denigrar. No. No, dicir a verdad non, insultar, Eu non insulté, eh? Sí, que o fai, pero faino permanentemente. No, no. E mire, vostede está gobernando simplemente porque o Partido Popular o permite. Vostede non ten ningún Igual mérito. que Pedro Sánchez en Madrid. Non ten o porque mesmo, Bildu se lo permite. Non ten, sí, pero aquí os intereses son outros. No, ellos son legítimos, vale, perdón. Estáme interrumpindo. Vale. Estáme interrumpindo. Vale. No, mire, eu sei que vou baixar deste estrado, vostede vai utilizar a súa televisión, vai dicir o que lle prazca, e vai tomar decisións, como dice o señor Pepe Arujo, acordada nunha comisión. Mire, vamos a ver, é que na comisión de pleno, para empezar, non hai representación que corresponde aos grupos políticos. Sen embargo, o señor Jácome está utilizando unha representación excesiva para o seu grupo político, como si ese pacto antitransfuguismo se houbera levado a efecto na representación que ten na comisión de pleno. Non é así, non é así, vostede sábeo. Recursos económicos, vostede non pode queixarse, de verdad que non pode queixarse, porque vostede, si ten en conta que todos os fondos que van para o seu grupo político acaban na súa conta persoal, vostede pode sumarlle os 68.000 euros que ten de salario, casi outros 68.000 euros do grupo político. E eso sin contar o financiamento que recibe de todos os seus asesores, que, como todo o mundo sabe, fan donacións voluntarias, que di vostede, e estamos falando de 200.000 euros ao ano, non está mal. Non está mal. Entonces, vostede non é unha persona que este aquí en precario. Os grupos políticos que estamos aquí estamos traballando do modo máis honesto posible. E os acordos que tivemos non foi para denigralo a vostede. E o que intentamos en todo caso nós é que non exista ninguén que coaccione aos demais. Vostede utiliza a coacción. Vostede utiliza a chantaxe. Vostede despois castiga. E vostede considera o Concello de Ourense como se fora a súa propia empresa. E non é así. Vostede faga esas prácticas laborais na súa empresa. Pero non veña aquí a acogotar a xente, non veña aquí a denigrar a xente. Vostede non é un caballero. E nin é Abel Caballero, nin Gonzalo Caballero, nin nadie do Partido Socialista, afortunadamente. Gracias. Entonces, nós aquí o que lle pedimos é que non aplique, señor Araújo, non diga cuestións que non son certas. Eu non digo que os informes do asesor xurídico e do coordinador que sean ilegais, nunca dixen eso. Nunca. O que digo que é ilegal é aplicar unha norma dunha asociación voluntaria que non ten carácter normativo nin eficacia administrativa dentro dunha cuestión como é unha norma que é un regulamento, a fin de contas, que é onde están as bases de execución do orzamento. Eso é o que digo e sosteño, pero non porque o diga eu, sino porque hai un informe xurídico que o dice, porque entra no fondo da cuestión. E o que dice aquí o propio asesor xurídico é que non ten capacidade normativa o acordo, pero pese a elo aventúrase a levalo adiante. E o mismo sostén, neste caso o coordinador, e fano porque son intereses de parte directa, contratada directamente por vostede, señor Gonzalo Pérez Jácome. E despois discútelle ao goberno do Estado que teña que discutir se vostede non se fía. Eu non enxuizo nin utilizo equivalencias. Digo que isto é claramente unha manipulación interesada, con un único obxectivo, que é de lucrarse dunhos fondos que legalmente, de momento, non lle corresponden. Cando sexa o momento, que nós estamos de acordo ca lei e co pacto antitransfuguismo, e o Partido Popular a ver si volve. Porque vostedes están contra dos tránsfugas, pero ven que os utilizan. Porque senón non estarían gobernando. Nin máis, nin menos. Gracias. Bueno, pues es curioso que, claro, el Partido Socialista, que de asignaciones de la Diputación y del Concello de Orense, pues ingresa 192.000 euros al año, diga a los demás que le niega a los demás que le corresponda por el número de votos obtenidos en las urnas que tengan una proporción similar a la que ellos tienen, ¿no? Claro, como ellos de momento están cobrando eso tal. Ha hecho unas acusaciones falsas sobre lo que nosotros ingresamos, diciendo ahí de 200.000 euros y todo eso, y ha hecho las cuentas del gran capitán, el señor Villarino, y me hace gracia porque dice luego, utiliza el argumento y dice, oiga, es que el dinero del grupo municipal va a su cuenta personal. Hombre, no cuente mentiras, no diga las cosas a medias. O sea, el dinero del grupo municipal se gasta en lo que el grupo municipal considera. Y entonces nosotros damos unos, el grupo municipal de Democracia Ourensana compra unos contenidos y los paga. Y los paga. Claro, y usted está contando las cosas a medias porque usted no sabe lo que cuesta la televisión. Obviamente, efectivamente, el grupo municipal, en su mayor parte, y el partido político, pagan al proveedor, que soy yo, y usted no tiene ni idea de cuánto tengo que pagar yo. Claro, él solamente dice eso. Usted imagínese que alguien le da, vende bocadillos a Cáritas y diga, oye, vaya morro este tipo, el dinero de Cáritas va para la cuenta personal de ese tío. Hombre, di la verdad, di que después ese tío le vende la carne a Cáritas. No, no, el dinero de ese tipo se va para la, el dinero de Cáritas se va al bolsillo de ese señor. Hombre, cuenta la verdad, cuenta la verdad. Cuenta cuánto cuesta el contenido que nosotros damos por ese dinero. ¿Cuánto cuesta? Porque claro, a mí me hace gracia el Partido Socialista o Ciudadanos, no sé quién es. Bueno, creo que casi todos ustedes gastan dinero en medios de comunicación. Que si compran espacios en la cadena SER, en la COPE, donde sea, gastan dinero en medios de comunicación o en imprimir folletos y repartirlo. Y claro, en ese sentido nosotros somos más hábiles y lo gastamos en un medio de comunicación que tiene más impacto, porque somos más listos. Y entonces, ¿qué ocurre? Como tiene más impacto, siendo un partido pequeñito, tenemos el mismo resultado electoral. ¿Por qué? Porque hemos sido más listos. Claro, utilizando menos dinero, tenemos mejor resultado. Y ahí tienen el PSOE, con los cientos de miles de euros que manejan, y en el año 2015 tuvieron menos votos que nosotros. ¿Por qué? Hombre, porque hemos sido mucho más eficaces, ¿no? Respeto, me hace gracia lo que dice, porque contó un tema muy interesante que es el de chantaje y el castigo, cuando él mismo dijo hace unos días que iba a intentar que quitaran el sueldo del alcalde y que iba a ver si hablaba con los demás grupos para traerlo a pleno y quitar el sueldo del alcalde, ¿no? Y ha hablado de un castigo de que se le ha cesado ayer a un trabajador del Partido Socialismo como castigo y como represalia. Y realmente yo no lo veo así, en absoluto. Y voy a explicar por qué. No lo veo así. Mire, ustedes tenían dos personales eventuales que no tenían, que fue concedido un poco en aras de negociaciones que se hacen con los partidos políticos y que no están marcadas por la ley. De hecho, creo que no está ni recogidas en Junta de Portavoces. Los cargos eventuales, las personas trabajadoras que tienen los grupos municipales del Ayuntamiento de Ourense, creo que no están recogidas en ningún acta, ni tampoco están recogidas en ninguna junta de portavoces. Creo que no es algo. Es algo que, digamos, que se decide libremente, libremente. Bueno, pues el Partido Socialista tenía dos trabajadores eventuales que, digamos, que se dedicaban principalmente al Partido Socialista, dos. Y en unas conversaciones con el PSOE, en negociaciones claramente políticas, de forma discrecional, no arbitraria, pero bueno, discrecional, se decidí yo como alcalde, que iba a asignar una persona más al Partido Socialista. Entonces, eso de ahí, ¿qué es también? ¿Represalia al PP? ¿Qué es? Dime tú qué es. Es decir, yo recuerdo luego que el Partido Popular pedía que se le quitara a esa persona y usted dijo no, y usted me vino a pedir no hagas eso, no hagas eso, porque entonces nosotros, si haces eso como represalia, te vamos a intentar quitar a ti el sueldo, y me pediste, buenamente, bien, no, en ningún caso te arrodillaste como Luis Seara con Baltar, no, pero me dijiste, hombre, no hagas esto, no sé qué, no sé qué, no nos quites ese trabajador, y ese trabajador siguió en el PSOE, pero de una forma discrecional. Oye, a ver si me entiendes, todo nace de este tipo de negociaciones con los grupos políticos, Entonces, ¿qué quiero decir con esto? Oiga, todo esto de aquí es libre, porque yo también tengo informes jurídicos que dicen que el personal eventual tiene que estar a disposición del alcalde. En ningún caso, este rollo de que en los últimos años el personal eventual se le cede a algunos partidos políticos es algo, digamos, que se hizo gratuitamente en los últimos años. Pero realmente la ley dice que realmente son personal de confianza del alcalde y cesan cuando cesa el alcalde o cuando el alcalde lo considera. Son realmente, y de hecho hay varios jurídicos que mantienen que es ilegal el que el personal eventual del alcalde no estén a disposición del alcalde e estén a disposición de outros grupos. Sí, creo que, oiga, perdone, o que se ve, vese, eu, me entende, o que se ve, vese, eu lin o informe. Es el tema, ¿no? Entonces, claro, que usted me diga, me esté ahora aquí diciendo el tema de chantaje en este tema, cuando hay buen clima, negociamos bien, y cuando hay mal clima, pues la cosa... No, perdone usted, usted lo que no puede decir es decir, oiga, esto de aquí ya son derechos adquiridos, porque usted es el que ha roto el pacto de caballeros. Es usted el que lo ha roto. Es decir, los grupos políticos teníamos unas asignaciones al principio del mandato y también había unas dedicaciones exclusivas y unos cargos eventuales que el alcalde decida. Y usted ahora resulta que lo rompe por un bando y resulta que me acusa a mí de que si lo hago, que eres entonces represalia. Y le digo una cosa, del mismo modo, también se puede decir que usted acusó, y creo que llevó a la justicia, a Baltar y a Caride, porque en la Diputación votaron en contra de su compatibilidad como profesor universitario, porque decía, oiga, lo hicieron cuando realmente fue por una venganza mía. También ustedes han hecho aquí lo mismo, porque votaron a favor en las mociones, estaban de acuerdo cuando nos reunimos y ahora que es la hora de la verdad, cambian de idea. ¿Por qué? Porque ahora es la realidad en la que realmente ya hablamos del dinero real. Claro, usted está haciendo lo mismo que acusó a Caride en la Diputación, exactamente lo mismo. Y exactamente lo mismo. Entonces, ¿cuál es mi criterio en esto? Teniendo en cuenta que todo esto nace de negociaciones con los grupos en total libertad, yo tengo, entiendo, libertad total para disponer el personal eventual como yo considere, teniendo en cuenta la nueva realidad. Y la nueva realidad es que ustedes han roto el pacto que teníamos. Y eso es lo que yo entiendo. Si es ilegal, dígamelo, pero yo entiendo que no es así. Entiendo que yo, como alcalde, Puedo disponer del personal eventual que para eso la ley me lo permite hacer. Eso es lo que yo entiendo. ¿Usted le llama represalias? Quienes realmente han roto aquí el acuerdo son ustedes, no yo. Entonces ahora volvemos a estar, digamos que a nivel del año 2019, donde el alcalde decide. Pero lo han roto ustedes, el alcalde decide. Vale. Así que no creo que sea correcto el que ustedes acusen de esa forma cuando realmente son ustedes los que empiezan este tema. Nada más, vamos a votar este punto. Hay una petición de retirada del orden de este punto, con lo cual vamos a votar la retirada. La pide el Partido Popular la retirada y vamos a votar que se retire este punto de su votación, que no se lleve a cabo la votación y que se retire. ¿No? Votos a favor de la retirada. 7 votos del Partido Popular pidiendo la retirada. Entonces, votos a favor, vale. Votos en contra de la retirada. Todos los demás están en contra de la retirada, con lo cual todos los demás queremos que este punto se vote. ¿Vale? Y ahora vamos ya a votar este punto. Votos a favor de este punto. Tenemos 5 votos a favor. Ciudadanos, Laureano Bermejo y los 3 de Democracia Orensana, 5 votos a favor. Votos en contra. PSOE, 4 no adscritos y los 7 del Partido Popular y 2 del BNG. Muy bien, pues queda rechazado y lo dicho, señor Villarino, arrieros somos. Volvemos entonces al punto de partida del año 2019, ¿vale? Tendremos entonces que volver a negociar, tenemos que volver a negociar cuando quiera, como hacemos con el tema de aquello que ustedes están disponiendo ahora mismo. Cuando quiera negociamos el tema, ¿vale? Entiendo que hay que empezar de cero. Ustedes ahora me han dicho que hay que empezar de cero. Entonces tendré que hablar con Ciudadanos, tendré que hablar con Bloc y tendré que hablar con ustedes qué personal eventual van a demandar para realizar a cabo sus funciones. Tenemos que hablarlo y cómo lo hacemos y cómo lo encajamos en la ley que tenemos. Porque otra vía que yo siempre quise defender es que los partidos deberían tener recursos económicos y gastarlo en lo que consideren, que no se le dé un personal eventual en lo que, donde además ya viene fijado el sueldo y el cargo, porque a lo mejor se prefiere tener 2 a media jornada que 1, o a lo mejor hay uno muy bueno que cobra más o 2 que cobran menos. Entonces entiendo que eso de ahí debería ser libertad de los partidos políticos. Pero bueno, cuando quiera la semana que viene nos reunimos y hablamos del personal eventual a ver cómo disponemos y cuánto podría tener disponible, ¿vale? Bueno, pues vamos ya con el punto número 6.4 y en este punto voy a leer qué es y luego tendrá palabra el señor secretario. Y es convenio de colaboración de 2021-2022 entre o Concello de Ourense e Adif para o desenvolvemento de permeabilidade da cidade mediante execución das obras de construción de ampliación do paso inferior á vía PK 244/881 da liña Zamora-Coruña na rúa Ramón Puga e obras de ampliación do paso superior no PK 48/241 da liña Monforte-Vigo na rúa Tarascón. Tiene la palabra el señor secretario. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade coa proposta da Alcaldía de data 28 de outubro de 2021, que se incorpora ao expediente, a Comisión de Pleno, por 5 votos a favor dos grupos municipais de Democracia Ourensana, de Ciudadanos e de doña María Teresa Rodríguez Garrido, concelleira non adscrita, e 6 abstencións dos grupos municipais do PSdeG-PSOE, do Partido Popular e do BNG, adoptouse o seguinte acordo. Dictaminar favorablemente e levar ao Pleno a seguinte proposta. Primeiro, aprobar o convenio de colaboración 2021-2022 entre o Concello de Ourense e o Administrador de Infraestructuras Ferroviarias para o desenvolvemento da permeabilidade da cidade mediante a execución de obras de construción de ampliación do paso inferior á vía PK 244/881 da liña Zamora a Coruña na rúa Ramón Puga e obras de ampliación do paso superior no PK 48/241 da liña Monforte-Vigo na rúa Tarascón, conforme ao texto do convenio que obra como documento número 19 no expediente electrónico. Segundo, autorizar e dispoñer contra a aplicación orzamentaria que figura no dictamen o gasto correspondente conforme á seguinte distribución por anualidades. 2022, 589.275 euros. A autorización do gasto plurianual previsto queda subordinado á existencia de crédito adecuado e suficiente no orzamento de 2022. Autorízase expresamente as porcentaxes de distribución das anualidades previstas no que exceda dos límites xerais establecidos no artigo 174.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. E terceiro, facultar á alcaldía en virtude das súas competencias de representación do Concello de Ourense para a sinatura do convenio e de cantos documentos sexan necesarios para a súa execución e desenvolvimento e non requiran de acordo expreso doutros órganos de goberno municipais. Gracias. Sí. Vamos a dar entonces lectura a este tema. Antes de dicir una cosa que ha dicho señor Vilariño, que ahora salió, pero é una cosa que me ha llamado la atención, que es curiosísima, que dicía, no, es que sobre los recursos que tiene Democracia Ourensana, es que usted ya tiene el sueldo de alcalde, que son tanto al año, 69.000 euros al año, ya tiene ese sueldo. Oiga, pero vamos a ver, el sueldo cada uno lo utiliza para su vida personal como considere. Algunos lo utilizan para política y otros no. Pero él computaba los ingresos del partido como mi sueldo. <laughs> Es alucinante. O sea que yo el sueldo del el sueldo lo tengo que dedicar todo a la política. Lo dedicaré si quiero, si no, no. Bueno, pues el punto número 6.4, o sea, no, es que es el punto 6.4 que tiene que ver con esto y voy a explicar lo que es. Es un tema interesante porque es de Adif. Ah, no, no, no se puede, no. No, los periodistas no pueden subir aquí a hacer fotos desde atrás. Igual que en el salón de plenos tampoco se puede ir por detrás, pues en el auditorio tampoco se puede ir por detrás. Gracias. Bueno, pues el tema es el siguiente. El 6.4 es un tema realmente interesante sobre Adif, ¿no? Porque nunca habíamos llegado tan lejos hasta aquí. Llevamos décadas solicitando que el paso de la carretera que hay debajo de un, bueno, de un túnel pequeñito, digamos, de un túnel pequeñito, no sé, de un puente obviamente de ferrocarril, es en la zona que de la residencia, pues obviamente la que va a, la que da paso al Barrocanes Bajo, la que va a la carretera de Rairo, y es, ya digo, la carretera que va desde la residencia hacia Rairo, en esa curva que hay, antes de meterse ya en el nuevo Barrocanes, en el bajo Barrocanes, pues se lleva toda la vida pasando obviamente por debajo de ese puente ferroviario, y entonces se estrecha muchísimo la calzada y es algo que los vecinos y todo el mundo que pasamos por allí llevamos demandando de que eso se ensanche. Llevamos décadas, décadas con esa petición. Y lo mismo ocurre en la carretera de Vigo, cuando se es ya hacia... En la carretera de Vigo hablamos ya hacia Tarascón, en el sentido de que ya este sería el paso elevado por encima de la vía del tren, y también es tremendamente estrecho. Con lo cual, por un lado, pasando por debajo de la vía del tren tenemos problemas en la zona de la residencia, en la zona de Barrocanes, y en la zona ya de la carretera de Vigo los vecinos tienen problema para el paso por encima del ferrocarril, que es muy estrecho. Con lo cual necesitamos solucionar ese tema y llevamos mucho tiempo en ello. ¿Qué ocurre? Que la burocracia es muy parecida a del punto 6.1 y 6. Antes, 6.2 que vimos antes, que hay que tener a dos bandas en este caso, si antes era con la Confederación, con Colis y con Concello de Orense, en este caso es con el Concello de Orense y con Adif. Y realmente llevamos años y años con esto. Nosotros financiamos en torno al 50%, es bastante poco lo que va a costar estas obras. Estas obras, lo que tiene que poner el Concello es bastante poco, ronda en torno al 500.000 de euros, pero realmente el gran problema fue la burocracia. De nuevo fue, como vuelvo a reiterar, fue Paco Cacharro, el coordinador general, el que ha sacado este tema adelante, que ya se trajo más veces, pero nunca habíamos llegado tan lejos como hasta este punto, porque ahora, una vez que ustedes lo aprueben, si lo aprobamos hoy, ya depende de Adif, que debería en el año 2022 licitar las obras y acometer las obras. O sea, algo que realmente que influye tanto en la calidad de vida de los ciudadanos y que llevamos décadas de retraso y que aparte cuesta tan poco, porque realmente lo que va a poner Adif, ya digo, son poco más de 500.000 de euros. Esperemos que por favor, ahora le toca obviamente al PSOE en Madrid no frenar esto, como han frenado otras cosas, siempre están discriminando a Orense, que es la cenicienta de Galicia y de España, y esperemos que ahora nosotros hacemos nuestros deberes, el Ayuntamiento de Orense hoy va a hacer los deberes, vamos a poner todos los papeles en regla y aportar nuestro más de 500.000 de euros, y que ahora Adif haga lo siguiente, licitar las obras y poner el resto del dinero para que se haga, por favor, ese ensanche. El ensanche por el paso inferior de ese puente que va a Barrocanes y el paso superior de ese puente en la carretera de Vigo en la rúa Tarascón. Ojalá y que así sea. Pasamos entonces al debate antes de la votación. No adscritos, nadie de los no adscritos, BNG, y ahora va BNG, que con un poco de suerte nos va, como buen profesor, a leer. Él siempre reescribe las exposiciones y ya las hace un maestro como Dios manda, con datos como tienen que ser, porque es el más listo de la clase. A verdad que hai que ser bastante estúpido, porque non ten outro nome, para facer ese tipo de comentarios, non? Estulticia en su más, en la enésima potencia. Que llamó estúpido literalmente, ¿no? Me llamó estúpido literalmente. O sea, el que dice que yo insulto me llamó estúpido literalmente. Estúpido é aquel que di literalmente. Este es el que dice, que se insulta a los demás, que soy yo, y me llamó literalmente estúpido. Vexo, señor alcalde, que está moi preocupado comigo, incluso facendo valoracións de si me vou a presentar novamente. Eso non o decido eu, decídeno os meus compañeiros, porque eu pertenzo a unha organización na que quen decide as cousas é a militancia. Por lo tanto, cando chegue o momento xa veremos o que decide a militancia. En todo caso, o protagonismo que me dá solamente se pode interpretar polo medo que me ten, cousa que lle agradezo tamén. Pero me hace gracia, me hace gracia, no, un segundo, que lo voy a hablar yo. Me hace, para el reloj, que hablo yo. Me hace gracia porque me llamó estúpido en un pleno, llamó estúpido al alcalde. Yo creo que pocas veces ha ocurrido esto realmente, ¿no? Que llaman estúpido al alcalde. Sí, bueno, pero recuerdo que ya lo hizo una vez una junta de portavoces en la que me dijo, eres un mierda. Sí, tamén, sí, foi un... Este es la persona respetuosa del BNG. Le llama estúpido al alcalde ou eres un mierdas. E aí lo tienen, dando lecciones. Mire o significado de estúpido, seguramente pois entenderá por que lle chamei estúpido. Con respecto ao tema que nos ocupa, nós temos feito a respecto desta cuestión, por certo, eu creo que é unha outra moi boa noticia, xuntamente cos convenios que levamos a aprobación antes, o BNG ten feito un arduo traballo respecto desta cuestión ao longo de moitos anos que hoxe cristaliza, por fin, coa sinatura deste convenio, non? Iniciamos hai máis de 6 anos unha campaña de recollida de sinaturas no barrio. Creo recordar que recolleramos aproximadamente unhas 600 sinaturas. Levamos esta cuestión reiteradas veces ao Parlamento español e ao Parlamento galego. Mesmo a nosa deputada daquela, Soraya Fernández Davila, veu ao barrio para ver in situ a situación da ponte e os problemas que xeraba. Recentemente, Néstor Rego tamén preguntou no Parlamento a respecto desta cuestión. Cando se presentou ao público, cando se expuxo ao público o proxecto, lembro que o BNG foi o único que pediu que se volvera a facer unha nova exposición pública, porque cando se publicou no Boletín Oficial do Estado non había forma de poder ver a documentación nin na subdelegación nin no Concello. Polo tanto, este acordo, logo de tanto tempo, para nós é unha moi boa, non? Resolvidas as dúbidas en torno ao pagamento do IVE, que é outra das cuestións que tiñan aí parado o convenio, agora só falta que non, eso, que non pase, como dixo vostede, outros seus anos en que se execute a obra, porque esta non é unha cuestión só de mellora de permeabilidade do barrio, sino que é unha cuestión de seguridade para o conxunto da veciñanza. Polo tanto, parabéns e agardemos que agora a quen lle corresponda, pois axilice os trámites para que esto sexa unha realidade na maior brevidade posible. Muchas gracias. Bueno, pues vamos ya con la siguiente persona. Les recuerdo los datos para que los tengo aquí. El paso inferior de Ramón Puga, paso por debajo del puente, son 709.300 euros y el paso superior de la Rúa Tarascón de 463.300 euros. Y cada administración, esto suma un millón y pico, y cada administración vamos a pagar 586.275 euros. Por un lado, 586.000 y pico euros el Ayuntamiento de Orense y los otros 586.000 euros lo tendrá que pagar Adif, con lo cual es un montante tremendamente bajo, menos de 1.200.000 euros, y realmente el gran problema aquí es la burocracia. Repito, nunca hemos llegado tan lejos hasta aquí. Ahora ya depende de Adif y yo creo que lo vamos a conseguir. Señor Pepe Araujo, de Ciudadanos, cuando quiera. Gracias, señor alcalde. Ben, eu que estou convencido que neste pleno vou a recibir máis de unha colleja, teño que, si son xusto con esta cuestión, teño que recordar que foi un empeño por parte do anterior alcalde, don Jesús Vázquez, esta cuestión, en encontros cos responsables do Ministerio, en aquel momento cos responsables do Goberno Central, para que se acometeran as obras de estas dúas infraestructuras importantes, tanto o que ten que ver con Ramón Puga como con Castadón. E esta é unha cuestión que no seu momento, é que me acabo de bloquear cos nomes, pero sí que me recordo perfectamente, porque foron moitísimas as reunións que houbo, e vexo que o señor Cudeiro dá a cabeza, porque desde o punto de vista urbanístico houbo que facer tamén moito, hubo que traballar moito no expediente, e no seu momento foi o propio goberno quen redactou. os proxectos, hubo moitísimas reunións técnicas para esta cuestión e recordo que naquel momento, cando se estaba levando todo este traballo, eu sendo concelleiro de Infraestructuras, o BNG á súa vez estaba recollendo firmas pola zona de Barrocáns. Recollendo firmas, quero dicir, porque a quen o escoite don Luis Seara hoxe, parece que isto se fixo gracias ao BNG. E como recordo perfectamente como foron as reunións para xestionar esta cuestión co alcalde que había naquel momento, co concelleiro de Urbanismo, co concelleiro de Infraestructuras, e como se adquiriu o compromiso, se forzou o goberno do Estado para que se levara adiante esta infraestructura, teño que dicirlle que recoller firmas está moi ben, pero a cada un hai que lle poñer o traballo que levou. E en ese sentido é unha vella demanda por parte das dúas zonas da cidade que vén a cubrir unha necesidade que no seu momento se plantexou como peligrosa, de aí foi que asumiran esta infraestructura. Necesariamente fai falta facer este tipo de inversións, é certo que se deberían facer moitas máis desde o Goberno do Estado, pero concretamente esta ten un desarrollo administrativo larguísimo e o que vimos a facer aquí hoxe é darlle avanzar en ese desarrollo administrativo e, evidentemente, non lle quero quitar ningún mérito ao coordinador xeral no sentido de avanzar no expediente, pero penso que é de xusticia recordar por que se fai esta, ou se van a facer estas obras na cidade, que non foi porque o BNG recollera firmas, porque ademais recordo perfectamente cando se estaba traballando nesta cuestión que eu mesmo fixen a reflexión, vostedes nin siquiera estaban na corporación, e eu decía, carai, estamos levando o traballo de que isto algún día sexa unha realidade en Ourense e se está poñendo as medallas o BNG que non está facendo absolutamente nada nesta cuestión máis que recoller firmas, que é moi digno, pero realmente non é nada, non foi nada práctico en estas dúas infraestructuras. Moitas gracias. Gracias. A continuación, polo non escritos aquí no intervienen, ¿no? Entonces, a continuación sería ya del Partido Popular, tampoco intervienen en esto que presenta el grupo de gobierno, y es Natalia Benéitez del PSOE, quien va a intervenir ahora. Bueno, bos días de novo. Primeiro, señor alcalde, a verdade é que é chocante que vostede veña a darnos leccións de educación a este salón de sesións, eso en primeiro lugar. Vindo de calquera calquer insulto ou cuestión deste tipo é censurable, pero vostede non é o máis indicado para falarnos disto nin para aleccionarnos. En canto ao tema que imos aprobar hoxe, por suposto que é importante... Nos O sea que censura el insulto del señor Seara, ¿no? Censura Censuro calquer insulto, pero vostede non é o máis indicado para darnos leccións. O sea, yo me callo y punto cuando me insulten, ¿no? Debería. Muy bien, vale. Debería. Gracias, profesora. En canto ao convenio de Adif co Concello de Ourense para a renovación e ampliación dos pasos de Ramón Puga e Tarascón, por suposto que é unha demanda histórica que se iniciou no 2017 co protocolo que falaba tamén o compañeiro Araújo, que asinou o anterior alcalde Jesús Vázquez, e sí que houbo un gran traballo, e todos o sabemos, de concelleiros, funcionarios e funcionarias, e tamén un gran traballo por parte de Adif. Foi un longo camiño en todo isto, pero hai que decir que non é, como di o señor alcalde, que isto este pendente de Adif. Isto leva pendente moito tempo por moitas circunstancias, agora creo que vai ter o impulso definitivo, pero non é tamén con espírito crítico extrapolable para todos, non é admisible que chegue antes a alta velocidade que dende as administracións públicas non sexamos capaces antes de renovar o que son dous pasos da vía ferroviaria por un importe de 1 millón de euros antes, non? Como é o caso de Ourense. Nos en agosto do 2019 o Grupo Municipal Socialista mantivo unha reunión xa daquelas coa presidenta de Adif, Isabel Pardo de Vera, agora secretaria de Estado, e naquela mesma reunión trasladóusenos por parte de Adif que tanto os proxectos de Ramón Puga como Tarascón estaban redactados e pendentes de licitar, que había que proceder a un reaxuste dos convenios, que é o que chama o alcalde esa burocracia, e estamos a falar de fai 2 anos e medio, proxectos listos e pendentes de licitar. E solicitámonos a propia presidenta de Adif a nosa mediación e a nosa insistencia no Concello para desbloquear esta situación. Algo pasou no Concello para que isto se demorara 2 anos e medio. De todas maneiras, damos a benvida a que hoxe, parece que sí, esta vez é a definitiva, que se desbloqueen estos convenios, sobre todo pola necesidade que teñen os veciños, tanto do entorno de Barrocas como da zona de Tarascón, en que isto se arranxe e que mellore así a súa calidade de vida. Remato xa, o que si me gustaría, señor alcalde, cando fala das administracións e da colaboración con elas, que se quere exixirlle algo a Adif, o que debe facer primeiro é deixar de anunciar expropiacións inviables no entorno da estación ou na zona de San Francisco e se sente a falar da materia que nos ocupa, do mellor para Ourense. Eu creo que a colaboración institucional ten que vir polas dúas bandas e non se pode tratar as administracións como se un fora, digamos que, o rei do mambo. Hai que ser rigurosos e creo que polo ben da cidade debe facerse as cousas ben. Gracias. Bueno, la apreciación de que acaba de decir ahora Natalia Benéitez, pues también es fruto en ese caso de que ignora por lo menos el cronograma de lo ocurrido o la cronología de lo ocurrido. Dice que lo que tengo que hacer es no anunciar expropiaciones con Adif, que nosotros entendemos que sí se pueden hacer porque es por el interés público de la ciudad, y que lo que hay que hacer es sentarse a hablar, entiendo, con Adif, antes de que hablar de expropiar, que nos sentemos a hablar con Adif. Ignora que llevamos meses pidiendo cita y no nos reciben al alcalde de Orense. Adif no recibió al alcalde de Orense, Adif controlado por el PSOE. Le hemos pedido cita como alcalde de Orense, la tercera ciudad de Galicia, y Adif nos ignora totalmente. Y ahora me dice, oye, a ver si te sientas a hablar con Adif. Pues dime cómo. Me pongo con un megáfono allí, voy hasta Madrid y con un megáfono le hablo desde la plaza. Dime cómo hablo con Adif si no me dan cita. O le hago señales de humo. ¿Cómo hablo con Adif? Bueno, pues pasamos entonces al segundo turno, si es que lo va a haber. No lo va a haber, Ciudadanos, Natalia y PP tampoco, con lo cual vamos a votar este punto, que es muy importante porque a partir de aquí la pelota ya estaría en el tejado de Adif y esperemos que liciten la obra y se haga esa obra donde la vamos a pagar a medias entre el Ayuntamiento de Orense y Adif. Y esperemos que esta vez sí se haga, porque nosotros ya hemos hecho todos los deberes. El Ayuntamiento de Orense ha hecho todos los deberes. Y se ha hecho en este mandato. Bien, vamos a hacer votos a favor. Votos a favor de todos los presentes, menos de el señor Villarino, Rúa. Caride y María y Rúa, ¿no? Sí. No falta alguien más en el PSOE. Rúa. Y Javi. Y Javi también, Javier Rey. Con lo cual del PSOE faltan tres, Javier Rey, Rúas y Villarino. Falta también María Dibuja y Miguel Caride y falta... ¿no? Y nadie más. Nadie más, ¿no? Bien, entramos ahora en lo que serían las mociones, los puntos no vinculantes, y en este caso pues ya estaríamos con las mociones. Como repito en esto de las mociones, que la moción 6.7 y la 6.9 vamos a debatirlas conjuntamente y se votan por separado sobre las líneas ferroviarias. Y la primera moción que vamos a tratar es la que era la última. Los últimos serán los primeros. 6.12, moción del Grupo Municipal de Ciudadanos relativa a función de personal eventual. Antes de que nos hable el señor Araújo, simplemente recordarles que entramos en la semana de San Martiño, que es el 11 jueves de San Martiño. Aquí el día anterior tendremos un pleno sobre un tema importante, el pleno que tendremos sobre una nueva moción de crédito de 12 millones de euros. Y ese, lo hacemos a primera hora de la mañana porque luego ya empieza aquí el montaje de un espectáculo en el auditorio, que es del grupo ABBA, que todavía quedan entradas a la venta, del tributo a ABBA. Después tenemos el día 11 San Martiño, la orquesta, una de las orquestas top de Galicia, que estará al lado del pabellón, en la Rúa Pardo de Cela. El día 12 tendremos aquí en el auditorio un tributo a Michael Jackson y el día 13, el día 12 un tributo a Michael Jackson y el día 13 de noviembre tendremos una gala de humor de humoristas gallegos, que además va a ser gratuita, con reserva de entrada. Aquí en el auditorio hay que hacerlo también con reserva de entrada previa, en a taquilla, y va a ser el día 13. Y luego el día 14 tenemos la gran carrera de San Martiño, que contará con la presencia, en principio, de dos olímpicos. Por un lado, el número 5, que quedó el número 5 de los 800 metros lisos, Adrián Ben, el gallego, y contará también con la subcampeona olímpica de 10.000 metros lisos y actual recordman de 10 kilómetros ruta, una corredora africana que es favorita incluso en la categoría masculina. Podríamos estar ante un evento inédito en atletismo. Bueno, pues después de decirle esto, nos vamos ya con esta moción, que es, repito, moción de Ciudadanos, y es una moción Sobre las funciones del personal eventual, que luego del personal eventual también tendré que decir algo más al acabar este punto. Cuando quiera, señor Araújo de Ciudadanos. Gracias, señor alcalde. Ben, estiven a punto de retirar esta moción, porque como se alterou hoxe ou se adulterou o que é as funcións dos grupos municipais, pois pensei incluso a posibilidade de retirala. Pero, por outra banda, penso que non, aínda que reciba a crítica dos que están aquí ou de algúns dos que están aquí, esta dedícolla ao señor Villarino do Partido Socialista. máis que nada porque ahora mesmo tócame, porque creo que o teño que facer, un papel crítico coa forma de gobernar de Gonzalo Pérez Jácome, e isto é compatible con defender cuestións que son interesantes para a cidade ou con pedirlles a todos vostedes que non centremos media mañán en falar de cousas que non lle interesan aos veciños para nada, para centrarnos en outras que deberían simplemente estar solucionadas porque había pactos para que estiveran solucionadas e vostedes decidiron alterar esta cuestión. A partir de aí, decimos na moción que o personal eventual é exclusivamente de asesoramento ao político que o contrata. Neste contexto, non pode ordenar verbalmente ou por escrito ningún traballo público. Decimos tamén que o personal eventual non ten capacidade de xestión, non pode ocupar postos estructurais no organigrama da Administración pública onde presta os seus servicios. Por todo isto, non ten capacidade de firma documental algunha. E decimos tamén que non pode ostentar capacidade de representación algunha da Administración pública, por tanto, non pode formar parte estructural de órgano de representación nin de órgano de goberno. E pedimoslle ao alcalde de Ourense que cumpla a normativa vixente. E o que pretendo denunciar hoxe aquí, e antes me apetece facer un antecedente, porque aquí ahora mesmo Democracia Ourensana conta con dous concelleiros máis o alcalde. No seu momento era un grupo de 7 e, polo tanto, tiñan repartidas as súas áreas e cada unha desas áreas pois, tiña un concelleiro que firmaba, que ordenaba, que dirixía e que representaba, non? Como consecuencia desa ruptura que houbo en Democracia Ourensana, pois o alcalde de Ourense, alterando o que é o funcionamento da administración local, decidiu colocar en postos de responsabilidade a persoal de confianza. Todos sabemos dos movementos que houbo no persoal de confianza de Democracia Ourensana, dos que houbo e dos que entendo que habrá debido ás peculiares relacións que existen entre o alcalde de Ourense e as persoas que traballan con el. Pero en todo caso, ahora mesmo, o que está a pasar é que hai persoas, e digo persoas sin nomealas porque penso que os que traballan para os grupos políticos non deben ser os focos da ira dos políticos, sino que neste caso hai que representalos, por eso me vou a mencionar persoas, aínda que sei perfectamente, como sabemos moitos dos que estamos aquí, quen está facendo que cousa dentro do que é a administración local, dentro de cada unha das áreas, non? Pero hai ahora mesmo persoas dando órdenes a funcionarios do Concello de Ourense, organizando traballos, contratando cuestións, pero sempre, evidentemente, sin botar a firma, porque a firma non a poden botar, pero de facto están traballando como si foran concelleiros en moitos casos. Eu mesmo tiven a oportunidade onte de ir a un acto público donde un persoal de confianza facía esas labores de representación e todo isto eu entendo que alterar as normas, unha vez máis, as normas de funcionamento dunha administración como a administración local, e isto pode, quero dicir que saltarse as normas xa non está ben, pero ademais pode ter consecuencias para o futuro da administración. E digo que pode ter consecuencias porque xa vivimos no pasado como o Partido Socialista e o BNG contrataron asistencias técnicas que colocaron en despachos, con horarios, con traballos concretos, e esas mesmas persoas logo acabaron traballando ou acabaron exixindo que se lles recoñeceran esas funcións e acabaron sendo personal indefinido do Concello de Ourense. E esta mesma circunstancia, e xa existen sentencias que así avalan este argumento que estou a utilizar, pódese dar perfectamente con calquera das persoas que ahora mesmo están exercendo esa labor de asesoramento inadecuada. labores de xestión dentro do Concello de Ourense, porque no seu momento poderán demostrar que eles tiveron esas competencias, poderán demostrar, porque están traballando con expedientes, e o que me parece máis peligroso é tamén a actitude de algún funcionario do Concello de Ourense que direi a continuación de por que non está facendo ben o seu traballo. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Pepe Araujo. A continuación, no escritos. ¿Quiere dicir algo en este punto, no? El BNG. Laureano. Muy bien, Laureano, cuando quieras. Señor Laureano Bermejo. Vale, muchas gracias de nuevo. Pues yo personalmente no he vivido de una forma directa ni tampoco he sido conocedor de las circunstancias que aquí se exponen en la moción. Pero dicho esto, se me viene a la cabeza el dicho este tan famoso de que la mujer del César no debe solo serlo. Y por lo que no puedo estar más de acuerdo con esta moción, aunque considero que es bastante obvia. Zapatero a tus zapatos y los asesores a asesorar. Y con eso es simplemente ya está todo dicho. Nada más, gracias. Muchas gracias. A continuación, por favor, del BNG, Ruth Reza. Hola, bo día a todos e a todas. E Manuel, pois alégrome moito pola túa recuperación e porque esteas aquí de novo, eres un valente. Ven hoxe a debate esta moción presentada por Cidadáns sobre as funcións do persoal eventual do alcalde. E moitos teñen sido os vaivéns deste persoal eventual, do persoal eventual de Democracia Ourensana, e tamén moito ten dado que falar as funcións que no Concello de Ourense teñen asumido e que asumen o persoal eventual de Democracia Ourensana. Temos un alcalde que nada máis coller o bastón de mando, non dubidou en elevar o número de persoal eventual ao máximo permitido pola lei, a 27 persoas. Esta decisión pensamos que está en perfecta sintonía coa ideoloxía ultraliberal do alcalde. O público non vale, o público non funciona, o privado é mellor que o público e por asimilación tamén o funcionariado. O funcionariado ao que non dubida en descalificar día sí e día tamén, e por iso ordena ao seu persoal eventual que asuma funcións que debería ter o funcionariado. É isto legal? Bueno, pois non imos entrar si é legal ou non, nós, non? Dende o BNG. Pero sí que, como ben di Cidadáns na súa moción, o persoal eventual é un tipo de empregado público que se escolle libremente, non? Dun xeito discrecional, escollido, e que ocupa tamén un posto de traballo de carácter temporal, non? E con funcións de confianza e de asesoramento especial. Se a lei incluíse a palabra político, funcións de asesoramento político, pois estaría claro que as súas funcións non serían o control de acceso á casa do Concello, funcións que desempeña un ordenanza, un funcionario, como tampouco serían as de asesoramento técnico, pois para iso estas funcións xa realiza un funcionario específico do corpo técnico, como tampouco sería propio do persoal eventual a elaboración de proxectos técnicos ou o traslado de expedientes, pois xa hai funcionariado que realiza estas funcións, como tampouco sería a función do persoal eventual a apertura e peche da casa do Concello, pois para eso xa hai conserxes que o fan. O funcionariado recibe indicacións de quen ostenta a alcaldía, así como dos concelleiros e das concelleiras. Esas indicacións son as que debe atender o funcionariado. Non pode ser que o persoal eventual se adique a dirixir departamentos e servizos, como se fosen quen ostentase a alcaldía directamente o persoal eventual. O señor alcalde é moi dado a divulgar e a vociferar á prensa que vai poñer o seu persoal eventual a facer tal cousa, a arranxar tal cousa, cando sabe perfectamente que non é así. O martes pasado en Xunta Diaria, o anterior, preguntábamos á concelleira Flora Moure que persoal eventual estaba a asumir as funcións do persoal técnico das súas áreas e a súa resposta era clara, ningún. Fica claro que do que o señor alcalde di á prensa, a realidade pois dista moito. Tamén lanzou a prensa, dixo o outro día que sobraba o 30% do funcionariado. E dende o Bloque Nacionalista Galego preguntábamos, onde sobra? Onde sobra ese funcionariado? E si sobra, por que vostede contrata persoal eventual que fai as funcións propias do funcionariado? Si xa sobra xente, nas xuntas de área nas que temos participado, no Bloque Nacionalista Galego, sempre se fala do persoal e o señor Ojea, que foi concelleiro de Recursos Humanos, sábeo moi ben e a resposta para moitísimas cousas sempre é que non hai persoal. Si non, non hai máis que ver como está a participación veciñal, que na que só está a xefa de servicio, como están os conserxes, como están os colexios que están sen conserxes, ata moitas veces teñen que facer a función de conserxes os directores e as directoras, como si xa tiveran pouco traballo. Despois tamén hai que ver, bueno, incluso chegan a colocar porteiros, xa que non hai conserxes, bueno, pois colocamos porteiros automáticos. Como está a contratación, que non chegan as mans que hai, non sei onde sobran, como está infraestructuras que non dan abasto, tampouco dan abasto no servicio de rehabilitación, a psicóloga do CIM tampouco dá abasto, que fai funcións de psicóloga, de directora, de administrativa, fai moitísimas desas funcións. E todo isto, <laughs> o sea, non chega o persoal e que ademais cancelou servicios, nin cancelando servicios, porque pecha Muiñeira, cultura está en estado comatoso, promoción económica tamén parece que está na pequena idade de Xeo. E aínda pechando estes servicios e destinando estes funcionarios a outro sitio, pois non chega o persoal. E el di que sobra. Polo tanto, se tanto lle sobra, por que se pechan eses servizos e por que contrata máis persoal eventual para facer a función dese funcionariado? Moitas grazas. Muy bien. A continuación, por favor, Partido Popular, no sé si quiere hablar aquí, ¿no? Y Partido Socialista, por favor. Va a ser el señor Wilson Jones del PSOE. Bo día, especialmente benvido, Manolo, xa cho dixen antes na saída. Bueno, antes de empezar a debater ou de entrar de cheo na moción, non quero deixar de pasar a miña oportunidade para remarcar un par de sollas que se dixeron antes cando se discutía sobre o tema da retribución aos grupos. Señor alcalde, vostede falaba dun pleno onde se debatira o apoio ao pacto batismo mínimo. Os plenos as mocións son vinculantes ou non son vinculantes? Non. Para vostede non son vinculantes, salvo cando lle interesa. Porque podo lembrarlle o pleno onde 24 de 27 concelleiros pediron a súa dimisión e reprobación, e menos mal que non era vinculante. Cando lle interesa son vinculantes os plenos, No, cando non lle interesa, no non. dixera Bueno, vinculante. E despois vostede volveu a facer unha especie de sospeita sobre que estábamos detrás da querela interposta por a Fiscalía Xefa. Xa hai días atrás tuveron que recuar tanto vostede como o seu compañero Ojea porque alguén lle veu dicir que estaban meténdose nun xardín un pouco perigoso. Unha sospeita incluso de inxurias ou calumnias. E vostede se volve a soltar esa perla e xa lle aconsello, desde un punto de vista xurídico, que non se meta nese xardín. E, dende logo, eu non teño que defender aquí a actuación da fiscal xefe, porque a traxectoria da fiscal Eva Regueiro é absolutamente impecable. Ao mellor vostede quería que estivera no posto o anterior fiscal jefe de infausto recordo para todos os que nos dedicamos ao mundo xudicial, que é Florentino Delgado, suspendido, por certo, por dúas faltas moi graves de empleo soldo. Pero bueno, dito esto, xa entrando de cheo na moción do señor Araújo, señor Araújo, vamos a votar a favor, porque non pode ser de outra maneira, porque a mágoa é que traiamos aquí a pleno unha moción onde se lle recorde ao alcalde algo que está na lei, algo tan evidente como que o personal eventual non pode facer ningún tipo de función que lle corresponde por a lei a funcionarios de distinta categoría, non? E un inciso, hai un erro na redacción da moción, porque a Lei 7/2007 foi derogada por un Real Decreto Legislativo de 5/2015 do Estatuto do Empregado Público. Pero esta lei, a Lei de Bases Locais, a Lei de Emprego Público de Galicia, todas máis ou menos con distinta terminoloxía, pero con idéntico contido, o que ven a dicir é que o personal eventual pois non pode facerle funcións de xente, funcións propias do funcionario, non? O que non acabo de compartir é unha sorte de tono paternalista que vostede ten como funcionario cando lle dice ao funcionario, recordámoslle, non, o que temos que dicir ao funcionario é que non faga nin puñetero caso si alguén, a un personal eventual, fai algún tipo de instrucción, norma ou mandato. O que ten sair por unha orella, perdón, entrar por unha orella e sair por outro, porque coido que os funcionarios do Concello de Ourense están suficientemente preparados para saber que hai unha xerarquía dentro do corpo funcionarial e que, dende logo, ningún personal eventual pode facer funcións de administrativo. Pero, claro, aquí pasa unha cousa, e é que Democracia Ourensana ten a día de hoxe 19 personal, membros de personal de confianza. E, claro, se dividimos 19 entre 3, nos saen a 6 personal de confianza por concelleiro. Claro, é que é moi difícil que 6 concelleiros estean totalmente as 24 horas do día pois, facendo o que realmente lle tería que facer, que é asesoramento, etcétera, etcétera. Entón, pois, mándalles a facer funcións de funcionario. O problema é que, claro, encher contido de traballo de seis concelleiros, perdón, de seis membros de personal eventual por concelleiro, pois non é moi doado, eh? Entón, bueno, simplemente nós votaremos a favor, pero insisto, isto é de perogrullo, isto é de perogrullo. O personal eventual non pode ser desenrolar funcións de funcionarios. Nada máis na miña primeira quenda. Gracias. Hablaré yo. Bueno, primero, señor Wilson Jones, me hace gracia porque quien destapó el tarro de las esencias en este sentido es el señor Villarino en este pleno. No me acuse a mí, señor Wilson Jones. El señor Villarino puso en cuestión que el personal de libre designación, los jurídicos del Ayuntamiento de Orense, puso en cuestión que fueran imparciales, por el simple hecho de ser de libre designación. Con lo cual, entendemos que los fiscales también. Hombre, lo que no sé, o sea, vamos a ver, los fiscales son puros y los jurídicos del ayuntamiento no, serán iguales. Y luego, qué cobardía la suya. Dice usted, oiga, no podemos dudar bajo ningún concepto de la actual fiscal jefe. Hombre, se puede dudar de todo el mundo. Y luego, sin embargo, pone a parir de infasto recuerdo al anterior fiscal jefe. Como había sido puesto ya por otro partido y ya no está aquí, ahí le puede tocar. Pero claro, como este le hace la pelota, bueno, o que fuera puesto por el PSOE. Pero claro, como esta es la actual, le vamos a hacer la pelota. Y a los que ya no están, caña y a los que ya no están, caña a los que ya no están. Oiga, vamos a ver. ¿Se puede dudar de aquellos cargos de libre designación? ¿Sí o no? Si ustedes dudan, duden de todos, no solo del ayuntamiento. Es lo que quiero decir ahí, lo incongruentes que son. Esta moción me parece realmente absurda porque aquí lo que ustedes dicen ustedes es que ustedes dicen que hay que cumplir aquí una ley y traen una moción para que se cumpla la ley. Hombre, yo entiendo que no hay que traer mociones para que se cumpla la ley, si lo hacen desde ese punto de vista, es una cosa en ese sentido absurda. Y un tema también que ha dicho, me llamó la atención, lo incoherentemente que razonó el señor Wilson Jones. Porque dice, oiga, usted las mociones, ¿qué pasa? Son vinculantes porque antes habló de que nosotros una moción habíamos votado a favor, pero ahora cambiamos de idea. Oiga, las mociones no son vinculantes. Claro que no son vinculantes. Ustedes pueden pedir mi dimisión y no les haré ni caso, porque las mociones no son vinculantes. Y ustedes, cuando votaron a favor del acuerdo antitransfuguismo, la moción no era vinculante. Pero, hombre, es por coherencia. Ustedes, desde luego, lo que son son unos cambiachaquetas, nada más. Son unos cambiachaquetas. Tienen todo el derecho del mundo a cambiar de idea, pero son unos cambiachaquetas. Votan a favor cuando la moción no es vinculante, por quedar bien, pero en un momento que hay que aplicarla, si Democracia Orensana es para que Democracia Orensana no salga perjudicado, no, no. Ahí vamos a cambiar de idea para que Democracia Orensana salga perjudicado, que es lo que dijo Araujo. Ustedes en el anterior punto resolutivo, bueno, en el punto, en el antepenúltimo, bueno, el antepenúltimo, dos atrás, votaron exclusivamente para fastidiar a Democracia Orensana. Y de paso también fastidian a Ciudadanos, porque si en esta ecuación estuviera solo Ciudadanos, no hubieran votado en contra. Pero estaba también Democracia Orensana, jugaron juego sucio. Nada más. Respecto a lo que dicen de esta historia, dice tamén unas cosas absurdas. Dijo, o que ten que facer o funcionario é non facerlle caso ao personal eventual. Hombre, vamos a ver, señor Wilson Jones. Sí, lo único que hacen en ese caso es obligar a que el concejal de turno o el alcalde tenga que llamar. Si yo le digo a un personal eventual, comunica esto a un funcionario, y el funcionario dice, yo a ti ni caso, tengo que ir yo en persona. Bueno, pues llamo yo en persona. Ya ves, ¿qué arreglamos así? Que llame yo por teléfono, en vez de que se lo diga el funcionario. Si el funcionario le dice, no, mira, que hay que cambiar la actuación para las 8 de la tarde, a ti no te hago caso. Bueno, pues que llame al alcalde, oye, que es para las 8 de la tarde. Hombre, los funcionarios tampoco son tontos y saben que muchos, personal eventual, hablan por la boca de los políticos. Los funcionarios no son tontos. Usted a lo mejor lo que quiere es hacerle perder el tiempo a los funcionarios. Después, le parecen muchos 27 concejales, le parecen mucho 27, le parece mucho, habla, ahí hizo lo que es una lectura estadística maliciosa, porque dice, es que claro, tiene muchos concejales para tan pocos políticos. No, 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 porque estamos gobernando el grupo de gobierno, primero, de los que están, ¿cómo se dice?, asignados a alcaldía. Oiga, perdone usted, no somos tres políticos, es un ayuntamiento de un presupuesto de 100 millones de euros que tiene muchas concejalías. Tiene que mirarlo por ahí. Y cada uno está, obviamente, haciendo sus funciones en las distintas necesidades que tenga el concello. No es por tres políticos, es porque es un ayuntamiento que tiene cerca de 800 empleados, que es totalmente distinto. Entonces, si le parece mucho 27 concejales, cambie la ley, 27 asesores, cambie la ley, que usted está en Madrid, el PSOE gobierna en Madrid. Si le parecen que Orense tiene muchísimos personal eventual, cambien la ley, porque ahora mismo la ley dice que se puede tener un personal eventual por concejal. Entonces, en un ayuntamiento como Orense que corresponde 27 concejales, le corresponde 27 personales eventuales. Si usted cree que son muchos, cambien la ley en Madrid y ponga que solo haya 3 o 4. Oiga, no eche la culpa a nosotros. Es usted quien tiene la sartén por el mango. Cambie la ley. Pues nada más. Y después repito otro tema. Los asesores eventuales tienen que hacer labor de asesoramiento. Como ustedes saben, no tiene mucho sentido tener a 27 personas para asesoramiento. ¿Qué asesoramiento hay que hacer? Tienen que hacer labores de asesoramiento o de confianza. Y de confianza es tremendamente amplio. Se puede decir que es tremendamente vaga la definición. Porque, por ejemplo, el alcalde más votado de España, que es el de Estepona, ¿sabe para qué utiliza el personal eventual? Pues, por ejemplo, es el que atienda al público. Y lo puede hacer perfectamente. Lo puede hacer perfectamente. En Estepona, quien atienda al público en urbanismo, en la Concejalía de Urbanismo, es un arquitecto personal eventual. Él dirige los expedientes y luego vigila los expedientes. Pero el personal eventual no puede firmar. Pero por supuesto que está atendiendo al público. Y también el teléfono en el Concello de Orense, si queremos, lo coge y descuelga un personal eventual de confianza, obviamente de confianza. Además, usted dice es que no pueden hacer labores, solamente labores de asesoramiento. Pero mira, hay personal eventual que es además chofer. Según usted, no puede conducir. Eso lo tiene que hacer un funcionario. Pues no, muchísimo personal eventual es chofer. ¿Por qué? Porque muchos políticos entienden que tienen que llevar de chofer a un personal eventual. No pueden llevar a un funcionario que oye todo. Hay cosas que solo puede oír gente de confianza. Entonces ya se están ustedes entran en contradicción. El personal eventual no hace solo labores de funcionamiento. De hecho, el Partido Socialista, en casi todos los ayuntamientos de España, tiene de chofer a un personal eventual. Y ahora dicen, no, es que solo puede hacer asesoramiento. Entonces, ¿qué hacen los choferes de todos los alcaldes socialistas de España? ¿Acaso cuando tú conduces estás asesorando? Ah, a lo mejor es que mientras va conduciendo le van dando consejos al tío. Por favor, ¿eh? Son labores de confianza y ahí es donde entramos, en donde ustedes pueden discurrir. Pero a mí me hace gracia que ustedes discrepen del personal eventual de Democracia Orensana y no de la Diputación. Por ejemplo, claro, cuando fue un personal eventual el que firmó la compra, aconsejando comprar los periódicos de la región por 2.700.000 euros que nosotros echamos abajo en una denuncia, fuimos el único partido que denunciamos. Ahí ustedes no protestaron que lo había hecho un personal eventual. Como era un tema de la región, ahí tenemos que estar callados. Y luego otro tema. Aquí en el Partido Popular se han quejado alguna vez de que nosotros no podemos llevar a personal eventual a ciertos actos de representación donde se saquen fotografías, que el personal eventual no pinta nada. Y el otro día, válgame Dios, inauguramos el campo de hockey, de hierba, de Mariña Mansa, que lo pagó todo el concello, y allí se presentan personal eventual de la Diputación pa salir en la foto. Ahí no dicen nada, solo molesta el personal eventual de Democracia Orensana. Pero si el personal eventual es de la Diputación, todos contentos. Y sobre todo, ya si hacen algo a favor de la región. Ahí los del PSOE callan y miran para otro lado. El dinero público, si se gasta en la región, miro por otro lado. No sea que la región me dé caña. Así de coherentes son ustedes, los socialistas. Vamos al segundo turno, y en este caso es Ciudadanos, Pepe Araujo, que es quien expone esta moción. Bueno, é certo que eu iba a argumentar que o alcalde en intervencións públicas ten aludido ao personal de confianza atribuíndolle méritos ou éxitos na xestión municipal, pero acaba de facelo ahora mesmo, non? Simplemente por facer un breve recordatorio de cuestións que pasaron últimamente. Por exemplo, o alcalde fai uns días, en clara agresión ao seu socio de goberno, o Partido Popular, fixo referencias a que o termalismo estaba parado e tiña que ser, iba el a meterse no expediente, iba a nomear a persoal de confianza para que desbloqueara a cuestión termal. Tamén vemos na súa televisión, ou polo menos o vin fai uns días, como o alcalde visitaba obras, por certo, nunha delas, en varias que visitou, votou el en contra da execución desas obras. Por exemplo, foi a Cabeza de Vaca, unha das obras que el votou en contra de que se fixera no plan de obras que había aprobado, que se había aprobado en coordinación no anterior goberno, que el votou en contra, e levaba un persoal de confianza e iba con un micro explicando a obra, íballe dicindo o que había que facer para o futuro. Oiga, señora, este camiño úsase moito. Bueno, pois, a ver, pero úsase ou non se usa? Veña, pois, hágase. No, un pouco así Hugo Chávez. Pero isto que sona a broma pode ter consecuencias patrimoniales. E eu aí penso que donde a administración, que é seria, ao marxe destas desviacións de poder ou desta forma de proceder, que é un tema, eu entendo que transitorio dentro do Concello de Ourense, porque de cara ás seguintes eleccións haberá unhos resultados que configuren un goberno diferente, entendo eu, e que desaparecerán todas estas prácticas, pero de entrada, eu decíalles antes que me apetecía dicirlle algo a un funcionario que me preguntaba a doña Ruth, e é que dentro do Concello de Ourense é certo, don Wilson, Jones, que hai funcionarios que evidentemente teñen clarísimo cal é o seu papel e non entran a este xogo, a esta forma de proceder do goberno municipal. Pero hai outros que, por o que se ve, están entrando ao xogo de esta forma de proceder, non? Hai determinados departamentos e entonces hai funcionarios que están permitindo que o personal de confianza manipule expedientes, manexe datos e faga cousas, porque se non, evidentemente, explíqueme a min vostede como é posible que o alcalde diga que unha obra, por exemplo, como a da Rúa Concordia, se desbloqueou gracias a que un persoal de confianza fixo ese traballo de desbloqueo, pero é que hai redes sociales na que determinado persoal de confianza do Concello de Ourense non se anuncia como personal de confianza do grupo de Democracia Ourensana, sino que se anuncian como funcionarios do Concello de Ourense, nas súas redes sociales. E todo isto podería sonar a broma, pero evidentemente, si de repente empezan a caer reclamacións e ese persoal empeza a reclamar que como fai funcións que son diferentes das que ten asignado, pode decir que quere traballar dentro da administración e pode haber reclamacións patrimoniales, non? Porque habrá algún responsable desta cuestión e evidentemente o alcalde de Ourense pois non vai a asumir a responsabilidade e lle botará a culpa pois a algún xefe de servicio, non? E a ver como ese xefe de servicio explica no futuro que el permitiu que estas circunstancias foran pasando ao longo do tempo, non? Cando esas persoas aterricen na plantilla do Concello de Ourense por unha reclamación. Así que eu penso que non é nada de broma esta cuestión que plantexamos, porque no futuro pode ter consecuencias económicas para o Concello de Ourense e que se debería mudar. E isto é para min como unha advertencia de que isto debería frenarse xa. Moitas gracias. Muchas gracias. Señor Araujo, si usted cree que se debe frenar ya, pues nada, yo cuando veía algo ilegal lo denunciaba automáticamente en la justicia, ¿no? Es algo que siempre hacía. El personal eventual, yo soy una persona que apuesto por el personal eventual claramente. No creo en el sistema funcionarial donde una persona aprueba una posición y tiene un cargo para toda la vida. No creo en el sistema, pero es el que hay y obviamente creo muchísimo más en el mundo de realmente donde te la juegas cada día, donde tienes que hacer una posición cada día. En ese sentido, yo personalmente creo, como gestión siempre lo dije, que ojalá se podía tener a más personal eventual y se le permitiera además tener más mando del que tiene, ¿no? En ese sentido. Hay muchos temas en Ourense, en Concello de Ourense, que hemos desbloqueado gracias a que tenemos personal eventual. Eso es lo que mantengo y que vamos a seguir haciendo, obviamente. Bien, siguiente punto en este debate son ya las réplicas de los no adscritos, ninguno de ellos, y de Ruth Reza del BNG a continuación. Bo día de novo a todos e a todas. Dicir que dende o Bloque Nacionalista Galego imos apoiar esta moción. Non entendemos eso de non creo no sistema funcionarial, nin que fose cousa de relixión ou de Deus. E, dende logo, que o persoal eventual é escollido a dedo e de xeito discrecional, cando o persoal funcionario ten que cumprir unha serie de requisitos de mérito, de capacidade, unha cualificación especial que está garantizada a través dunha oposición, dun proceso selectivo. E o persoal eventual é a dedo, non sei por que problema hai neso. Despois chámanos moitísimo a atención no Bloque Nacionalista Galego que Democracia Ourensana en 2 anos e medio que levamos de mandato teñen desfilado polas súas filas de persoal eventual 40 persoas. Nada máis e nada menos que 40 persoas. Hoxe póñote a ti, despois a ti, quítote, súbote, báixote, pásote pa aquí, pero en total 40 persoas. Resulta curioso. E só hai 4 persoas que se manteñan dende o primeiro nomeamento do 27 de xuño do ano 2019. 4. Está claro que non é que non crea no sistema funcionarial, é que vostede o que fai é utilizar o persoal eventual como comisario político e para trapichear. Eso é o que temos... Trapichear o que? Para trapichear. Okay. Bueno, que se non entende eso, pois non sei, recóllase ou volva ao súa argumentación que fixo no punto 6.3, ou no punto 6.3, me parece, da orde do día. Entonces, recapitule o que dixo para entendelo. Moitas grazas. Gracias. No, respecto a lo que decía, primero, tiene que tener un poquito más de comprensión verbal. Decir que yo no creo en un sistema funcionarial no tiene nada que ver con la religión. Significa que no soy partidario de. No estoy partidario de un sistema así, pero es lo que hay. Creo que la palabra creer tiene muchas acepciones. A continuación, el PP no habla y concluye el debate el señor Wilson Jones del PSOE. Ben, a ver, señor alcalde, que non sei se me entendeu ben. Eu non fixen ningunha defensa da fiscal xefe. O que dixen é que a súa trayectoria é impecable e recoñecida por todos os estamentos xurídicos e que non podía decir o mesmo do anterior fiscal xefe sancionado por o Consejo Xeral do Poder Judicial por dúas faltas moi graves con 18 meses de suspensión de soldo e cargo. Eso que dixen, eu manteño. E, dende logo, eu peleeime moitísimas veces con fiscais, no tanto no ámbito civil e penal, e non ten nada que ver. Eu non teño que facer ningunha defensa aquí de ningún fiscal xefe. Vostede sí que o facía do anterior. Mire, o artículo 29, que non quería meter en discusións xurídicas, pero o artigo 29 da Lei de Emprego Público de Galicia di exactamente no apartado 3 que o persoal eventual en ningún caso pode realizar actividades ordinarias de xestión ou de carácter técnico nin ningunha das funcións que corresponden ao personal funcionario de carreira. Non sei se isto non o entende ou non o quere entender, ou creo que está ben clariño. Por tanto, insisto que un funcionario que reciba unha orden, instrucción, mandato de un personal eventual non ten por que obedecela. Non ten por que obedecela. E, desde logo, señor Araújo, si vostede coñece a un funcionario que se presta a este xogo, dende logo non estaría cumprindo fielmente ca súa labor. Por tanto, e señora Ruz, sí, é certo que 40 persoas xa mudaron ou foron pasando polo staff, como lle gusta dicir ao alcalde, da súa confianza, pero non é persoal de confianza, é persoal de absoluta desconfianza, porque claro, se tes que mudar en 2 anos a 40 persoas, é que moita confianza non lles presta, lo que é unha axencia de colocación. Nada máis. Gracias. Bueno, tienen un problema. Se nota que es de letras, señor Wilson Jones, porque decir que han pasado un total de 40 personas eventuales no significa mudar a 40 personas. En tal caso sería, podríamos decir, mudar a 20, ¿no? Pero no a las 40 han pasado. Bueno, pero me hace gracia que el bloque diga, nosotros en el momento porque ha habido varias rotaciones en el personal eventual, pues obviamente se deben a criterios de gestión nuestra, internos, en los que realmente pues, se va haciendo rotaciones por diversos motivos y a veces por motivos de idoneidad. Si nosotros entendemos que alguien está más capacitado para el cargo, pues nosotros lo ponemos. Fíjese que nosotros, a diferencia de muchos de ustedes, como partidos políticos, no hemos puesto a personas que tienen que ser afines al partido muchas veces, ¿no? Son de confianza, pero no simplemente afines al partido. Hemos metido incluso a gente del BNG. Hemos metido a gente del BNG de personal eventual porque nos parecían que eran competentes. Y automáticamente el BNG los expulsó de su formación, ¿no? A esta persona que hemos metido, ¿no? Y me hace gracia también porque dice Ruz Reza, oiga, es que vosotros cambiáis mucho de personal eventual. Sí, cambiamos mucho, pero no más que el bloque. Nosotros no hemos cambiado el 100% de los que entraron, ¿no? Es decir, ha habido una rotación, en total ha habido 40, pero nosotros no hemos cambiado al 100%. Sin embargo, el bloque cambió al 100%. Entró uno y lo cambiaron. Entonces, oye, vosotros uno lo cambiasteis. Entonces, hombre, si tuvierais 20, pues serían 20 y 20, 40. O sea, me está acusando de algo que realmente ellos hicieron. Ellos tenían uno y lo cambiaron, y nosotros teníamos 15, cambiamos a 15, son 30. La proporción es la misma. Y luego, por otro lado, me hace gracia porque Pedro Sánchez duplicó el número de personales eventuales en su gobierno, creo que son 700. Y ojo, yo no lo critico, porque yo creo en el personal eventual. No critico a Pedro Sánchez, pero hombre, que Pedro Sánchez haya duplicado el número, que tiene en torno a 700 en su gobierno, y ustedes vengan aquí a criticar que aquí el personal eventual, pues no parece muy lógico cuando ustedes en su gobierno los han duplicados. En fin, yo, como vuelvo a decir, creo en ese personal eventual, y vuelvo a decir también que el personal eventual de la oposición, hay informes, y yo siempre defendí eso, que realmente son personal eventual que debería estar a disposición de alcaldía. Bien es cierto que por los frutos de las negociaciones que hicimos en su día, en aras de un consenso de inicio de mandato, acordamos, entre comillas, porque realmente es discreción totalmente de alcaldía, se acordaron una serie de condiciones que ustedes han roto hoy. Por eso yo también, antes de pasar a votar aquí este punto, les quiero decir a los portavoces de los grupos, en este caso el señor Rafael Rodríguez Villarino, el señor Seara, el señor Araujo, el PP no, que está en el grupo de gobierno, les emplazo a que este lunes a las 9:15 hagamos una reunión en mi despacho de alcaldía. Si ustedes quieren, que lo más seguro es que no vengan, ¿eh? Yo les emplazo para que a las 9:15 este lunes en el despacho de alcaldía es una reunión para hablar efectivamente del personal eventual y de otras cosas en el punto que ya habíamos un poco comenzado en junio del año 2019, cuando también nos reunimos para hablar de ese tema. Entonces, yo les emplazo para que nos reunamos este lunes a las 9:15 y ver cómo reconfiguramos todo. Reconfiguramos todo, porque en principio la idea es empezar de cero, obviamente, y empezar de cero con el tema de los personales eventuales y a ver cómo lo reconfiguramos y cómo hablamos. Yo entiendo que es lo que procede, ¿no? Y tal, ¿no? Y si ustedes no quieren venir, no vengan, pero les vuelvo a decir que empezamos de cero y el lunes a las 9:15 les emplazo. Si no quieren venir, pues no vengan, no pasa nada. Entenderé que no tienen ningún interés en personal eventual ni en negociar nada, ¿vale? Pero eso es lo que vamos a hacer el lunes a las 9:15. Y ahora vamos a pasar a votar esta votación, que esta sí que es no vinculante. Nosotros vamos a votar en contra, nuestros tres concejales de Democracia Ourensana, y ahora vamos a ver lo que votan ustedes. ¿Votos a favor de esta moción? Todos, menos Democracia Ourensana. Votos en contra, Democracia Ourensana, y abstención no hay ninguna. Bien, pues nos vamos ya con el siguiente punto del orden del día, que sería la moción 6.5, que sería moción del Grupo Municipal del PSG-PSOE para o desbloqueo urxente do proxecto de restauración de Campis de Untes a través da solución definitiva dos problemas de saneamento no núcleo rural de Untes por parte do Concello de Ourense. Vai defender esta moción Natalia Benéitez do PSOE. Bueno, bos días a todos de novo. Empezamos ca parte propositiva, vamos a facer un percorrido histórico co tema que traemos hoxe aquí para acadar o consenso político de todos e poder desbloquealo dunha vez por todas. Como todos saberedes, no ano 2000, fai 21 anos, presentábase o proxecto para a construcción dun camping no núcleo rural de Untes. Un entorno a carón do río, un entorno rural e natural de gran valor, no que 10 anos despois, a causa de problemas na licitación, inaugurouse o primeiro camping de Galicia, pioneiro neste sentido. Un camping pioneiro a nivel turístico e tamén na fórmula de integración laboral que se levou a cabo, que estaba formado todo o staff que traballaba alí por persoas con algún tipo de discapacidade. Tamén foi pioneiro coa construción de 20 bungalós, 36 parcelas, un supermercado, unha cafetería, unha lavandería, e a realidade é que só estivo en marcha hasta o ano 2015, durante 5 anos. O proxecto veuse abaixo por problemas da anterior empresa concesionaria e, dende entonces, fai 6 anos, como podedes observar, permanece pechado, cuberto de maleza, tivo presencia de ocupas, froito da presencia de ocupas, tivo que tapiarse e foi presa do vandalismo. As circunstancias nas que se atopan son especialmente lamentables, o abandono é xa, eu creo que non é permisible e temos que hoxe, eu creo que, dar un paso adiante para volver a poñer en valor este entorno e esta infraestructura para Ourense. Hai que decir que no ano 2018, durante o anterior mandato do Partido Popular en solitario, presentábase un proxecto de reconstrucción do camping de Untes, un proxecto de reconstrucción que foi deseñado polo mismo equipo de arquitectos que deseñou o inicial do ano 2000, Alberto de Paula e Aurelio Outeiriño. Era un novo formato, un novo modelo de camping, denominado camping con glamour, un novo formato turístico máis moderno, avanzado, e que tería un importe ese proxecto de aproximadamente uns 826.000 euros. Nese proxecto eliminábase o que eran os bungalós, apostábase pola construcción de 12 tendas, tamén se deixaba espazo a un turismo que está agora moi de moda e moi de actualidade, como é o turismo de caravanas e autocaravanas, e tamén se daba a circunstancia de que se aproveitaba na construcción, na futura construcción dese camping ou reconstrucción, o uso da enerxía xeotérmica, porque tamén estamos a falar dun entorno ao carón do río e que tamén ten surxencias termais ao seu carón. Eu creo que era un proxecto ilusionante que todos os grupos políticos naquel momento presentaba o proxecto don Jorge Pumar, estivemos apoiando e defendendo un proxecto que a día de hoxe ten os informes urbanísticos favorables e que o que non podemos entender despois de 3 anos é que estea paralizado. Está paralizado por algo tan sinxelo, algo tan recurrente como un problema de abastecemento e saneamento no rural, neste caso de saneamento. O bloqueo deste proxecto débese a que a construción dese camping necesita un proxecto global ou máis específico para poder levarse adiante. No núcleo de Untes, tanto todo o que é o pobo e o seu entorno, necesitaría unha nova estación de xestión das augas residuais, que sería un proxecto integral, ou simplemente un proxecto de canalización de augas residuais que afectaría a zona do camping. Nin unha cousa nin a outra se fixeron nin se levaron adiante durante estos 3 anos, o cal, a verdade é que é bastante lamentable. Dende o Partido Socialista reiteramos nunha e noutra ocasión que pasaba con isto nas xuntas de área, nos plenos, por que un proxecto que está listo, que creemos que merece a pena para esta cidade, está paralizado por un proxecto de saneamento que pode afrontar o propio Concello ou que pode conveniar, neste caso, como outros, coa Confederación Hidrográfica e plantexar unha solución máis global. Pois ben, chegamos a día de hoxe, o espazo está totalmente abandonado, nin hai proxecto, alo menos non nos consta que o teña listo o Concello de Ourense, nin hai orzamento preparado para afrontar o proxecto, nin tan sequera se contemplou que este proxecto poidera ser un dos que defendera o Concello de Ourense como susceptibles de subvención para os fondos Next Generation. Entón, traemos este tema a pleno para plantexar dúas posibles solucións e acadar o apoio de toda a corporación municipal para sacar dunha vez este proxecto estratéxico e clave para Ourense adiante. Gracias, doña Natalia. Turno non adscritos, pide a palabra Laureano. Ten a palabra. Bien. Muchas gracias. Bueno, apagamos ya el proyector de atrás, ¿no? Sí. Muy interesante esta moción porque pone de manifiesto lo que durante mucho tiempo se ha visto como una falta de desinterés o una desidia por mantener o potenciar o cuidar lo que nosotros denominamos como el turismo termal. Y yo me pongo en la piel de una persona que venga de Vigo, que pregunte a cualquiera de nosotros qué es lo que puede hacer y hospedarse y si tiene una autocaravana. Y lo primero que le decimos es que el camping de Untes está completamente abandonado, que si quiere ir a las termas, pues que tiene que aparcar en un sitio muy cutre al lado de un mamotreto que está lleno de silvas, todos sabemos lo que es allí en la carretera de Vigo, que si quiere acercarse un poquito más adelante, pues tiene el antiguo matadero completamente también abandonado, Que tiene unas antiguas termas que están quemadas, o un edificio que está quemado y no se arregla. Cuando pueda. Y ya, termino. Y por último, que si quiere visitar lo que es la piscina de las Burgas, se la va a encontrar cerrada. Si eso es lo que nosotros queremos como ciudad termal, estamos bastante fastidiados. Gracias. Muchas gracias. A continuación, Luis Seara del BNG. Dá a sensación de que hai así como pouca luz, non? Ou paréceme a min. Antes de nada, señor alcalde, saúdos do compañeiro Marcos, que está en Madrid. Decía que vostede, antes que cambiamos o 100% do persoal, efectivamente, Marcos Fernández marchou para traballar no Congreso, porque é unha excelente persoa e un excelente traballador. Algo debe ter bo cando o bloque decidiu que marchara de aquí para Madrid, e mándalle saúdos. No ano 2002, a través do programa europeo PRODER, ao Concello concedíaselle unha subvención para o financiamento do proxecto para un camping na Ribeira do Miño, na parroquia de Untes. A actuación consistiu en dúas edificacións, a recepción e os baños e duchas. O 16 de abril de 2009, logo de 4 anos rematadas as obras e de 3 concursos desertos, o goberno de coalición PSOE-BNG adxudicaba o primeiro camping adaptado para persoas con discapacidade. Esta novedosa infraestructura era a segunda destas características que se abría no Estado. Creo que había outra alá por os Pirineos. A empresa adxudicataria foi a Vencer Reciclado, que xestionou o camping ata o ano 2015, cando os problemas económicos do grupo Aspana levaron ao seu peche. A concesión administrativa fíxose por 11 anos, aínda que desde o 2012 estábase a negociar co Concello unha prórroga por 25. Cal era a razón desta negociación? Bueno, pois a compensación dos problemas que acarreou a caída do PXOM, xa que estaba concedida unha subvención para a piscina terapéutica con spa que hubo que devolver por non ter licenza para poder realizar a obra. É certo que estaban proxectados 20 bungalows, pero tan só se fixeron 10. Os 10 restantes ían ir nunha segunda fase. A empresa adxudicataria do camping, en xullo de 2010, abriu con servicio de recepción, cafetería supermercado, lavandería e servizo de duchas e parcelas para acampada. Tívose que facer un importante investimento no supermercado, porque era todo de cristaleira, estaba orientada á zona naciente e dáballe o sol todo o día, facendo un efecto invernadoiro o que provocaba un rápido deterioro dos produtos perecedeiros, co que houbo que pór unhos estores e tamén un potente sistema de climatización. No segundo ano fixéronse estes 10 bungalows e a accesibilidade universal, mesmo con sinalética en braille, o que converteu a este camping no primeiro camping accesible do país. Acondicionouse a recepción, onde se adecuou unha cafetería con cociña, tamén a zona de duchas e baños, adaptados a persoas con diversidade funcional e tamén 8 bungalows adaptados para persoas con diversidade funcional e as parcelas de acampada. Nestes primeiros tempos, a empresa adxudicataria asinou distintos convenios con distintas administracións. Aí fixéronse campamentos de fútbol base, campamentos vacacionais para persoas con diversidade funcional, diversos convenios de formación para a tempada baixa e varios proxectos máis, e incluso creo que se chegou a celebrar unha boda. Inicialmente a comida facíase en Outariz, pero tendo en conta a complexidade que implicaba ter que transportar a comida e ademais para non se sobrecargar máis de traballo a cociña de Outariz, decidiuse facer unha nova cociña. Na Semana Santa de 2015, co pretexto de que se ían a acometer obras de mantemento, a Fundación decidiu pechar o camping por falla de persoal. Nesa altura, o daquela deputado no Parlamento galego e alcaldable, Jesús Vázquez, xa era coñecedor da situación do camping logo de varias reunións mantidas co comité de empresa e un técnico da Fundación para impedir que pechase o Centro Especial de Emprego. Despois de gañar as eleccións e xa sendo alcalde, foi de visita, cónstame que tamén foi o señor Araújo, e era plenamente consciente das condicións de desatención nas que se atopaba. Nese momento tiñan que ter aberto un expediente xa que se estaba incumplindo gravemente a concesión, porque a concesión, a situación do camping, era exactamente idéntica á de Outariz. E a esta cuestión referireime despois na segunda quenda. Sí, bueno, pues a continuación va a hablar Pepa Araujo de Ciudadanos. Gracias, señor alcalde. Despois desta presentación por parte de doña Natalia con imaxes, a verdade é que queda perfectamente reflexado cal é a situación actual do camping de Untes. Eu quixera ir ás orixes e aí poñer en valor o primeiro os veciños de Untes que no seu momento foron tan xenerosos para ceder á administración local terrenos a precios do máis razonables, casi regalados, para que se poidera construir esta parcela, porque aí me consta, daquela era concelleiro de Medio Ambiente don Enrique Noua, coñecido como Poli, e tivo unha labor impresionante para poder convencer e despois conseguir que estos veciños tan xenerosos tiveran a ben ceder todos esos terrenos para ter unha parcela axeitada á construción dun camping. Non nos olvidemos de que somos un concello tremendamente minifundista e esta zona de Untes non era de outro xeito diferente, sino que tamén eran pequenas parcelas. E, por outro lado, eu tamén quixera poñer en valor aquí o interés que sempre manifestaron os veciños de Untes, da parroquia de Untes, e a súa asociación de veciños, e todas as reclamacións que sempre fixeron precisamente para volver a rehabilitar o camping. Este proceso, explicouno o señor Seara, pasou desde o punto de vista administrativo por momentos moi complexos que imposibilitaron que se poidera acceder ao camping, a adquirir, a recuperar digamos que a titularidade do camping. Non sei se sería a titularidade, pero en todo caso poder volver a funcionar desde o punto de vista administrativo co camping debido á complexidade que había coa empresa concesionaria. E naquel momento, e aquí podería falar don Jorge Pumar, se encargou un proxecto e fomos todos á presentación e, como decía doña Natalia Vieitez, aquel proxecto tiña unha pinta maravillosa. Era como un resurxir do camping e daba moitas esperanzas a esta cidade e deberíamos camiñar cara aí, pero claro, na situación en na que nos atopamos ahora mesmo no Concello de Ourense, cal é? Temos un Concello de Ourense no que o seu alcalde non cree, porque o ten dito en varias ocasións, non cree no futuro termal da cidade, ten feito incluso referencias a Untes como posible ubicación daquel parque acuático que iba a construir, que finalmente nin ten nada de parque nin de acuático, non existe, deixou de falar del, e ademais non ten ningún interés en desarrollar turísticamente a cidade, e ademais o propio alcalde se dedica a perseguir aos funcionarios que traballan dentro da Concellería de Urbanismo. Incluso se chega a esconder detrás das portas da Concellería de Turismo para asustar aos funcionarios. En esa situación tan complexa onde o cabeza visible do Concello de Ourense non cree no termalismo, dificilmente se pode avanzar, porque dígame a min si é posible. Eu xa non digo que estivera feito o proxecto de saneamento para solucionar esta cuestión do camping de Untes. Non digo que estivera feito, pero que ahora mesmo tiveramos en proceso de contratación a solución para sanear o camping de Untes para poder abrilo canto antes, non me digan que non podería estar feito se houbera un mínimo de impulso político. E, evidentemente, ese impulso político non existe porque non hai interés desde a alcaldía para solucionar nada que teña que ver co turismo da cidade. E é unha pena porque si é certo que desde o sector privado se están facendo esforzos e inversións. Eu onte tiña a oportunidade de falar con un veciño de Ourense e lle preguntaba por unha inversión que está facendo na contorna das Burgas. Hai xente que está arriscando diñeiro, non? Ca esperanza de que veñan a Ourense turistas e ter donde aloxalos e ter unha imaxen da cidade increíble, e o certo é que desde o Concello de Ourense ahora mesmo nada se fai porque o rexidor municipal ten interés en outras cousas que nada teñen que ver coa cuestión turística. Eu espero que en algún momento pase algo e ese algo provoque que a cidade volva a camiñar cara a esa cuestión. Como saben, no pleno pasado, nós mesmos desde o Grupo Municipal de Ciudadanos propuxemos a necesidade de crear un Consello Municipal de Turismo porque pensábamos que debíamos darlle voz a todos os que ahora mesmo están nese sector e que teñen moito que decir, e a partir de aí, pois espero para o camping de Untes os mesmos éxitos que espero para esta cidade, que ten os recursos e só falta que se crean eles. Moitas gracias. Muchas gracias. A continuación va a hablar Flora Moura del Partido Popular. Bueno, buenos días a todos de nuevo. Como ya se ha expuesto aquí, efectivamente, en el año 2001 el Concello de Ourense aprobó el proyecto inicial de la obra de acondicionamiento del camping de Untes, ¿no? En concreto, El 25 de octubre del 2001. En febrero del 2002 se autorizan esas obras por la Confederación Hidrográfica y posteriormente, en julio del año 2005, se autoriza la instalación por la Xunta de Galicia. En el año 2009, la Junta de Gobierno local acordó adjudicar definitivamente la gestión del servicio del camping de Untes, como aquí ya se ha explicado. Y como todos sabemos, esa empresa, por desgracia, fue declarada en concurso de acreedores por un auto del 9 de noviembre del año 2015 por el Juzgado de Primera Instancia y número 4 y Mercantil de Ourense. Inmersa en ese proceso de concurso de acreedores, la asesoría jurídica del Concello tuvo que personarse en este procedimiento y definitivamente el contrato fue resuelto por acuerdo de la Junta de Gobierno local el 20 de julio del año 2017 y el 1 de febrero del año 2018 el Concello pudo por fin tomar posesión de esas instalaciones. Como todos se pueden imaginar, no fueron cuestiones no exentas de complicaciones y de una larga tramitación al tratarse de procedimientos judiciales, en este caso concursales, que, salvo error, todavía no han finalizado por completo. Una vez que en febrero del año 2018 el Concello puede volver a tomar posesión de esas instalaciones, siendo alcalde Jesús Vázquez Abad y concejal de Turismo mi compañero Jorge Pumar, se acuerda por el Partido Popular hacer una apuesta decidida por ese espacio, planeando una renovación total del mismo. En solo 7 meses después de haber tomado otra vez posesión de las instalaciones, de rescatar esas instalaciones, y tras varios meses de complejas reuniones desde el punto de vista urbanístico, que nos recordaba esta semana el señor Cudeiro, que se realizaron a lo largo del año 2018 con Jorge Pumar y con los equipos de urbanismo y de turismo de la ciudad, finalmente se pudo presentar ese proyecto tan ilusionante para volver a acondicionar el camping de Untes, incluyendo además en el mismo un análisis de la viabilidad para las autocaravanas. Como ya se ha dicho aquí, era un proyecto y es un proyecto muy ilusionante que empieza su andadura de la mano del Partido Popular con un coste importante de 800 y pico mil euros, con unas principales actuaciones a realizar en cuanto a la urbanización, en cuanto al edificio de recepción y la cafetería, el edificio de supermercado, el edificio de los aseos y los servicios. El camping, todos los portavoces de los grupos municipales estuvieron presentes en la presentación de ese proyecto. y con una estructura maravillosa, con vistas al río. Los autores de ese proyecto, que ya habían sido, como ya se ha dicho también aquí, los que lo habían hecho 18 años antes, pusieron todo su empeño en desarrollar al máximo esas instalaciones. Siguiendo un poco con el procedimiento, a principios del año 2019, y como decía, tanto antes de la presentación del proyecto como posteriormente, después de muchas reuniones entre la Concejalía de Turismo y la Concejalía de Urbanismo, se obtiene el beneplácito de la Concejalía de Urbanismo y se solicitan los informes sectoriales a la Xunta de Galicia y a la Confederación Hidrográfica a principios del año 2019. La Xunta de Galicia concedió el primer permiso en ese mismo año 2019 y la Confederación Hidrográfica, a mediados del año 2019 solicita documentación complementaria respecto a la problemática del saneamiento. Ahí confluyen varias reuniones con los técnicos municipales de infraestructuras. Se remite de nuevo a finales del año 2019, creo recordar que en el mes de septiembre, octubre del año 2019, información solicitada por la Confederación Hidrográfica, y no es hasta el 17 de noviembre del año 2020 cuando la Confederación Hidrográfica autoriza definitivamente estas instalaciones, pero con la condición del arreglo del saneamiento. Por lo tanto, en mi primera intervención creo que nada que objetar al procedimiento administrativo que se ha seguido en la Concejalía de Turismo. Muchas gracias. Siguiente turno, vamos a empezar otra vez ya en la segunda ronda y quien defiende esta moción es el PSOE, Natalia Benéitez, cuando quieras. Señora Moure, volvemos á situación inicial. Había no 2018 un proxecto que presentaron vostedes, respaldado por todos os grupos políticos, que todos coincidimos que era moi ilusionante. Gustaríame que me respondera por qué non se plantexou desde o goberno de aquelas do Partido Popular, logo con Democracia Ourensana, ningunha alternativa á Confederación Hidrográfica para cofinanciar un proxecto para construir unha estación depuradora no núcleo rural de Untes. Por que nunca se plantexou esa proposta dende o Concello de Ourense, desde as responsabilidades que neste caso tiña o Partido Popular no goberno? Por que nunca se encargou dende o Concello de Ourense, tamén desde as súas responsabilidades logo do actual alcalde, un proxecto para a canalización de aguas residuais para, digamos que, acompañar e desbloquear o tema do overbooking que ten o que é a estación de Sistís? Por que ningunha das dúas cousas se fixo baixo o seu goberno? Vostedes non fixeron nada para desbloquear ese ilusionante proxecto de reconstrucción do camping de Untes. Por que non se incluíu nos orzamentos aprobados o ano pasado neste concello esos 826.000 euros? Por que non foi un dos proxectos que se incluíron nos que se solicitou por parte do Concello de Ourense para financiarse a través de fondos europeos? Eu creo que é un proxecto ilusionante, pero hai que poñer todo da súa parte un goberno para levalo adiante. Non podemos chegar 3 anos despois con isto aquí, cunha situación de abandono tremendo e cunha demanda histórica máis alá que a reconstrucción do parking, que é que os veciños de Untes sigan cunha situación tan precaria de abastecemento e saneamento e utilizando fosas sépticas en pleno século XXI. Eu creo que non é o único exemplo que temos durante este mandato. Eu creo que a última década foi demoledora para a conservación de instalacións municipais de referencia. Solo hai que ver o entorno termal e o entorno do río Miño. Solo hai que darse unha volta dende Reza, polas pozas de Maimón, a Chavasqueira, todo o que ao tramo de Outariz hasta Untes. A verdade é que se queremos que Ourense realmente sexa a capital termal de Galicia, temos que empezar a traballar. E dende fai 6 anos gobernan vostedes, ou cogobernan vostedes. Entón, algo de responsabilidade teñen. Para nós é unha oportunidade recuperar este espazo, reformular o modelo termal da cidade dunha vez por todas. E para iso, nós, tanto no pleno anterior como neste, creemos que son dous proxectos estratéxicos nos que todos temos que estar de acordo, pero facer algo dunha vez por todas, tanto o bulevar termal como a reconstrucción do camping de Untes. Creo que nos poden poñer no foco do turismo, coa chegada da alta velocidade, con moitas cousas que están por vir para esta cidade e que temos que empezar a traballar todos xuntos, pero sobre todo dende as súas responsabilidades de goberno. Creemos que o momento, creemos que lles queda un ano e medio de mandato por diante, se que chegan xuntos ata aquelas, e o noso deber é traer este tema aquí, igual que moitos outros que levamos traído, e que se faga algo. Pero, por favor, que se faga algo, porque Ourense esmorece, Ourense non lle fan falta novas dotacións, porque o panorama é desolador, o que nos fai falta é recuperar aquelas que merecen a pena e que van a marcar o noso futuro. Para nós sempre en clave positiva, e xa digo, máis alá do que é un proxecto estratéxico, hai que solucionar temas que non deberíamos estar debatendo aquí, como é que uns veciños do rural, neste caso os de Untes, pero poderían ser calquer outros, que non teñan sequera os servizos máis básicos. Gracias, Natalia Benítez, del PSOE. No adscritos no van a hablar. BNG. Señor Luis Seara, del BNG. Ben, eu dixen na primeira quenda que o Partido Popular era plenamente consciente da situación do camping. E xa daquelas tiñan que ter aberto un expediente porque se estaba incumplindo gravemente a concesión. Porque a situación do camping era idéntica á situación de Outariz. E non porque o digamos nós, sino porque o decía un informe municipal. Falaba ese informe municipal que que seguramente coñecerán, de risco para a seguridade, para a hixiene e salubridade pública, falaba de un deterioro galopante de depreciación das instalacións e falaba de que era preciso acometer obras de reparación para dar un servizo normal aos usuarios e usuarias. E o Concello tiña que ter actuado en xullo de 2015, e de non ser así, como moi tarde, tiña que ter rescatado a concesión en setembro ou outubro de 2015. E xorde unha pregunta inevitable. Por que non se rescatou a concesión e evitaron que se estragase todo o investimento que se fixo alí? Bueno, nós témolo claro. Eu creo que se trataba de deixar morrer un proxecto do BNG simplemente por borralo e ademais deixando perder unhas instalacións que por contrato revertían no Concello e daquelas estaban en boas condicións. En relación ca segunda cuestión que se plantexa na moción de asinar un convenio coa Confederación para acometer un proxecto integral de depuración na parroquia, bueno, nós xa nos interesamos por esta cuestión hai moitos meses, preguntado en reiteradas xuntas de área. Creo recordar que en xaneiro deste ano, e logo de falar cos técnicos, nós fixemos unha suxestión a este respecto. Untes conta con 5 fosas sépticas, algunha delas de difícil acceso, o que impide que se podan limpar adecuadamente, co cal non traballan en condicións e xa que logo están a enviar os efluentes sen depurar ao río. Daquelas, nunha xunta de área, contestóusenos que o saneamento era o principal problema, que se iba a facer un bombeo en Untes para enviar todas as residuais á depuradora de Xistís e que xa se contaba cunha autorización da Confederación Hidrográfica. Non? Pero é que o propio redactor do proxecto, por certo, nós no ano 2018, por desgraza, non estábamos na corporación, o propio redactor do proxecto recoñece que, en efecto, o camping ten a súa propia fosa, que todavía é válida e autorizada pola Confederación Hidrográfica, pero o núcleo de vivendas de Untes verte desde fai anos a outra que está situada a carón do río, á altura do propio camping, unha fosa que está colmatada e que xera malos olores. De aí que a idea dos técnicos municipais, idea compartida polo Bloque Nacionalista Galego, sexa facer un proxecto en condicións, aínda que iso leve máis tempo, buscando unha fórmula, aínda que sexa máis costosa, para que os residuos tanto do camping como das vivendas da parroquia teñan ben a súa vayan á estación depuradora ou se deriven a unha estación de bombeo xa existente aguas abaixo. Para nós esta é unha cuestión de enorme relevancia na medida en que o Concello ten que dar solución aos moitos problemas de depuración que aínda hoxe existen nas parroquias do rural, Untes, Palmés e outras tantas. Nós, por a nosa parte, vemos de presentar, entre outras, tamén sendas emendas aos orzamentos da Xunta e do Estado para que tanto a través de Augas de Galiza como da Confederación se poda axudar no financiamento ou cofinanciamento das obras necesarias para dar solución definitiva a este problema. Mais nada. Muy bien. A continuación, Ciudadanos no hablará en este turno y a continuación el Partido Popular. Por favor, Flora Moure, cuando quieras. Nada, muy brevemente para terminar. En principio contestarle al señor Seara que entiendo que demuestra usted un desconocimiento absoluto de lo que se trata un procedimiento concursal, porque como usted se puede imaginar, cuando la actividad de la empresa, además, está inmersa en un proceso de esas características, pues lógicamente ya no es el Concello de Ourense el que decide, sino que tiene que decidir un juzgado de lo mercantil de cuándo se rescinde o no, y le repito que la asesoría jurídica del Concello, en cuanto se declaró el concurso, se tuvo conocimiento en el Concello oficialmente y se personó, y posteriormente se obtuvo la resolución del contrato por parte del Concello y el rescate de esas instalaciones. Y me remito, como le decía antes, en febrero del año 2018, cuando el juzgado lo decidió, no cuando lo decidió el Concello, ¿no? Le traslado a eso. A Natalia solamente comentarle, si me permite, que importante, yo le aconsejo que revise el expediente administrativo. Nosotros no tenemos, por supuesto, nada que decir en contra de esta moción, estamos totalmente de acuerdo. Yo lo único que les puedo decir es que desde el año 2019, que se inicia las solicitudes tanto a la Confederación como a la Xunta de Galicia, es cuando se inicia las diferentes reuniones entre los técnicos municipales de infraestructuras, Los arquitectos redactores del proyecto y los técnicos de turismo. Durante el año 2019 y parte del año 2020 se está decidiendo cuál es la problemática que existe y, como aquí ya se ha dicho y yo quiero que quede muy claro, el camping, en tanto lo que es la instalación como en la redacción del proyecto, queda claro que el propio camping no tiene ningún problema de saneamiento. El problema de saneamiento es un problema del núcleo poblacional de Untes y lo que ofrece la Confederación, insisto, en noviembre del año 2020, es dar una solución a esos problemas de saneamiento, no al problema del propio camping. Tanto la Confederación Hidrográfica como la propia concejalía así lo especifica, ¿no? Y, por lo tanto, nosotros estamos totalmente de acuerdo en que hay que buscar una solución. La que ustedes proponen es la misma que la Confederación Hidrográfica propone, da dos alternativas y cualquiera de esas dos opciones sería fantástico para que un proyecto presentado por el Partido Popular en el que nosotros hemos apostado desde el momento cero, pues se pueda llevar a cabo. Muchísimas gracias. Muchas gracias, Flora Moure. Bueno, simplemente decir de este tema que realmente los tiempos cambian, donde a lo mejor un camping tuvo sentido hace años, hoy en día pues tendríamos que mirar otros movimientos. Si la administración, tanto central como la Xunta de Galicia, hicieran lo que tenían que hacer con Orense, hacer discriminación positiva, en la zona de donde está ahora mismo el parque acuático de Untes sería una zona ideal, porque ya no hablamos del parque acuático, del camping de Untes, que viene siendo aproximadamente menos de una hectárea, sino realmente aprovechar las casi 40 hectáreas, yo creo que 30 se podrían aprovechar, hay casi unas 40 hectáreas allí. Es un espacio donde se podría hacer un parque de aventuras, un parque de paseo, un parque donde realmente estás a 8 kilómetros de la ciudad de Orense, pero estás realmente ya en plena naturaleza. Y es una zona que muchísima gente no conoce y no sabe que allí hay 40 hectáreas, porque la gente solamente baja por aquel camino y va al parque de, iba a donde estaba antes el camping de Untis, donde el agua ya empieza a estar un poquito bastante remansada, porque está cerca ya la presa de Castrelo de Miños y ya no empieza, no es una agua brava como es la que a su paso por Orense, el río Miño, y en ese sentido, las 40 hectáreas que hayáis podrían ser algo impresionante, habría para parking, se podría hacer incluso con el, si se, al final se libera la vía ferroviaria, en lo que sería desde el acueducto, porque se hace la variante exterior para el AVE, se podría hacer incluso una línea de ferrocarril que podría ser una especie de metro de superficie que podría ir desde la estación de San Francisco, recogiendo a gente en Noriega Varela, pasando por el puente y llegando a Untes en pocos minutos, porque realmente sería todo prácticamente línea recta y sería algo espectacular. Se podía hacer un parque acuático impresionante si hubiera las inversiones adecuadas, pero la Xunta de Galicia y el Estado español pues no han hecho los deberes. En este sentido, la alternativa que tenemos es hacer un parque acuático termal en la zona de la campo de la feria, pero repito, lo que tenemos en Untes de 40 hectáreas, no hablo ya de este camping, que hablamos de una hectárea, sino las 40 hectáreas que hay allí, yo creo que el Concello se podía plantear incluso adquirirlas, podría costar en torno a 4 millones de euros, el precio más o menos del suelo allí es 4 o 5 millones de euros, y tener 40 hectáreas para un gran parque en plena naturaleza sería realmente impresionante. Yo creo que deberíamos planteárnoslo, ¿no? No creemos que debemos volver al modelo que teníamos allí de un pequeño camping, tal, y sí que tendríamos que ya pensar en grande. Como dicen los americanos, think big. Yo creo que es lo que habría que hacer. Por eso no vamos a apoyar esta moción. Nada más. ¿Votos a favor de esta moción? Muy bien. ¿Votos en contra? Y abstención, entiendo que ninguna. Muy bien. Pues a continuación nos vamos ahora con una moción que vuelve a ser también del Partido Socialista y es para solicitar al Gobierno municipal a mellora e posta en valor da aura da naturaleza do río Miño como espacio referente no ámbito da educación ambiental na cidade. Esta moción vaina defender Borja, do Partido Socialista. Bueno, bos días a todos e todas. Gracias, señor alcalde. Benvido, Manolo, inda que ahora non está, pois, darlle a benvida. Este onde este, non? Este non este. Hoxe, o Grupo Municipal Socialista presentamos unha moción para solicitar ao Goberno Municipal a mellora e posta en valor da aula da natureza do río Miño en Oira, como espazo referente no ámbito da educación ambiental na cidade. A Aula da Natureza inaugurábase un 4 de outubro de 2004, hai 17 anos, como parte dun proxecto municipal do ano 1996 de recuperación das marxes do río Miño. Esta infraestructura conta con 730 metros cuadrados divididos en dúas plantas e unha pequena horta exterior. Ao principio e durante anos o centro serviu para ensinar aos nenos e nenas de maneira divertida e sinxela os valores naturais, sociais e culturais vencellados ao ecosistema do río Miño, aínda que pouco a pouco foise convertendo nun centro interxeracional, chegando a acoller incluso cursos da Universidade Popular. Durante máis dunha década, a Aula da Natureza de Oira foi un indiscutible centro de referencia en canto a educación e formación ambiental, aínda que non só por iso, senón que tamén é un equipamento clave para a conciliación familiar e laboral de moitos pais e nais da nosa cidade, sobre todo en períodos non lectivos. Gustaríame subliñar que os socialistas e as socialistas entendemos a educación ambiental como un eixo fundamental da ensinanza, unha ensinanza significativa en valores de sustentabilidade que nos permita construír o país, Europa e o mundo que queremos. Esta mesma semana reuníronse en Roma os países do G20 para tratar, entre outros, temas ambientais como poden ser o cambio climático ou o reto das emisións cero no horizonte do ano 2050. Cómpre lembrar tamén que España é un dos países que se adheriron á chamada Axenda 2030, unha cuestión que os socialistas xa trouxemos a este pleno instando ao Concello a formar parte da rede de entidades locais para a posta en marcha dos obxectivos de desenvolvemento sostible desta axenda. De feito, naquel momento xa advertíamos de que Ourense só cumpre dous dos 17 obxectivos de desenvolvemento sostible. E en canto ás 169 metas específicas, a cidade só aproba un 9% do total. Cuestións tan relevantes como a súa saúde presentan índices preocupantemente baixos. Estamos no ano 2021, a menos de 10 anos vistos do 2030, e é o momento de sumarnos ao listado de cidades que son exemplo de desenvolvemento sostible e deixar de estar á cola. E a este respecto, o Concello, como administración máis próxima á cidadanía, debería empezar a traballar de xeito proactivo, posto que ten unha importante labor por diante. Non nos podemos pór de perfil en cuestións tan fundamentais como o desenvolvemento da conciencia e a educación ambiental para a cidadanía. Neste ámbito, un equipamento que nós consideramos fundamental e que está a ser desaproveitado é precisamente a Aula da Natureza de Río Miño. Trátase dunha dotación na que cómpre investir recursos tanto materiais como humanos, para que volva a ser un centro de interpretación de referencia para o coñecemento do rico ecosistema do río Miño, do nacemento das augas termais da cidade, da importancia da auga ou da nosa fauna e flora da cidade. Como xa mencionei anteriormente, ademais dos cursos, talleres e actividades infantís relacionadas co medio ambiente, cuxa programación e xestión son competencias da Concellaría de Educación, é importante destacar o papel que xoga esta dotación no ámbito da conciliación laboral e familiar. Polos motivos expostos, exiximos ao Goberno municipal a execución dun proxecto de mellora desta dotación a través de tres eixos. Logo de 17 anos, a infraestructura amosa un deterioro exterior e interior evidentes, cómpre rehabilitar o espazo para facelo atractivo e actual, é imprescindible que dende o Concello se dote a aula de persoal necesario para o seu óptimo funcionamento. É certo que hace ben pouco había un só funcionario que se encargaba da preparación, coordinación, presentación e execución das actividades, así como da apertura do recinto, e que agora mesmo son dúas, sendo este segundo trasladado desde do Viveiro, o que non nos parece axeitado este momento porque ahora mesmo o servicio do Viveiro queda desatendido. Carece de sentido desatender o Viveiro para atender a aula da natureza. E por último, solicitamos que a Concellería de Educación amplíe a oferta anual de actividades. Pedímoslle que doten este espazo dunha programación realmente ambiciosa e que permita sacarlle o máximo partido a un equipamento que consideramos que está inxustamente olvidado e absolutamente relegado na lista de prioridades do goberno local. Continuarei desglosando estes ítems e facendo referencia a outras cuestións na miña segunda quenda. Gracias. Muchas gracias. A continuación, no adscritos, ¿habla alguien? Sí, el señor Laureano Bermejo, que hoy está realmente activo. Realmente, técnicamente, tendría que hablar una de cada cinco mociones, pero bueno, como los demás no hablan, bueno, no se puede hacer, pero en fin, no pasa nada, hombre, sube. Todo sea por que fluya la comunicación. Este museo interactivo para escolares, que en el año 2004, como bien decía Borja, se gastó en él 1 millón de euros, es extensible, o como lo diría, es una parte de un núcleo de construcciones que se fueron construyendo, que se fueron haciendo las sendas de las riberas del Miño. Ahí estaban las fuentes termales, la propia naturaleza, el molino del agua de das Veigas, los aseos, incluso zonas de recogida de basuras. La idea de esta construcción, que era que los edificios tuvieran una estrategia que unificara como una única intervención en todo el recorrido por Orense, y dando una sensación de que unos son fragmentos de otros, aunque las geometrías en principio sean diferentes. Se buscaba una unificación de perceptual con la utilización de los mismos materiales y con un acabado estructural único. El acero cortén, que es de lo que está construido este edificio, le da una durabilidad real y aparente frente a las agresiones medioambientales, pero sí necesita ahora mismo una puesta al día. Nada más. Muy bien, señor Laureano Bermejo. A continuación va a hablar Ruth Reza del BNG. A las 2 me voy. Bo día de novo a todos e a todas. Esta moción que trae a debate o Partido Socialista sobre a aula da natureza do río Miño e que dende o Bloque Nacionalista Galego imos apoiar, pois permítenos falar de tres temas que son educación, medio ambiente e de crianzas. Tres temas que o actual alcalde ten demostrado que pouco lle importan e que incluso califica como derrame de cartos a inversión nestes tres aspectos. Dende o Bloque Nacionalista Galego consideramos que o alcalde carece de sensibilidade pola educación, polo medio ambiente e tamén polas crianzas. El pensa que as obras, só pensa nas obras, no cemento e no chapapote, e que a educación e o medio ambiente deben andar, pois non sei por que lugar das súas prioridades, pero dende logo non é a súa maior preocupación. Por que será isto? Será porque eu do tipo de persoa de quero todo aquí xa e agora? E claro, a inversión en educación e sobre todo tamén en educación medioambiental é un proceso lento, non é xa, é máis ben unha inversión de futuro, como a inversión en cultura, son inversións de futuro. E está demostrado que a educación xera riqueza e, de feito, hai estudios que demostran que por cada euro que se inviste en riqueza, o beneficio que se recolle é de 8,6 euros. Pero é que ademais non só eso, sino que ademais a educación permite correxir desigualdades sociais que existen e permite tamén unha redistribución da riqueza. Non sei se entre o seu ideario tamén está pois que a riqueza debe estar en mans de 4 e 5, de 4 ou 5, e por eso non apoia nin a educación nin a cultura, que sería un xeito magnífico de redistribuir a riqueza. Na moción do Partido Socialista inciden, ademais, que a aula da natureza é un recurso educativo, un recurso de conciliación familiar. Supoño que este tema da conciliación ao alcalde tamén, pois eso, pouco lle importará. Sonaralle a chinés. Como din na moción do Partido Socialista, este barco varado, que é a aula da natureza do río Miño, leva 17 anos funcionando como un recurso de educación ambiental municipal, ligado aos ríos, ligado ao monte perimetral, ligado ao anel verde montañoso do municipio tamén a riqueza botánica e faunística do noso concello. 17 anos en que tanto crianzas como adultos, a través de actividades, charlas, experimentos, pois coñecen o seu entorno a través da experiencia. E ademais o bo que ten a aula da natureza é que funciona con centros escolares. De feito, a maior parte do seu orzamento é empregado nos autobuses, non? Para levar o alumnado dende os centros escolares ata Oira. Esta colaboración entre a aula da natureza e os centros educativos, así como a actividade de conciliación, Permite que este tipo de recursos das aulas de natureza sexa un recurso accesible pois a todo o mundo, e a todas tamén as nenas e os nenos, independentemente do nivel de ingresos ou dos recursos dos que dispoña a súa familia, pois non todas as familias poden permitirse pois eso, poder que as súas crianzas participen nun campamento medioambiental ou nunha granxa de verán e que estean inmersos coñecendo a natureza durante varios días seguidos. Coincidimos en que o orzamento de 10.000 euros que ten neste momento a Aula da Natureza é un orzamento insuficiente, sí que necesita de máis recursos económicos, chegou a ter 48.000 euros de orzamento e sería xusto que o recuperase. Como dixemos, pois eso, imos apoiar esta moción. Muy bien. A continuación, Ciudadanos no va a hablar en este turno y a continuación, por parte del grupo de Gobierno y también de Democracia Ourensana, va a decir unas palabras Armando Gea. Hola, bos días a todo o mundo. Cando se fala da aula naturaleza, eu penso en dous conceptos diferentes. Por un lado, a aula da naturaleza como servicio municipal, dependente da Concellería de Educación, e polo outro lado, a aula entendida como edificio físico que está alí onde todos sabemos, en Oira. Entonces, estas dúas cousas eu entendo que exixen valoracións independientes, non? Por un lado, unha aula da naturaleza como servicio municipal para fomentar os valores do respeto ao medio ambiente, do coñecemento ao medio ambiente, todos os valores que xa dixo Borja na súa moción e cos que coincidimos plenamente. Coincidimos en que o coñecemento da naturaleza en xeneral, o respeto pola naturaleza, fomenta mellores cidadáns e eso ten unha repercusión pois na vida social presente e sobre todo futura, como tamén xa se dixo. Entón, nese sentido, vamos a coincidir no espírito da moción. Despois, supón unha cuestión aparte o tema do edificio, non? Xa se dixo que o edificio foi feito nun momento determinado, cun coste determinado, que xa é coñecido que a nosa postura é que foi demasiado elevado, posiblemente, porque é. E despois, o lugar en que está, si é o máis axeitado ou non é. A maior parte da xente coa que temos falado ao largo destes anos entende que ese edificio é un mamotreto, eso foi o calificativo utilizado por algunhas persoas e outras incluso algún máis peyorativo. O mellor non é que sexa un mamotreto per se, sino pois, porque non se integra o suficientemente ben no entorno, porque seguramente, como recordou o señor Laureano, foi o mellor pensado por outros lugares. Tamén é certo que é o que temos, non? Entonces, nós pensamos que o servicio é necesario, temos que pensar en que desde a Concellería de Educación se dé á cidadanía e sobre todo aos máis pequenos ese servicio de coñecemento da natureza, de coñecemento das especies botánicas, ornitolóxicas, entomolóxicas, etcétera, de noso entorno. En ese sentido sí que coincidimos. Non, pensamos que, dixo Borja, que eso foi pensado para coñecer o ecosistema do río Miño. Calquer persoa que viaxe por alí sabrá ou podrá ver que non, que viaxando por aquelas beiras non se coñece o ecosistema ou o biotopo do río Miño, nin dos ríos galegos en xeneral, nin das augas continentais en xeneral. Alí non se ven as especies habituais. O mellor teríamos que irnos pa outro lado. Quer dicir que aquilo é un entorno prácticamente urbano, urbanizable, hai unha presa cerca que acepta o universo perceptual dos paxaros, dos insectos, hai tamén, digamos, vertedoiros de industriais. Quer dicir que se a finalidade era coñecer as augas galegas e as súas relacións ecolóxicas entre as diferentes especies, etcétera, etcétera, ese non é, ese lugar, ese non é lugar. E eso é prácticamente, ao mellor, pois teremos que levar ese servicio ao entorno rural, no que tamén xa hai algunha iniciativa que se fixo en algún momento que ao mellor habería que retomar, e non fai falta que poña nomes, porque estou seguro que todos saben a cual me refiro, e ao mellor xa estamos pensando en algo deso. Entendemos que o entorno rural do espacio municipal é suficientemente amplio como para poder atopar unha representación significativa do que é a natureza galega ou incluso europea, e ao mellor, pois, o sitio, ese sitio ao mellor, o edificio tería que ser no futuro utilizado por outra clase de finalidades. Alí hai entornos deportivos, entornos de ocio, xa digo, prácticamente urbanos que teñen pouco que ver ca natureza, entonces ao mellor había que acabar aproveitando. Claro, tamén sabemos que está afectado porque eso foi feito cunha subvención, cunhas finalidades, habrá que ver burocráticamente en que medida se sigue vinculado por esas cuestións, pero bueno, que dicir que a medio largo plazo ao mellor ese edificio ou esa construcción que non é moi axeitada, e aí reconoce ou incluso pois xente relacionada co servicio que non é demasiado ben axeitada, incluso por climatizacións, etcétera. Pero bueno, de momento é o que temos, entonces vamos a coincidir na moción que de momento, lóxicamente, o edificio terase que millorar, terase que adaptar o mellor posible ao servicio que está dando, e que, mentras non sexa posible, pois o mellor cambialo, pois teremos que mellorar eso. Adianto que apoiaremos a moción, pero seguirei facendo algunhas reflexións ao respecto na miña segunda intervención. Gracias. Muchísimas gracias. Partido Popular, nesta moción? Non interviene, non? Bueno, non interviene el Partido Popular. Vale, perfecto. Antes de continuar, simplemente decir dos datos. Bueno, lo digo mejor al acabar la moción, para no romper la moción. Mejor, ¿no? Mejor al acabar la moción, para no romper la moción. Vale. Una es un dato serio y el otro es un dato de humor, que yo creo que es un dato de humor importante para este pleno, pero bueno, al acabar es mejor el... Gracias. Ahora deixounos así a todos un pouco... Bueno, Armando, agradezco o tono e o voto a favor, pero creo que non, que a aula non se pode utilizar con outro fin que non sexa... Creo. Entón, pois, nós o que non queremos é que a aula da natureza de Oira corra a mesma sorte que, por exemplo, a aula CEMIT, co espazo Lusquiños, que a reformulación da UPO, a oficina de voluntariado, o peche do MIC, como comprenderá, pois temos razóns dabondo para sospeitar de que esta aula pode correr a mesma sorte que cos anteriores servicios municipais citados. Por eso nós levamos esta moción aquí e queremos protexer e blindar este servicio, reclamando un compromiso claro por parte do goberno que, como ben dixo Armando, pois parece ser que teñe vontade. Se ben é certo que os cursos compétenlle a Concellería de Educación, sí que non é admisible que esta infraestructura teña que sobrevivir con 10.000 euros de presuposto. Aí creo que tamén algo que o Concello pode facer algo, pois é aumentar estas partidas orzamentarias para que teña máis cuartos. Simplemente agradecer outra vez o carácter proactivo de todos vós e nada máis. Moitas gracias. Muy bien. A continuación, los escritos, ¿no? BNG. Sí, Ruth Reza de BNG. Pois dende o Bloque Nacionalista Galego, pois alegrámonos de que o grupo de goberno pois considere que sí que é un servizo necesario e agardamos que dentro das posibilidades que hai, pois poña os recursos necesarios para a optimización da aula da natureza. E xa que ten esta sensibilidade para isto, pois... Tranquila, recupera la voz. No, necesito agua. No. Ah, xa está. Grazas, está ben. Grazas. O grupo de goberno... Bueno, grazas, Luis. Sí. Temos tempo, tranquila, Ruth. Sí. Temos tempo, non pasa nada. No. Ves, esto en el salón de plenos non lo poderíamos hacer, por exemplo. Porque técnicamente está prohibido. Moi amables. Pois, igual que ten esta sensibilidade para considerar este servizo, pois eso necesario, Tamén nos gustaría que dende o grupo de goberno se tomasen medidas para a conservación do patrimonio natural do Concello. É verdade que algunhas actuacións, como xa se dixo nesta sesión plenaria, non se poden facer únicamente dende o Concello, fan falta a colaboración de outras institucións, pero é unha vergoña, unha auténtica cloaca como está o Barbaña, non podemos seguir vivindo de costas ao Barbaña e fará falta a colaboración de todas as administracións para mellorar esa situación, porque, vale, eu estou educando, fago educación medioambiental, pero ao mesmo tempo estou permitindo que se manteña unha situación totalmente contraria ao que estou predicando ou como estamos educando. E despois, tamén están moitas asociacións, como asociacións de amigos das árbores, teñen posto de manifesto as talas e podas que se están facendo no Concello de Ourense. É verdade que é un entorno urbano, pero debería terse en conta o estado da árbore á hora de facer as podas, eles falan a súa saúde, e non pensar únicamente en que é necesario colocar unhas luces en determinado momento e hai que podar xa. E nada máis. Moitas grazas. Muy bien. A continuación será de Ciudadanos señor Pepe Araujo cuando quiera. Después tú, Armando, ya no dices nada más. ¿Sí? Sí, ¿no? Vale. Gracias, señor alcalde. Ben, eu adiántolle ao propoñente da moción que votaremos a favor desta proposta. Parece unha evidencia. A verdade é que é increíble que haxa que traer este tipo de cuestións aquí, pero tamén é certo que nos últimos meses todos temos medo de que esta sexa unha máis a cerrar, non? Como decía o portavoz do Partido Socialista, e di unha tecla a ver si esta vai ser un dos espacios máis nos que o Concello vai a meterlle a chave, porque o certo é que ahora mesmo hai máis lugares pechados, máis infraestructuras do Concello de Ourense que prestaban servicios aos veciños pechadas que abertas. Polo tanto, é certo que non se necesitan tantos concelleiros, nin, como antes argumentaba alguén, tanto persoal de confianza, porque, para qué, si temos os servicios pechados? Eu quixera poñer en valor o traballo feito polo persoal deste espacio, concretamente polo funcionario que viña realizando esta labor, porque ademais de dar a coñecer que a mellor das formas a natureza aos mozos, ás mozas, aos nenos, ás nenas de Ourense, a maiores de toda esta cuestión, o leva facendo desde fai moito tempo, con poquísimos recursos, con un horario que non é o particular de un funcionario desta casa, cousa que é de recoñecerlle, e con moitísimo cariño. E lle ten feito favores de conciliación tamén a moitísimas familias, organizando neste aula da natureza actividades para que os pais dos mozos que hoxe tan difícil teñen conciliar podan ter os seus nenos atendidos e enseñándolle valores positivos que, desde logo, non está de máis nunha sociedade como na que vivimos, que se lle trasladen valores de respeto ao medio ambiente, á natureza, á reciclaxe, ao contacto coa terra, a todo o que ten que ver o coñecemento do cultivo, e moitas outras cousas que teñen feito aí, así que si para algo tamén pode valer esta moción é para poñer en valor o traballo deste funcionario. Gracias por presentala e conte co voto a favor. Gracias. A continuación, del Grupo de Gobierno y de Democracia Ourensana, Armando Gea. Nada, moi breve, solamente recordar que nós facemos, recordar unha vez máis que facemos a diferenciación entre o que é a existencia do servicio de aula da naturaleza, dependente de, como de educación, e o que é o edificio físico. Entonces, o servicio considerámoslo pois, interesante, consideramos interesante dotalo. Non sei, no tempo que levamos, recordo que se fixeron excursións, por exemplo, a Reidimoas, falaban antes dos gastos de autobuses, Reidimoas, que, como saben, é un bosque cuidado pois, para que manteña pois, a estrutura dun bosque propio de Galicia. Tamén se fixeron actividades dos días do árbol, fixéronse tamén, inda que, bueno, ao mellor xa entra un pouco medio no deportivo e na cousa da naturaleza, baños acuáticos en Castelo de Miño. Pensamos que ao mellor no entorno do rural se podía facer algo moito máis axeitado, sobre todo porque o entorno podría ser máis representativo do que é a natureza galega. E claro, aí ao mellor pois esa estrutura física pois podería ser, tendo en conta as limitacións que nos pode impoñer a burocracia, pero bueno, coa vontade de que ao mellor convertilo nun lugar máis acorde cas actividades que se desenrolan no entorno, porque entendemos que non é o mellor sitio. Tamén é certo que de momento é o que temos, entonces teremos que arranxalo, teremos que ao mellor tomar algunha medida de tipo bueno, de adornar un pouco ou establecer algún tipo de medida arquitectónica para que aquelo se integre mellor no entorno, non sei, algún tipo de dibuxos ou de non sei, eso xa é unha cuestión que os arquitectos poden pensar, pero claro, de momento pois teremos que manteñelo e potencialo. Falando da natureza, había un filósofo que decía a natureza non dá saltos. Bueno, pois entonces tampouco podemos dar saltos, ese cambio que desearíamos, tampouco se pode facer da noite pa mañá, entonces trataremos de mellorar o servicio, ao mellor cambiando pois o esquema, levando pa un lugar máis preto da naturaleza no entorno rural, dotando ao mellor de máis presupostos e digamos, fomentando, por exemplo, o tema das excursións, que esa é unha cousa moi interesante, e ao mesmo tempo tratar de aproveitar ese edificio pois pa outra cousa pois que podía ser axeitada no lugar na que se atopa, incluso mellor algunha concesión, etcétera. Son todo ideas que se poden empezar a poñer por riba da mesa, pero de momento apoiamos a moción. Nada máis, gracias. Muchas gracias. Partido Popular. No va a hablar en este momento. Bueno, pues vamos a votar entonces, ¿no? ¿Votos a favor? Por unanimidad de los presentes, ¿no? Bueno, pues nada, simplemente dos datos. Uno es que estamos en el tema del COVID como una especie de montaña rusa, porque realmente tocamos techo, tocamos fondo, llevamos así varios meses. Es increíble que es un no parar, porque cada vez que se sube en el COVID no frena, va hasta arriba de todo y vuelve a bajar. En Orense ciudad por lo menos ha sido así, que son los datos que he seguido, ¿no? El caso es que llegamos a tener 7 contagios por COVID en la ciudad, 7 contagios activos, se utiliza el eufemismo de casos activos, realmente son infectados activos, y llegamos a tener 7 y ahora están subiendo a un ritmo del 20% y estamos ahora mismo en 85, más 10, es decir, hemos subido 16 en relación a ayer, y en principio, pues nada, estaremos en 100 y pico dentro de 2 o 3 días, ¿no? Y es curioso que es como una especie de montaña rusa, pero bueno, a ver qué pasa. Ese es el dato un poco serio, entre comillas, porque bueno, los hospitales ahora mismo, pues obviamente está muchísimo más la respuesta, ya no hay la saturación en los hospitales que había en la época de mayor peligro de la pandemia, ¿no? Simplemente darles el dato que vuelve la cosa a subir y bueno, esperemos que no tenga grandes incidencias y que sobre todo que haya pocas restricciones, porque eso afecta a cantidad de sectores de la economía y, en definitiva, de la calidad de vida de los ciudadanos, ¿no? Y luego, el segundo dato que tengo que darle, que es un dato importante, pero yo lo tomo también como una nota de humor, aunque es totalmente cierta y tal, porque ya está en prensa, es que en la ciudad de Orense, por primera vez, aquellos saben que los partidos políticos nacen para representar a los ciudadanos. Pues en esta ciudad de Orense, aquellos que sean traidores o tránsfugas ya tienen representación y ya tienen un partido en el que sentirse reflejado, ¿no? En ese sentido, llega aquí esta nota de prensa, que ya está en los medios de comunicación, que dice: presentación de la agrupación provincial de Ourense del partido político Coalición de Centro Democrático. Coordinador Juan Manuel Palacios, que es su cuarta formación en 4 años. Secretario Juan Luis Neira, que es el esposo de Maite Rodríguez, que está ahí, concelleira. Tesorero Manuel Álvarez, que ha salido ahora, que volvió al pleno porque ha salido. Responsable de comunicación Bruno Blanco, que es el asesor que no deja de hacer el ridículo en los juzgados y que incluso pidió al Concello de Orense que lo hicieran, que lo volvieran a contratar como eventual, porque fue despedido, sin ser despedido correctamente, y pierde todos los juicios. Y asistirán al acto de representación el resto de afiliados como María Fernández Dibuja y María Teresa Rodríguez. De este tema, pues se excluye Caride, que entendemos que quiere estar al margen de lo que puede ser, pues bueno, para mí me parece que es una excelente noticia, porque todos necesitamos noticias de humor, y yo lo dije en su día, que van a montar un partido político y apuesto yo a que no consiguen 100 votos. Yo que no consiguen 100 votos, pero vamos, el ridículo continúa. Me parece una noticia fascinante, yo ahora la voy a promocionar en mis redes sociales y quería hacérselo comunicar a todo el mundo, incluso que conste en acta, todo lo que se habla en el pleno consta en acta, porque me parece que hoy es un día histórico y realmente fascinante. Los tránsfugas fundan no, se presentan a las elecciones con un partido político foráneo como franquicia, pero los tránsfugas ya se han organizado como partido. Me parece algo fascinante. Vamos ahora con la moción. Que se van unir dos mociones que son, dejando ya el ridículo aparte, vamos ahora ya con dos mociones, que sería la 6.7 y la 6.9, y primero la va a defender el PSOE y acto seguido Ciudadanos, porque las van a defender conjuntamente, y se va a votar separado, aunque se va a debatir conjuntamente. La moción del PSOE es moción del Grupo Municipal del PSG-PSOE sobre o impulso dunha nova liña ferroviaria entre as provincias de Ourense e Pontevedra. E a de Ciudadanos é moción conxunta do Grupo Municipal de Ciudadanos e Democracia Ourensana relativa á conexión. Esto está mal. Moción conxunta do Grupo Municipal de Ciudadanos relativa á conexión ferroviaria de alta velocidade Ourense-Vigo. Aquí pon Democracia Ourensana, está mal feita en redacción, non? Señor secretario. Por qué? Sí, porque pon moción conxunta de Ciudadanos e Democracia Ourensana e é simplemente de Cidadáns. Yo tengo esto. Sí, pero aquí no, en este, mira. Ahí pone en la redacción. Moción conjunta del Grupo Municipal de Ciudadanos y Democracia Ourensana. Sí. Pero no, nosotros no presentamos esta moción. Ah, vale. Perdón, fallo mío, eh. Fallo mío, sí. Perdón, fallo mío. Cuando quieras. Ah, bueno, grazas. Non sabía que estaba preocupado por o ridículo vostede, pero parece que preocupa moito o ridículo alleo, non? O propio non. Aquí non hai, de verdade, neste caso, novamente ningún acto de caballerosidade por a súa parte, señor alcalde, porque unha vez máis aproveita un pleno que é institucional para atacar a un grupo de persoas que con todo o lexítimo dereito pois fundan un partido político. Eu, de verdade, paréceme que é lamentable que se utilice un foro como este para atacar unha e outra vez as persoas que non son do seu agrado. Non é elegante, de verdad que non. Corríxao, que non o beneficia en nada, polo menos a imaxen do Concello facer este tipo de chascarrillos. Bueno, imos ao que imos, que é o asunto que nos trae, que este sí que é un asunto institucional, que é unha moción para fomentar o impulso dunha liña de alta velocidade ferroviaria que conecte Ourense e Vigo. Unha iniciativa que tamén, como acaba de dicir o alcalde, tamén a comparte neste caso con unha iniciativa semellante, casi idéntica neste caso de Ciudadanos e a propia Democracia Ourensana, porque a fin de contas estámonos todos facendo eco do mesmo, que do labor que está a facer unha plataforma ferroviaria por tren de alta velocidade, por unha liña de alta velocidade entre Ourense e Vigo, por Mondariz, que neste caso a alternativa que eles propoñen. Nesta iniciativa, que nos ten que facer reflexionar a moitos, habría que dicir que é o que ten pasado en Ourense e en Vigo durante os últimos 17 anos, que parece que é a cifra que imos a utilizar hoxe, porque tamén falamos de 17 anos no caso da aula de natureza, pois 17 anos de esquecemento desde o momento en que parecía que iba a haber algunha iniciativa para fomentar esta liña de alta velocidade e todo o que pasou ata agora, que foi nada. Basicamente foi o desenvolvemento dun estudo informativo que leva un montón de cartos gastado na liña que vai, pois, supostamente por Cerdedo, unha liña que todo parece indicar que no estudo hidroxeolóxico que se publicará en xullo do ano que vén, que polo menos a previsión, pois non sairá adiante. E é moi posible que non salga adiante, aparte dese estudo hidroxeolóxico, porque tamén o seu custe de 2.300 millóns de euros, que sale a máis de 48 millóns de euros por quilómetro, cando o custe máis alto aquí en España está salindo a 28, pois o máis normal, o máis posible é que non salga adiante. Cal é a situación paradoxal na que nos atopamos? Despois desta inacción que nos ten que facer pensar a moitos, tanto en Ourense como en Vigo, dúas provincias conexas, dúas provincias que xuntan case 1.300.000 habitantes, cun fluxo constante entre as dúas, pois parece que no eido do ferroviario ninguén se preocupara por facer unha liña de alta velocidade. Cales son os motivos? Bueno, habrá que pensalo. En calquera caso, o que non é asumible é que agora, cando en decembro vai chegar o AVE a Ourense, nos vai poñer en Madrid en 2h15, resulta que tardemos en ir de Ourense a Vigo hora e media. Tardemos media hora máis que ir en coche. E ademais, outra cousa con outro dato agravante a maiores, é que dentro de 10 anos as cousas van a seguir así. E por que dentro de 10 anos? Porque un estudio informativo leva alo menos 3 anos a súa realización. Aquí calculan os técnicos que presentan este proxecto que será un coste aproximado de 1 millón de euros, 1 millón de euros en 3 anos, 300.000 e pico euros por ano, máis despois o desenvolvemento, a licitación, o proxecto, todo o demais son outros 6 anos a maiores, o sea, como mínimo hasta o ano 2031, con sorte, se todo sae ben, non teremos esa liña ferroviaria. Unha liña ferroviaria que, según os estudos que formulan, non ten moita alternativa. É dicir, a liña que temos agora por a beira do Miño, con 130 e pico quilómetros, ten un impacto medioambiental terrible, é unha liña, facer por esa zona unha nova liña de alta velocidade non parece viable. E, por outra banda, hai outra liña que propón neste caso UXT, pero que é de Ponte Caldelas, pero que tampouco parece ter moito atractivo porque é unha liña que, a fin de contas, deixaría excluída a Pontevedra. E non parece ter moito sentido que fagamos unha conexión Ourense-Vigo e nos esquezamos tamén da provincia do Lérez. Polo tanto, a liña que se propón aquí para facer un estudio informativo é unha liña que conectaría directamente Ourense-Vigo de forma máis sinxela e rápida posible, que hai que ver a súa viabilidade, que se necesita que o mismo Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana aproveitaría tamén non só a nosa sinerxia con Vigo e Pontevedra, sino tamén unha conexión con Braga e o Porto, facilitando que Vigo deixe de ser unha estación termo para convertirse nunha estación que permita conectar tamén con Vilagarcía, tamén con Portugal, e darlle unha dinámica que necesita Galicia e que necesita o sur, en concreto Ourense e Vigo, para desenvolverse plenamente. Sei que é unha iniciativa que vai xerar consenso, é unha cousa moi positiva neste plenario que existan iniciativas desta natureza. Sabemos que é necesaria, pero non suficiente, pero, bueno, en todo caso, que o consenso sexa o modo de actuar neste plenario e que se deixen aparte as teimas, señor alcalde, con ex compañeiros ou mesmo con compañeiros que estamos aquí de outras formacións políticas e traballadores. Gracias. Yo no sé, señor Villarino, cómo dice semejantes cosas, es decir, déixese xa de teimas con excompañeros, sin embargo, critica con ferocidad el señor Villarino a los tránsfugas del PSOE en su partido. O sea que cuando hay tránsfugas en el PSOE se puede actuar con una crítica voraz y si son tránsfugas de Democracia Ourensana, déixese de temas, de teimas, señor Jácome. Oiga, pero usted de qué va? Bueno, vamos ya con el siguiente turno, que serían no adscritos. Sí. Ah, no adscritos, perdón. Ah, perdón, no, me confundí, es Ciudadanos, porque es una ponencia sí conjunta, es una moción de un debate conjunto. Ciudadanos, y en este caso Democracia Ourensana, es que no sabía que yo sepa, Ciudadanos le presentó esto a los demás partidos y solo Democracia Ourensana dijo que sí, fue algo así. Vale, cuando quiera. Efectivamente. Gracias, señor alcalde. Ben, eu vou a facer un breve resumo de por que presentamos esta moción precisamente desde Ciudadanos e desde Democracia Ourensana, e é que, bueno, no transcurrir destas últimas semanas, todos recibimos, todos os grupos políticos, unha reflexión que facía o Foro do Liceo, colectivo que de máis de 16 integrantes desta cidade que están constantemente traballando e pensando no futuro de Ourense, desde a transparencia, desde a reflexión máis absoluta e facéndonos pensar a clase política sobre temas importantes. Neste caso, fannos chegar unha reflexión sobre o que sería a conexión de alta velocidade entre a cidade de Ourense e a cidade de Vigo. A continuación, é o propio Foro do Liceo o que invita a todas as formacións políticas a participar nunha conferencia que dá a plataforma que se crea en Vigo e que defende desde Vigo, pero contando con Ourense, esta conexión de alta velocidade entre a cidade de Vigo e a cidade de Ourense. Eu naquel momento vin que estaban todos os grupos representados e me pareceu interesante e chámenme ingenuo, que quero seguir sendo ingenuo, quero seguir pensando así, me pareceu interesante propoñerlle a todos os grupos políticos precisamente trasladar ao debate público, trasladar a este pleno para que sea un lugar máis deste debate, para que vaya subindo o tono do debate, vaya chegando onde ten que chegar a necesidade de pelear por unha boa conexión da cidade de Ourense coa cidade de Vigo. E en ese sentido, plantéxolle mediante unha carta, e chamo a todos os portavoces, propóñolles precisamente que como cidade pelexemos por esta cuestión e plantexemos unha moción conxunta de todos os grupos, e tamén me dirixo non adscritos, e lles digo que, bueno, pois que teñen a oportunidade, ou temos todos a oportunidade como cidade de defender esta cuestión, porque basicamente penso que temos que defender todos unha boa conexión con Vigo, porque tanto Ourense con Vigo como Vigo con Ourense teñen unha relación directa e diaria moi intensa, históricamente a tiveron sempre, e cada vez máis, non? Desde o punto de vista laboral, desde o punto de vista industrial, desde o punto de vista do ocio, todos temos familia que vive en Vigo, que vive en Ourense, ou xente que a diario ten que moverse dun lado para outro, pero fundamentalmente tamén é para Vigo, que entendemos que a Vigo lle interesa moitísimo chegar canto antes á capital do Estado. E chegar canto antes á capital do Estado pasa por trazar unha liña recta e pasa necesariamente por chegar a Ourense canto antes. Eu insisto que actuei ca mellor das vontades, falando con todos os grupos, encontreime pois que o bloque, que agora o explicará, dixo que seguramente, trasladoume que seguramente votarían a favor desta moción, pero que tiñan unha cuestión relacionada con un debate que surxira en Vigo coa súa formación, bueno, que o expliquen eles, que eu non creo que o teña que explicar, pero que non podería colocar o logotipo para defender isto de forma conxunta. O mesmo, o Partido Popular me trasladou que tiñan un argumento, unha liña argumental diferente e que non podían colocar o logotipo. Pero a miña sorpresa foi cando recibo unha chamada do portavoz do Partido Socialista e me traslada que eles tamén estaban traballando nunha moción en ese sentido, entonces que retiráramos nós esta moción conxunta e que eles presentaban unha moción. E eu digo, pero vamos a ver. Esto que é? Eu ademais invito ao portavoz do Partido Socialista que o explique despois, porque realmente eu non sei se aquí vostedes están por unha cuestión divina e os demais non pintamos nada nesta corporación. Porque que o máis curioso de todo eso, ademais me ofendeu, porque o que lle digo, o que lle traslado por teléfono ao portavoz do Partido Socialista é, oiga, isto é unha cuestión aberta, eu traslado unha carta, traslado unha proposta de moción, o debate, o sea, perdón, o argumento é bastante sinxelo e se vostedes consideran que teñen que engadir algunha cuestión, engadan a esta proposta e plantexámonos unha cuestión como cidade, como estamos facendo, por exemplo, co máster de aeronáutica como cidade, porque eu penso que os veciños agradecerán que como cidade defendamos temas concretos. Pois o que me trasladan a continuación ao Partido Socialista é que eles van a facer unha moción aparte. E se vostedes leen a moción do partido, a moción que presenta, porque finalmente foi Democracia Ourensana o único partido que decidiu que sí, se sumaba a esta iniciativa porque coincidía coa súa línea argumental. Si vostedes leen a moción que presenta Ciudadanos con Democracia Ourensana e a moción que presenta o Partido Socialista, son exactamente as mesmas. E a proposta para a súa aprobación é a mesma. Entonces, o que me pregunto eu é, como é posible que hasta nun tema destos non sexamos capaces como corporación de poñernos de acordo e defender unha postura ante o Ministerio que ao final non deixa de ser máis que pedirlle que fagan un estudio informativo porque nos están plantexando que pa chegar a Vigo primeiro temos que ir besar o santo a Santiago? Como é posible? Muy bien. No adscritos, por favor, va a ser Miguel Carí de los no adscritos. Yo me voy en media hora. Sí. Hola, bos días. Unha cuestión de orden. Como son dúas mocións e eu teño tan pouco tempo, non sei se poderei acumular, se non o total do tempo das dúas mocións, polo menos un poquiño máis de tempo Sí, para transmitir un mensaxe brevemente. Hoy estamos de fiesta que se presenta un nuevo partido político. Bueno, desexo toda a sorte do mundo, eso tamén é certo. A ver, antes unha cuestión de orden tamén con Pepe, non sei se foi unha descoordinación, atravesou do correo, que penso que che mandei unha contestación. Pepe, non me está atendendo. Penso que che mandei un correo, igual estuve eu equivocado, dicindo que estaba disposto a firmar a moción, estaba totalmente conforme. Bueno, eu simplemente quero transmitir un mensaxe últimamente estuve lendo sobre cuestións relacionadas coas áreas industriales no eido da economía, e atopei unha cousa certamente importante, e é que o que se conocía antes como as coroas metropolitanas están un pouco en declive por falta de chan, por encarecemento do chan, e está empezando a relocalizarse industria no que se conoce como as franxas periurbanas, que son cidades que a unha distancia media unha de outra, que utilizan os seus recursos dende o chan disponible, recursos de ocio, recursos para ser cidades dormitorio, e esos conforman o que son as grandes áreas industriais. En Galicia estáse, digamos, desenrolando a gran área industrial do sur de Galicia e esa a capitanía Vigo, unha cidade que no seu entorno metropolitano anda en torno ao medio millón de habitantes. E aí está o futuro de Ourense, é dicir, o futuro de Ourense poder formar parte da área periurbana de Vigo. E se non, estamos abocados a morrer. Eso está clarísimo. E a primeira das requisitos que ten que ter participar nunha área periurbana é as comunicacións, a axilidade. Estar a un tempo de distancia por tren de Vigo de en torno a 20 minutos, eso é fundamental para que Ourense se poda sumar a esa gran área industrial do sur de Galicia. Se non, teremos que ceder hacia o resto das cidades ou vilas do eixo atlántico, que é o que está absorbendo prácticamente a Vigo. Polo tanto, sempre defendimos que era necesaria unha liña de alta velocidad que comunicara Ourense con Vigo en 20 minutos. Esa liña ten que ser necesariamente, dentro das opcións que había, a que pasa por Mondariz, porque conecta coa salida sur de Vigo, que é un proxecto no que se está traballando para conectar Vigo con o Porto e o eixo do norte Portugal-Galicia, e en ese sentido Ourense ten que formar parte deso. Por lo tanto, é digamos que algo no que temos que estar todos, ter ese concurso de opinión e estar todos remando para pedir isto e concienciar a sociedade de que isto hai que facelo. É unha inversión tremenda. Creo que costaba máis, bueno, non quero poñer cifras porque seguramente me trabuco, pero é unha tremenda inversión, pero é a salvación, da nosa cidade, acabando, a salvación de Ourense. Por lo tanto, eu non podo estar máis de acordo con a moción, pero ademais transmitir ese mensaxe. Necesitámolo como mera supervivencia da nosa cidade. Nada máis. Vale, gracias, Miguel Caride. A continuación va a ser Luis Seara del BNG. O importante non é quen é o pai da criatura, sino o resultado, non? E a verdad que gastou 5 minutos para xustificar por que os demais grupos non quixemos adherirnos á súa proposta. Estas cousas, ademais, cando se fan sin querer, digamos, acaparar máis protagonismo do necesario, tamén se fan vía declaración institucional e non pasa absolutamente nada. En todo caso, nós queremos introducir outro tipo de debate, porque se non o facemos nós, non o fai ninguén. Mire, levan anos engaiolándonos co AVE, eternos debates nos que as forzas políticas de obediencia estatal cambian de posición como de camisa en función da coxuntura política no Estado. O mesmo saen de manifestación detrás dunha pancarta pedindo o soterramento, como estaban na oposición en Madrid, que aplauden unha proposta que segue a condear os barrios da Ponte ao 21. Ou o mesmo dan por bo que o AVE entre desde Taboadela pola vía actual entre marquesinas e pasan a defender con vehemencia a variante exterior. Pero o debate máis recurrente é o dos prazos. Cando chegará o AVE? Anos de mentiras e enganos nos que, mentras estábamos atentos a ese señuelo que nos estaban pondo aí do AVE, os gobernos, hai que dicilo, antes Partido Popular e agora PSOE, ían paseniño e progresivamente desmantelando a rede ferroviaria interna do país. E como disto PSOE e PP non falan, é do que nós queremos falar hoxe. Os servizos públicos son a ferramenta chave na construción de sociedades igualitarias, con igualdade de oportunidades, salvando diferenzas económicas, sociais ou territoriais. E por esta razón non podemos permanecer como simples testemuñas do último suspiro da vida do ferrocarril como servizo público. O ferrocarril tal e como coñecemos ata agora sempre foi o enlace entre o rural e grandes núcleos de poboación, o medio de transporte de referencia para a clase traballadora e a mellor opción, a máis económica, no transporte de mercadorías. As estacións son punto de unión para a sociedade e lugar de referencia en cidades e vilas. Dentro da rede ferroviaria estatal, Ourense foi históricamente un importante nó ferroviario no que conflúen varias liñas que comunican Galiza co resto do Estado e tamén bifurcan cara a todo o territorio galego. As liñas que atravesan a provincia son a vía de entrada e saída de viaxeiros e mercadorías polo norte peninsular e tamén, hoxe máis que nunca, da capital e resto do Estado. Actualmente asistimos a un desmantelamento progresivo do sector ferroviario como servizo público por parte das empresas públicas do Estado directas, dependentes directas do Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana. E se este dato é xenérico para afectar a todo o sector a nivel estatal na provincia, evidénciase no peche de estacións, diminución da circulación, merma de persoal, desvío de cargas de traballo nos talleres de fabricación e mantemento, externalización de obra e mantemento da infraestructura ferroviaria. A situación do sector ferroviario do ferrocarril como servizo público en Ourense é altamente crítica. Estase a ver ameazado coa súa desaparición para poñelo en mans privadas. O servizo público de media distancia na provincia foi prácticamente desmantelado debido á mala xestión ou intencionalidade, eliminando empresas públicas ferroviarias, eliminando circulación e programando outras de xeito que fosen totalmente inoperantes e carentes de funcionalidade para a poboación. Hoxe, axudados pola pandemia, só quedan circulacións residuais, creando o escenario perfecto para xustificar a merma de reposición de persoal, imposibilitando a reposición de circulación e, ao mesmo tempo, culpabilizando paradoxicamente á cidadanía como non demandante dos servizos ferroviarios. Na provincia de Ourense xa só queda como estación aberta e con persoal a de Ourense Empalme. Os talleres de Renfe en Ourense foron ata agora un enclave estratéxico e de referencia dentro da rede estatal do ferrocarril cun importante número de traballadores e traballadoras, sendo un dos motores económicos da cidade. A reducción de persoal tamén afecta ao mantemento de material ferroviario altamente avellentado. O ferrocarril debe seguir sendo un servizo público de propiedade pública no que debe de primar por riba de outras consideracións económicas ou de intereses particulares o beneficio social que este medio de transporte supón para o conxunto da comunidade. Desto queríamos falar na primeira quenda, porque desto precisamente é do que ninguén fala e este é a triste e cruda realidade que estamos a padecer. Desmantelamento progresivo do camiño de ferro do ferrocarril no noso país. Muy bien, a continuación, el Partido Popular no interviene en este debate, el Partido Popular, y ahora hablaré por parte del grupo de gobierno y como Democracia Sana también, pues hablaré yo. No estoy de acuerdo en lo que dijo Luis Seara, la verdad que non estoy de acuerdo en casi nada que dixo Luis Seara, que empezó diciendo o importante non de quen é o pai da criatura, senón el resultado. No, el pai da criatura sí que es importante porque es bueno que se sepa de quién son las ideas y quién defiende ciertos postulados. Obviamente esto no es una idea que puedo decir mía, ni mucho menos, es una idea multigénesis, es una idea que partió cuando se empezó a hablar, yo creo, del AVE por esa línea, Cercedo, pues realmente no sé cuándo fue el año, pero sí que es verdad que como partido político, el primero que como partido político saca esa bandera, enarbola la bandera de hacer un AVE directo entre Orense y Vigo, sí que es Democracia Ourensana. ¿Y por qué digo esto? Porque lo que es medible no es opinable. Si ustedes van a internet podrán ver que ya en el año 2018, y esto empezó en el 2011 cuando lo reivindicamos, si ustedes van a internet podrán ver y ponen en Google o en cualquier buscador lo siguiente: Caballero Jácome Ave Vigo Ourense. Verán que en abril del año 2018 tuve una recepción de Caballero en el que yo le proponía que teníamos que hacer un frente común, incluso le propuse hacer una manifestación simultánea al mismo tiempo entre Vigo y Ourense, que al final Caballero pues no aceptó. Al principio dijo que sí, pero luego hizo caso omiso, en donde realmente pedíamos que el AVE era fundamental entre Vigo y Ourense. Pero realmente nosotros venimos reivindicando el año 2011, del año 2011, ¿no? Cuando Araújo, yo realmente ya no me acordaba, que me había dicho ¿estáis a favor de esta moción? Le dije, por supuesto que sí, pero no me acordaba que íbamos a firmar conjuntamente la moción. No es que nosotros compartamos los postulados de Ciudadanos, sino que realmente estos son los postulados que llevamos defendiendo 10 años. Nosotros entendemos que un AVE directo entre Orense y Vigo es vital para Orense y es una prueba más de discriminación que hay. Realmente a quien más perjudica es a Vigo, porque realmente Vigo necesita como agua de mayo la conexión directa, obviamente una conexión directa con Orense y posteriormente, obviamente, con Madrid, y no tienen que hacer bordeo, pero a Orense también le beneficia muchísimo. A Orense le beneficia muchísimo porque entonces Orense sí que sería la estación central de Galicia, es decir, en el momento que el AVE tuviera una línea directa a Vigo y otra a Santiago, pues entonces la estación central sería la de Orense, volvería a ser la estación de Empalme. Aquí se bifurcarían los trenes, unos hacia Vigo y otros hacia Santiago y Coruña. Además tendríamos más frecuencias, seguramente acabaríamos teniendo más frecuencias que tanto Vigo que Santiago y Coruña. Orense sería la ciudad con más frecuencias de Galicia, porque se unirían los trenes de Coruña y Vigo, de los trenes de Coruña y Santiago y los de Vigo por otro lado, los que hicieran Empalme, pues obviamente ya sería esa frecuencia, pero los que fueran directos sí que pararían a Orense y tendríamos más frecuencias que los demás. Y aparte de eso, la calidad de vida de Orense y la revalorización de Orense sería importante, porque si nosotros tuviéramos Vigo a media hora, significa que estaríamos a media hora de la playa. Orense en su día estaba a hora y media de la playa. A hora y media de la playa, que es algo muy importante, la costa, da muchísimo valor a las ciudades, ¿no? De hecho, más de la mitad de la población vive en la costa, en el mundo. Bueno, pues nosotros antes teníamos la playa Orense a hora y media. Vale, porque yo recuerdo cuando antes hablaba de las distancias por kilómetros, ahora ya se habla por tiempo, pero antes por kilómetros. Cuando llegué a Estados Unidos en el año 80 y pico, me llamaba la atención que se decía Boston está a 2 horas. Yo decía, qué raro, 2 horas. En España todo el mundo hablaba de kilómetros y eso ahora cambió. En España también ahora se empieza a hablar de tiempo y no de kilómetros cuando se habla de las distancias. El caso es que nosotros antes teníamos Vigo a hora y media, ahora tenemos Vigo a 1 hora, todo el mundo dice que Vigo está a 1 hora, nadie dice hora y media, gracias a la autovía. Y si tuviéramos el AVE, tendríamos Vigo a 25 minutos. Es decir, Orense tendría la playa a 25 minutos. Eso sería realmente la leche, ¿no? Aparte de que tendríamos tamén unha conexión con Oporto e con Lisboa, e aparte que seríamos la estación central de Galicia. Bien, nosotros llevamos reivindicando esto, vimos que era vital y para nosotros es más importante invertir 200 millones de euros en una línea directa entre Orense y Vigo que hacer una estación. Por eso siempre priorizamos que era más importante la línea directa entre Orense y Vigo mejor que la estación, porque la estación no deja de tener un gran componente ornamental y porque la estación no va a cambiar nuestra calidad de vida. ¿Qué ocurre? Que si no podemos elegir y el Estado español no nos da el AVE directo Orense-Vigo, coño, por lo menos que nos inviertan la estación. Por eso reivindicamos una estación como Dios manda, que ahora mismo Orense no tiene ni AVE directo a Vigo, ni tampoco estación. Mientras que Vigo sí que ya tiene una estación de lujo. Fíjese qué mal invertimos los españoles y los gallegos, pero los españoles en realidad. Si hubiéramos gastado el dinero de la estación de Vigo y si retiráramos el dinero que en principio se prevé para la de Orense, que suman casi 300 millones de euros, con ese dinero ya podíamos tener el AVE directo. Y podríamos tener un AVE directo Orense-Vigo, aunque no tuviéramos estación porque es más importante la línea que la estación. De hecho, uno de los aves con más frecuencias que tiene en España a Madrid es el de Valladolid y tiene la estación antigua, que es casi como la de Orense. Porque lo importante, obviamente, es la línea. La línea va antes que la estación. Es como si en un campo de fútbol, antes de hacer el campo, hacemos las gradas. Pues esto es lo mismo. O sea, le hacen una estación de la leche a Vigo cuando no tiene línea directa con Madrid. Es realmente algo, esto solo ocurre en España. Esto solo ocurre en España. Haces la grada antes que el campo de fútbol. Ya tiene habido casos así en España. Fíjese lo que hicieron los portugueses. Tienen previsto hacer una línea desde Oporto hasta Galicia. ¿Y qué hacen? Hacen una parada técnica, el AVE, en el aeropuerto de Matosinhos, porque es vital. Aquí nosotros hemos hecho un AVE y a nadie se le ocurrió plantear que tenía que hacer una parada en Lavacolla. O si ahora hacemos un AVE entre Orense y Vigo, sería fundamental una línea o una lanzadera a el aeropuerto de Vigo. Bueno, pues realmente diseñamos mal las cosas. Repito, si nosotros el dinero de las estaciones lo gastáramos en más líneas, sería muchísimo mejor. Defendemos, obviamente, una conexión con Vigo, sería vital Orense valdría más, Orense valdría mucho más, y es una pena porque, como bien dijeron aquí, de hacerla, de decidirlo hoy, a lo mejor nuestros ojos lo verían dentro de 10 años. De decidirlo hoy. Es como lo del cambio climático. Es decir, si hacemos las cosas bien, podemos frenar el calentamiento global del planeta 1 grado o 2. Si lo hacemos bien. Eso realmente la cosa, lo difícil que es, ¿no? Habría que hacerlo de forma radical para bajar la temperatura del planeta, pero todo indica que no va a tener parada. Bueno, pues nada más. Este es lo que yo quería comentar en esta moción. Y vamos ya con el segundo turno. Por desgracia, en Orense seguimos siendo la cenicienta y seguimos discriminados por el Estado español y la Xunta de Galicia. En el segundo turno, de nuevo, PSOE y Ciudadanos empiezan defendiendo la moción ya en el segundo turno. Señor Villarino, del PSOE. Bueno, acábame de suxerir que o fiche o MITMA, a vostede. Como Que o fiche o MITMA, o Ministerio de Transportes, a Axenda Urbana e Mobilidade, porque parece claro que vostede ten a boliña máxica que vai... Que es un chascarrido, ¿no? Non sei, vostede... Como el que usted me decía que yo no hiciera. Interprete, claro, no, un pouco como me dice, no hagas chascarrido, y ahora lo hace usted. No, unha cousa é chascarrillo, outra cousa é degradar a xente. Vostede degrada as persoas. E eu, cando me dice que eu critico e vamos, hombre, e ese tipo de expresións tan manidas... ¿Por qué no cuentas lo que le dijiste a Araujo sin micro? ¿Por qué no lo cuentas? Ah, sí. Puedo contar. Ademais, voulo dicir personalmente. Araujo minte. Pero me parece que entrar nese debate non merece a pena. E direillo despois tamén, non? É dicir, o único que fixen no seu momento, cando aparece con esa moción, dicirlle que nós teñemos unha moción prácticamente idéntica, e é lo que me dice que as fundamos e que fagamos o que queiramos. Eu non me vou a poñer a modificar a moción de ninguén, baixo ningún concepto, e vou dicir nin a Araujo nin a ninguén que retiren unha moción que fan eles. Non se me ocurre, Pepe, non se me ocurre. E non podes dicir que é verdad porque non é verdad. Ahora, para o que estamos aquí, estamos falando dunha moción para que se faga un estudo informativo e despois estamos aquí escoitando pois quen se atribúe méritos. Nós non queremos ningún mérito, si non o temos. Si nós o único que estamos facendo é o mesmo que está facendo Ciudadanos, parte do que está facendo o alcalde, que é trasladar Unha petición que fai un grupo, que é unha plataforma que está propoñendo que a liña vaia por Mondariz. Unha plataforma? Sí, unha plataforma. Pero que plataforma? Unha plataforma que é a que deu todos os datos desta moción que vostede asina. Ou se non lea o que asina. Hombre. Entonces, nin máis ni menos, o que estamos dicindo é que os datos que fai, por certo, un técnico que é enxeñeiro, que ten nome e apelidos, Xosé Carlos Fernández Díaz, que foi o que de base fai estas mocións, porque nós o único que facemos é coller a información que nos traslada, porque entendemos que é unha información acaída, e porque o que facemos con elo simplemente facer unha moción para facer un estudio informativo, pero basado en alguén que sabe, porque vostede fala, pero non sabe. Vostede acaba de dicir que cos cartos da estación de tren se podía facer a liña. Moi ben, cantos quilómetros hai por a proposta que se está facendo ata Vigo? Sabe cantos? Leu a moción? Ou sabe ao ollo? A ojo. E cantos son? A ojo. Cantos son? A ojo. Dígollo eu, son 86. E con un prezo medio do que está saíndo en España, que xa veremos o que sería, de 20 millóns de euros por quilómetro, se lee 1.720 millóns de euros. Un pouco máis que a estación de Ourense, eh? Un pouquiño máis. Non é falar e dicir calquera cousa. Hai que saber de que se fala. Eu non son un técnico, eu collo os datos que me dan e traigo unha proposta. Esta proposta é respaldada ademais por xente bastante respetable. O presidente é Bieito Ledo, unha persoa que no ámbito da cultura o é casi todo en Galicia, ou Víctor Freixanes, o presidente da Real Academia Galega, que teñen a sensibilidade, non os coñecementos técnicos, pero sí a sensibilidade para pedir que todo o mundo se una para facer algo que beneficie tanto a Ourense como a Vigo. 14 persoas están nesta plataforma. 6 de Ourense, 8 de Vigo, as 6 de Ourense máis ben afincadas en Vigo, porque o impulso está vindo desde alí, non está vindo de Democracia Ourensana. A ver se vamos pensar que Democracia Ourensana é o autor desta iniciativa. Esta iniciativa é unha iniciativa dunha plataforma que todos coñecemos e que asina co seu sello Democracia Ourensana, unha iniciativa que redacta Pepe Araújo, que redacta o Partido Socialista sobre a base dos mesmos datos, pero que despois o Partido Socialista non se atreve a facer unha modificación dunha iniciativa de Ciudadanos porque non nos creemos con esa competencia. Non hai máis. Por que non se unen os outros? Terán os seus motivos. O Bloque acaba de explicalos. Un modelo global de tren basado por nunha estrategia do Bloque a nivel xeral que podemos compartir ou non, pero que é lexítima. Dios mío. Que fai o Partido Socialista? Levar adiante unha iniciativa respaldada por persoal do ámbito da cultura, persoas destacadas e ademais por informes técnicos. Non temos ningún problema con ninguén <laughs> e queremos que todo o mundo poda aprobar isto. E quen non o queira facer, pois é moi libre de facelo. Nada máis. Gracias. Señor Villarino, esta plataforma reivindica el tema del AVE en los últimos meses. Nosotros, obviamente, apoyamos esto, pero es que nosotros llevamos reivindicando el mismo punto 10 años. Entonces, lo que no quiere decir es que nosotros copiamos, hombre, en tal caso será al revés, será al revés. Hombre, llevamos 10 años reivindicando un AVE directo Orense-Vigo. Bueno, señor Pepe Araújo, cuando quiera. Miren, eu veño aquí a debatir en público e cando me sento aí non debato, quer dicir, e me molestan os comentarios que se poden facer en baixo e teño o meu punto de mala leche como pode ter calquera. Pídolle disculpas se lle falto ao respeto. Pero non lle mentín nada, nin mentín en ningunha cousa. Vale? A partir de aí, vostede recibiu a moción de Ciudadanos con unha carta e vostede, casualmente, ten rexistrada a moción antes de que a presentáramos nós, porque eu perdín o tempo en falar con todos vostedes para ver si podíamos facer unha presentación conxunta dun tema estratéxico para esta cidade. E vostede non sabe facer eso, pola razón que sea, evidentemente, vostede non ten a capacidade de traballar en unha clave estratéxica para a cidade. Pois así lles vai, porque díganme vostedes si este tema non poderíamos encontrar o consenso de todos os grupos políticos para trazar unha línea recta entre Ourense e Vigo para pelar por alta velocidade diante do Ministerio. E a partir de aí, eu rógolle que non me faga comentarios en baixo, non me provoque debates cando estamos aí cerca, porque teño o meu punto de mala leche e me reboto, e ademais me parece moi desagradable nin de vostede nin de ningún compañeiro, porque si lles molesto aí cámbiome de sitio, eu sei estar solo perfectamente. E aquí non veño a facer amigos, insisto, veño a debatir públicamente, e a vostede lle teño demostrado varias veces que o respetaba, pero non me tire do aire, eh? A partir de aí, eu penso que este tema ten que ser defendido por a cidade de Ourense e por a cidade de Vigo. E tamén é certo que a pelota está no tellado do Partido Socialista, que é quen goberna ahora no Estado, pero que ademais de todo eso, é unha cuestión que ten que defender a alcaldía de Vigo tamén, que por ahora, por o que nos trasladaron nesa exposición, esta Esta plataforma que se constituí en Vigo, da que quitamos o argumentario, esa plataforma nos traslada que de momento a liña argumental de Vigo vai por Cerdedo, non vai por facer unha liña recta que é o que plantexa esta plataforma por Mondariz. E eu penso que é unha oportunidade histórica que non podemos perder. De entrada, o que nos quedou claro a todos é que durante 10 anos, no mellor dos casos, non vai pasar absolutamente nada, nin por Cerdedo, nin na liña recta. E o que vimos a pedir aquí hoxe é que se faga ese estudio informativo. Polo tanto, teño que votar a favor da moción que presenta o Partido Socialista e, si queren, retiramos a outra. Vamos, non, ahora non a podo retirar, porque o logotipo de Democracia Ourensana tamén se puxo alí, pero en todo caso, si é por poñerse medallas, señor Villarino, vaya correndo vostede a Madrid o luns a pedir isto e que o Ministerio o incluya dentro dos presupostos. Moitas gracias. Muchas gracias. Yo recuerdo que incluso en Auria Televisión, Miguel Caride, ya hace años, ya había hecho un reportaje de este tema entrevistando al ingeniero. ¿Recuerdas, Miguel? Hizo un reportaje ya, pero ya hace años, no sé, hace 5 años me parece, o no sé cuántos. Ya con este tema que nosotros reivindicamos, que traen ustedes aquí, que nosotros llevamos reivindicando años aquí. Y en la Diputación, cuando estuvimos diputado, en la Diputación también llevamos varias mociones de estas, al menos una. Señor Laureano Bermejo, no ha escrito cuando quiera. Pues a la vista de esta moción, pues por supuesto que sí. Sí, por supuesto que sí. Y sí siempre, ¿eh? Todas las que sean mociones que sean en positivo van a tener mi sí. Y este sí va a ser en mayúsculas, porque me parece superinteresante y supernecesario, habida cuenta de la cantidad de población que tiene Vigo, que es la ciudad que más población tiene de toda Galicia, y unir esa posibilidad con la población de Orense, que es la tercera, pues me parece súper ventajoso y superinteresante. Pero también es la pena de que este sí no se ha hablado con todos, no se ha buscado el consenso de todos y no se ha buscado la unidad de todos los grupos políticos, porque yo no discuto que se haya hablado con otros partidos políticos, pero desde luego conmigo nadie habló. Y es una pena porque en este caso sí hubiesen tenido mi consentimiento y mi afirmación y, repito, yo creo que es una moción en positivo por ambos grupos políticos, entonces no cabe otra cosa que no sea un sí. Gracias. Muy bien. A continuación, por favor, Luis Seara del BNG. Sí, bueno, eu decía antes o que é importante é o resultado, e eu creo que o que nos debe de satisfacer a todos, eu espero que ao final sexa así, seguro que vai a ser así, é que todos votemos a favor das iniciativas, co cal eu creo que queda claro que os representantes públicos da cidadanía de Ourense respaldan esa proposta, non? Outra cousa é os debates que cada un lexítimamente queiramos dar, non? A min particularmente non me agrada nada a frase esa de que mexan por nós e hai que dicir que chove, basicamente porque fala dunha Galiza resignada á súa sorte, e eu non comparto que a poboación galega sexa unha poboación resignada, porque o problema non está na poboación, está no poder político, no seu entreguismo a Madrid ou en actuar como unha simple deputación, non? Abonda a ver como lle vai a vascos e cataláns. Pero non compartindo esa visión da realidade nin o vitimismo do alcalde, o certo é que se ríen de nós, non? A provincia de Ourense ten a menor renda per cápita por habitante das 4 provincias do país. Pola contra, pagamos o billete do Avant máis caro de todo o Estado, por exemplo. Un tren o Avant que está sendo utilizado maioritariamente por estudantes e funcionarios que teñen que desplazarse a Santiago a diario, e digo eu, como é posible? E, por certo, que foi daquel acordo no Parlamento galego que incluía un abaratamento do 30%, unha mellora nos horarios, reformular as condicións do uso do bono e ampliar as frecuencias horarias? Está moi ben reclamar unha conexión con Vigo a través do AVE. Eu xa lle digo que nós vamos a votar que sí, que nos poña en 25 minutos, pero é enormemente importante para a vertebración do noso país recuperar o ferrocarril como servizo público e de calidade, un servizo chave para a cidadanía e singularmente para Ourense e toda a súa poboación rural que se ve ameazada polo despoboamento debido á falla de servizos. Porque, efectivamente, aquela canción de vaya, vaya, aquí no hai playa, resulta que chegamos en 25 minutos a Vigo, pero non temos como chegar a Carballiño, non temos como chegar a Ribadavia, e a min eso sí que me parece verdadeiramente lamentable. E por iso nós queremos traer aquí este debate, porque é un debate que non se pode obviar, non se pode obviar. Precisamos, por iso, reclamamos tamén no Parlamento español investimento para a implantación de cercanías e a modernización ferroviaria nun país o noso que acumula un retraso considerable na modernización da súa rede interna en comparación con outros territorios. Porque Galiza non conta cunha rede de cercanías, algo que é moi difícil de explicar para un goberno que presume de ter multiplicado a partida para modernizar este servizo. Este é o panorama desolador en torno ao ferrocarril no noso país, de aí que sexamos enormemente escépticos a respecto de que se vaia a facer unha conexión distinta á actual entre Ourense e Vigo, tamén o digo. Pero, como di o refrán, o que non chora non mama, e en todo caso por nós que non quede. Nós votaremos a favor das dúas propostas. Muy bien, pues yo creo que ya está todo dicho en este tema, porque el PP hoy no va a intervenir. Laureano, ¿quiere decir algo? Sí. Vale. No, que al parecer Laureano dijo que no se le había dicho nada y que al parecer le llegó al correo electrónico, ¿no? Vale, pues ya está. Dice que entonces que fue su culpa y todo eso, y nada más. Bueno, pues nada más, vamos a mostrar esta moción. Votos a favor de esta moción. Ah, no, perdón, vamos, que son dos mociones, perdón. Lapsus, hay tantas cosas aquí. Bien, la primera que vamos a votar a favor, perdón, otro lapsus freudiano. Es la moción 6.7 del PSOE sobre esta moción, que dice literalmente: moción do Grupo Municipal do PSG-PSOE sobre o impulso dunha nova liña ferroviaria entre as provincias de Ourense e Pontevedra. Votos a favor? Bueno, unanimidad de los presentes. Y ahora vamos a votar la 6.9, que es moción conxunta do Grupo Municipal de Cidadáns e de Democracia Ourensana relativa á conexión ferroviaria de alta velocidad Ourense-Vigo. Votos a favor? También por unanimidad. Bien, vamos ahora con otro tema que es curioso porque es una moción en la que hoy se enuncia en un segundiño, por favor. Hoy se anuncia eso, se filtró a prensa que qué curioso lo que son las coincidencias en la vida. Hoy se anuncia que se presenta un partido político nuevo, de los tránsfugas, que se presentarán a sus lunes, y hoy es el día elegido para que uno adscrito, en este caso María Dibuja, pues haga una moción y presente una moción, porque tienen derecho a presentar una moción cada no adscrito tiene derecho a que una vez de cada 5 plenos tiene derecho a presentar una moción, y la presenta el mismo día que hace el partido político, que anuncian el partido político hoy. Pero no es por lo que yo hago referencia hoy a esto, sino porque, al parecer, a mí todavía no me ha llegado la nota de prensa, todavía no me llegó la nota de prensa, pero hay otra nota de prensa hoy, fíjense qué casualidad. Es curioso que hoy llega, hoy todo el día las casualidades. En Yenca, una nota de prensa, el mismo día que los tránsfugas anuncian que se van a presentar a las elecciones con un nuevo partido político, es el mismo día que la Audiencia Provincial de Ourense archiva la denuncia de ellos. Al parecer no ha llegado la, a mí no me ha llegado la nota de prensa, que deberían, bueno, a ver, pero al parecer lo acaba de mandar el TSJ en nota de prensa, el mismo día que la audiencia archiva la denuncia que hicieron los tránsfugas contra mí, acusándome de todo. Bueno, pues eso al final fue a la audiencia y la audiencia lo acaba de archivar, lo acaba de anunciar que lo archiva. Con lo que fíjese qué curioso, yo no le di mucha importancia cuando me denunciaron, ustedes lo recuerdan bien, y tampoco se lo doy a este archivo, porque como yo sabía que no hay nada, ahora queda vivo lo otro, que es muy parecido a este. Nosotros entendemos incluso que se puede pedir el archivo porque es prácticamente lo mismo, y siempre lo dije, tengo preocupación cero porque quien sabe cómo están las cosas soy yo. Pero es curioso como el mismo día que anuncian el partido, es el mismo día que la audiencia da carpetazo a lo que fue aquel golpe de Estado. Pues fíjate, y qué curioso que además salga aquí en un pleno, siempre sale en una víspera, otra vez salió el 5 de enero, y hoy sale en esta víspera que es viernes, antes de la semana de San Martiño. Qué curiosidad. Pues le repito, aquello todo que se originó en el año 2020, como un golpe de Estado en que decían que me iban a venir a detener, que yo siempre dije sí, en helicóptero, ¿no? Que me iban a venir de helicóptero por tierra, mar y aire, pues queda archivado por la audiencia, no por un juez, por la audiencia, que son 3 jueces. Pues impresionante, ¿eh? Impresionante. Todos los que ustedes que me acusaron, que me pidieron la dimisión, no me pedían la dimisión, no decían que hicieron aquí y 24 y 27 me pedían la dimisión, me llamaron de todo, ¿eh? Me injuriaron, me llamaron de todo. Y resulta que ahora lo archivan. ¿Qué tiene que decir eso, señor Villarino? ¿Qué tiene que decir? Y tú, Luis Seara, ¿qué tienes que decir? La audiencia lo archiva. Tú ya habías hecho ya sentencia, ya has hecho sentencia. Es más, incluso en las asignaciones a grupos ya tomaste medidas cautelares, que no vaya nada pa Democracia Ourensana que roban. Y ahora esto que lo archivaron. Ay, Dios mío, ¿cómo archivar? ¿Cómo habrá que esperar o qué? Si archivó la audiencia no cabe recurso ya. En este caso no cabe recurso. Hombre, no sé si se puede ir al Supremo o si puede ir a Bruselas. Eso ya no sé si hay en el Supremo o Bruselas. Bueno, ¿eh? A Estrasburgo, non sei se pode ir a Estrasburgo, perdón. Bueno, pues ahora vamos a con una moción de María Dibuja como no adscrita, y es la moción, qué curioso, qué coincidencias en la vida. Es la moción 6.8 y es moción da concelleira no adscrita María del Mar Fernández Dibuja relativa a implantar na web do Concello un apartado de transparencia que facilita ao cidadán o acceso a todos os indicadores exixidos pola lei. María Dibuja, cuando quieras. Buenos días a todos y a todas. Señor alcalde, usted conoce la canción Despacito, ¿verdad? Fue muy sonada este verano. La moción que presentamos hoy aquí... Este verano no, fue hace Bueno, pues sería hace dos veranos. Yo es que este verano estuve más en casa. La moción que presentamos hoy aquí solicita del Pleno el que se incorpore lo antes posible a la nueva web del Concello un enlace a una página exclusiva de transparencia municipal, al igual que existe ya en la de Turismo Ourense. Si ustedes entran con sus móviles en ourense.gal, entenderán perfectamente lo que estamos solicitando. Transparencia no es retransmitir los plenos en bucle para proporcionar contenido a una televisión instrumental o hacer de la nueva web municipal un apéndice de las redes sociales del alcalde. Transparencia es tener informados a nuestros vecinos de lo que hacemos con su dinero cada día. Y esa información tiene que estar perfectamente organizada, comprensible y accesible. Por esto mismo solicitamos que de un único enlace transparencia se acceda directamente. La normativa establece que los concellos cuenten con dicho portal, no datos desperdigados por toda la web como está ahora. Un portal donde se publique la información que exige la ley, es decir, 72 indicadores perfectamente organizados. Buscar los indicadores de transparencia en su nueva web es tan dificultoso que en vez de trasladar transparencia, traslada opacidad y secretismo. La misma opacidad y secretismo que traslada el aún desconocido para algunos Gonzalo Pérez Jácome, alcalde a toda costa. Cuentas oscuras, informaciones ocultas y constantes conspiraciones que quedan perfectamente reflejadas en su tan cacareada nueva web, hipertrofiada, ineficaz y farragosa, pero que refleja la metáfora perfecta de la gestión de este alcalde a toda costa y, por supuesto, de quienes lo apoyen. La entrada a esta web parece la punta de un iceberg, lamentable y triste. Promesas incumplidas, demagogia y despilfarro obsceno. Gonzalo Pérez Jácome, alcalde a toda costa. Desconocido aún para algunos y parte de los votantes de su partido. No diferencia el deber y servicio público de sus intereses privados, ya que los administra como si fueran suyos. Define usted esta nueva web como diseño más moderno, user friendly y menú intuitivo. Tiene razón, en una parte se intuye mucho más de lo que se muestra. Y con esta definición tan peculiar incumple más indicadores que el anterior, que no superaba el 40% de sus obligaciones de transparencia. ¿Nos extraña? No. Desgraciadamente, ni a nosotros ni a muchos de sus votantes. Y le voy a poner un ejemplo. Indicador 69. Informe sobre las obras más importantes de infraestructuras en curso. Y hete aquí. Aquí es donde salta la intuición. Parque acuático, termalismo, ciudad romana en las Burgas, circuito de automovilismo, contenedores soterrados, paseo de las ninfas, pensión sin pelotazos, rehabilitación del casco antiguo, embellecimiento de los barrios, escaleras mecánicas a la Milagrosa y más barrios, carril bici, peatonalización, 3 túneles soterrados, parque en disuasorios, parques caninos, ciudad deportiva en el Couto, velódromo, piscina cubierta en Mariña Mansa, piscina infinita en Covadonga y algunas más, etcétera, etcétera, etcétera. Pues el indicador 69 sale un mini informe del 2017. La principal razón es que no se está haciendo nada de lo que se ha mencionado. La siguiente, que la página no se mueve. Transparencia cero. Un precio bastante alto el de esta web, lo que podría haber sido hecho por técnicos de ciclos de mantenimiento de redes y equipos informáticos es un ejemplo más de la ineficacia absoluta. Y me estoy refiriendo a su fallido centro de inteligencia artificial. Y esto, señor alcalde, es absolutamente medible. Señor alcalde a toda costa, está en su mano hacer una verdadera página de transparencia municipal que cumpla con la ley, fácil de manejar por el usuario. Hágalo lo antes posible. Mantendrá usted las ganas con las que en el 2015 expuso con tanta vehemencia al anterior gobierno una moción viva a día de hoy. No incumpla más, señor alcalde a toda costa. Está usted ahí por incumplir el primer objetivo y objetivo estrella de su programa, librarnos de una treintena de años de la saga Baltar. Después continuaré en mi segunda intervención. María Dibuja... Hola, habla? Sí. María Dibuja sabe leer. Bueno, a continuación, por favor, ¿alguno ha escrito? No. A continuación, por favor, Luis Seara del BNG, cuando quieras. Ben, o certo é que logo de meses e meses de anuncios presentouse a nova web que, como ben se recolle na exposición de motivos, di: Ourense deixa de ter unha web do século XX para adentrarse no presente. Anuncio que non debería de sorprendernos, pois xa estamos afeitos a que o alcalde venda proxectos e ideas como pioneiros e revolucionarios cando certo que, bueno, xa están máis que inventados, non? En todo caso, sen entrar en moitas valoracións sobre a nova estética da páxina ou sobre a distribución dos contidos, sí que me gustaría deixar en todo, vamos, claro, o noso máximo respeto aos creadores da páxina polo traballo realizado, pero a realidade é que a páxina adoece de contidos e resulta mesmo frustrante tentar acceder a determinadas seccións e que ditas ligazóns, nalgúns casos, remitan a información da páxina web anterior e noutros directamente a ningures. Falta información, moita información, tal e como recolle a propoñente da moción. Sen entrar polo miúdo en cuestións de índole legal sobre o cumprimento ou non da legalidade vixente, algo que, como digo, figura na exposición de motivos, o certo é que a sección de transparencia adoece dunha clara e alarmante falta de información. Así, na sección de entidade corporativa do Concello. Non é posible coñecer a axenda institucional nin do alcalde nin do resto do grupo de goberno, como tampouco os gastos protocolarios derivados de dita acción de goberno, tales como viaxes, reunións, convites, etcétera. Non existe unha listaxe actualizada do persoal eventual do Concello, o que aparece é con data 1 de xuño de 2021, e tampouco é a diferenza do que figura no título do epígrafe as súas retribucións. Outras seccións integradas dentro do portal de transparencia levan directamente a unha pantalla en branco coa frase páxina non dispoñible. Resulta igualmente imposible acceder aos proxectos que neste momento o Concello está levando a cabo e mesmo poder facer un seguimento dos mesmos. Ofrecer información en tempo real e actualizada da actividade municipal debe ser unha prioridade para o goberno local, aínda que pola concepción que ten o propio alcalde da administración e dos recursos públicos, o seu recelo a dar explicacións sobre as súas actividades fan que sexamos moi pesimistas no que ao cumprimento do punto de acordo se refire. Non obstante, estamos de acordo na necesidade de mellorar a información, os contidos e, por suposto, cumprir cos parámetros establecidos na lexislación vixente no referido á transparencia e acceso á información pública por parte da cidadanía. Vamos a votar a favor, por suposto. A continuación, nada. No, Ciudadanos no hace turno de, no hace turno de su, no hace uso de su turno, Democracia Ourensana tampouco realmente, y no merece la pena. Y PP tampoco, y PSOE sí, Rúa. Poca respuesta a esta moción realmente, prácticamente ninguna. PSOE, cuando quieras. Bo día, señor alcalde. Sí, por nós, evidentemente que ten resposta. Ademais, coa que está caendo unha moción no fondo que vén a falar de transparencia nun personaxe tan siniestro e escuro como é vostede, como vamos a absternos de falar nesta moción? Vostede dicía que se tiña que ir a 1:30, é 1:35. O digo por si, a ver si é que se vai a ir para asinar algún decreto de cese máis, como fixo co noso compañeiro do Partido Socialista. Non lo dude. Non, por hoxe non. Non lo dude. Sí. No, claro, e ademais que estamos intrigados porque, como dixo, esa reunión misteriosa para o luns e ademais dixo eso de que, bueno, que tiña informes que din que no fondo os asesores deben depender da alcaldía, non? Entón eu empezo a ter medo e digo, a ver si lle vai a pedir este imposto revolucionario e esta mordida ao resto do persoal dos partidos políticos da oposición tamén, porque como parece ser que é o que acostuma a facer co seu partido, o partido entre comillas, como ben decía o noso portavoz, pois un está intrigado. Oiga, pero una digo tamén para el reloj, porque para el reloj, para el reloj. Sí. ¿Cómo acaba de decir que es lo que acostumbra hacer con su partido el mismo día que la audiencia archiva la acusación? Y lo dice tan tranquilo y el carajo. Bueno, cuando bueno, quiera, sí. Oiga, O sea, pleitos tengas que ganes, usted aínda oiga, ten unhas entonces yo lo cuantas podría denunciar porque dice algo sin tener base usted. Bueno, pues, ¿Quiere que diga cosas en base de usted? ¿Quiere que diga cosas en base de usted? Las digo. De lo que hacía usted en Maristas cuando estudiaba. Las digo. Sí. Bueno, si vamos a falar do período de Maristas, en fin. En fin, mire, a verdade é que polo que estou preocupado é por unha cousa. Mire, eu venres Reloj, que ven, reloj. Volve a contar o tempo, sí. Bueno, esto de contar o tempo, a verdad, a ver cando sacamos Reloj. adiante Pon el reloj esa outra vez. reforma do regulamento, non? Porque, vamos, non mete nin publicidade, mete vostede nesto. Parouse o reloxo, parouse o tempo. Germán, cambia de plano, por favor. Porque O sea, claro, no, é que este circo, nos formamos parte deste espectáculo, non? Pois vamos botarlle un pouco. E mire, xa postos ao humor, porque é o que nos queda a veces, eu de verdade estou intrigado por esta reunión do luns, porque é que o venres que ven teño casar unha parella e quero saber se me vai deixar, porque como isto de casar é por delegación de competencias, digo, a ver se ahora tamén nos vai a quitar a competencia de poder A casar partir de ahora caso eu todo. Moi ben, vale, vale. E cobrará por elo tamén, claro. Bueno, ben, vamos á cuestión, que aínda me quedan 3 minutos, según iba a decir, según Auria Televisión, pero bueno. Eu agradezo esta moción presentada polo grupo de non adscritos e nomeadamente pola concelleira María de Buja, porque bueno, basicamente ten que ver co que Tribunal de Contas xa di, ese tribunal que seguro que tamén conspira contra vostede, igual que a fiscal xeral do Estado, e claro, porque vostede sei que é un axente secreto que necesita unha protección especial e por eso tampouco pode facer unha declaración de bens porque peligra a súa seguridade, non? Saíu esta semana, lembran todos nun xornal, non? Que se acollía a esto e tal. Bueno, entonces digo porque, claro, di que o 60, non incumpre o 60%, co cual quere dicir que cumpre o 40%, non? Non vou a facer, bueno, podía facer un chiste deses con malos como o seu, que é o chiste do mergullador que viu que morreu porque viu a botella medio chea en vez de vela medio vacía, non? Entonces, bueno, vostede cumple o 40%, pero non cumple o 60%. E digo de dous indicadores legais que é unha norma, como ben apunta na súa moción María Dibuja, que é unha norma nacional, estatal, e outra norma autonómica, non? Son 72 indicadores dos que non cumple, como di vostede, lo medible no es opinable, non cumple o 60% de 72 indicadores como para cumprir outros, non? Eu si lle podo dicir, se non me dá tempo, bueno, aínda algún tempo me dá neste primeiro turno, pero que aparte hai máis, non? Hai que aspirar a máis indicadores, non? E hai, aparte, home, non lle vou a pedir que cumpla esa lei que vostede, como estuvo tanto en Estados Unidos, sabe, a Freedom of Information Act, que está desde o ano 1966, e hai novas leyes de transparencia, non? Tampouco ese rigor. Pero si hai outros indicadores, en total 195 indicadores que eu lle recomendo non simplemente a mellorar esta páxina web, que logo podemos falar tamén da propia páxina web do Concello, non? Pero Pero outros indicadores de Transparencia Internacional, por exemplo, o indicador Index, que pois mire, o seu socio que o mantén a vostede, intenta aplicalo na Diputación de Ourense, o índice de diputacións, que é o Indibis, o índice de Intrac, que é o Dynamic Transparency Index, non? Bueno, pois son en total 195 indicadores, claro, como lle vamos a pedir que cumpla 195 cando non cumple o 60% de 72 indicadores, non? É bastante curioso, non? E eu, si, simplemente neste primeiro turno, remato xa, bueno, cando decía, empecé a repasar algunhas normas de transparencia, incluindo a primeira lei da Xunta do bo goberno da Xunta de Galicia, que fora no ano 2006, no bipartito, simplemente algunhas frases que a verdade daba máis risa, non? Ver e pensar en vostede, non? Comportamento ético dirixido á satisfacción de interés xeral, se falaba de cousas que se manterá unha conducta digna, tratando os cidadáns con esmerada corrección, que se evitará toda acción que poida pór en risco o interés público, non se implicará en situacións, actividades ou intereses incompatibles coas súas funcións, observarán estrictamente o réxime de incompatibilidades previstas na lei. Bueno, a verdade é que empezar a ler normas de transparencia e despois velo a vostede, pois a verdade é que por continuar co espectáculo, pois de show must go on. Nada máis e moitas gracias. Efectivamente, señor Rúa, the show must go on, que venía en nuestro programa electoral. Y de hecho el show must go on está sucediendo en el auditorio porque estamos con actuaciones en el auditorio que están triunfando. Una vez pasada la pandemia es cuando hay que abrir, es cuando realmente había que abrir el auditorio, lo hemos abierto, ya hay 100% de capacidad. Y la próxima actuación es mañana, infantil, y está creo que todo vendido para mañana. Creo que está todo vendido. Bueno, y decirle además que en San Martiño el día 13, tenemos aquí la actuación que es gratuita y ahí se puede reservar ya a través de a taquilla, creo que es punto com. Bueno, pues segundo turno, María dibuja cuando quieras. En el segundo turno, que es de réplica, ¿vas a leer también o vas a hablar? Bueno, buenos días de nuevo. Vamos a ver, lo primero que voy a hacer es una aclaración a la manera que tiene usted siempre de manipular las noticias y de manipular absolutamente todo. Se archiva la causa de instrucción número 3 para concentrarse en la instrucción penal por la querella. En ningún momento se archiva lo que ha abierto para usted la Fiscalía. Y el contencioso dice que se puede abrir otra vez, pero que hay que argumentar de otra manera. Claro, denuncia lo que quieras. No, dice, denuncia lo que quieras otra vez, sí, no te fastidia. Claro. Vale. Tiene usted razón, mire, tiene usted razón como siempre. No vengo aquí a discutir, porque discutir es ponerse a María dibuja interpretando las sentencias. Mire, no la interpreté yo. Mire, le voy a decir una cosa. En esto de discutir me gana usted por goleada. Y no me voy a poner a su altura. Bueno, lee un poquito, anda. Vale, es lo que voy a hacer. Decía al final de la primera intervención que en el mes de julio, el 30/7/2015, el hoy alcalde a toda costa defendió con su vehemencia habitual y con su mala educación habitual una moción viva aún hoy en día. Y voy a recordar lo que usted nos decía en esa moción. Solo existe transparencia si existe información. A más información, mayor libertad de expresión. El derecho al voto carece también de sentido si la ciudadanía no dispone de información acerca de la gestión de sus representantes políticos, el grado de cumplimiento de sus programas electorales. La información, como decimos, es consustancial a la transparencia. La información en bruto debe ser accesible al ciudadano para tener la posibilidad de formarse opiniones no mediatizadas al margen de lo que se puede crear los medios de comunicación, es decir, como edita usted los plenos en su televisión. La palabra público significa lo que es propiedad de todos, pero también lo que es conocido por todos, y la información hace muy difícil la corrupción. La implantación de un sistema mediante el cual cualquier ciudadano pueda acceder a la la información detallada relativa a los gastos municipales realizados por el Concello, un sistema que permita que ese acceso no tenga que ser rogado mediante algún procedimiento burocrático engorroso o disuasorio, sino rápido y cómodo. Mire, usted decía una frase que se hizo muy popular: más ojos mirando, menos manos tocando. Todo lo que acabo de leer es suyo, no es mío, es suyo. Y antes de que intente, bueno, ya lo hizo, ridiculizarme, porque eso es su fuerte. Usted tiene, como todas las personas, tienen una parte, bueno, llamativa y otra que no lo es tanto, y valen para unas cosas y para otras no vale. Usted, para hacer y ridiculizar a la gente, tiene usted el número uno. Entonces, antes de que vuelva a ridiculizar mi intervención, le voy a decir una cosa. Seguimos con nuestra acta porque nos debemos y representamos a la parte de votantes de DO que se sintieron engañados con usted. Anunció el pacto cuando usted anunció el pacto con el PP. No somos traidores, ni somos tránsfugas. Estamos legitimados para representar a todos aquellos que no entendieron su acuerdo y que al cabo de los años lo empiezan a entender. Pero no solamente eso. Gracias. Usted compró su alcaldía. Nuestras actas no están en venta. Y eso es una diferencia muy notable entre usted y nosotros. Gracias. Muchas gracias. A ver, dicen que una de mis facilidades es realmente el contraataque y el ver las incongruencias de los demás. Y digo yo, va, pero no le vamos a contestar. Pero fíjense, porque a mí me encanta, porque es fascinante, joder, son cosas que a mí me encantan. O sea, utilizan cualquier argumento para seguir hacia adelante. Y fíjense lo que ha dicho. Nosotros representamos y representamos a los votantes de Democracia Ourensana que se sintieron engañados por el pacto que hizo usted con el Partido Popular. Y resulta que en el año 2020, cuando me traicionaron, se juntaron con el PP y Miguel Cariddi en la Diputación lo mismo, diciendo que seguía vivo el pacto con el Partido Popular. Él fue vicepresidente de la Diputación y ellos abogaban por un, dijeron públicamente que estaban a favor de un alcalde que fuera del Partido Popular. Cualquiera le vale del Partido, dijeron literalmente nos vale cualquiera del Partido Popular. O sea que lo que hicieron aquella traición fue irse con el PP y ahora dicen nosotros representamos a los de Democracia Ourensana que se sintieron traicionados porque tú te fuiste con el PP. Es realmente alucinante. Ahora, la culpa de todo esto, aquí solo hay un culpable principal, que soy yo, que fui el que llevé en las listas pues a personas así, una persona como María Dibuja. Y ella dice, es que me llevaste, una vez dice, andas diciendo por ahí que me llevaste por pena. Y yo no, se lo dije a dos personas, se lo dije a Cariddi y a otra persona, a María Dibuja la llevé por pena, porque en su día fue fiel conmigo, fue leal, en su día me apoyó y, joder, me sentí un poco en el compromiso. Yo sabía también su situación cómo estaba y dije, pues sí, no la quiero dejar colgada. Y la llevé por pena, la llevé por pena igual que a Manuel del Fórum, los llevé por pena. Y es lo peor que puede pasar, porque también hay un dicho que dice que no hay favor, lo que más se venga muchas veces es el favor, lo que más se venga es el favor. Bueno, seguimos, de no escritos creo que no hay nadie, no escritos no hay nadie. María Dibuja. Vale, María Dibuja por alusiones, sí, por favor. Sí, sí. Por eso, no, ¿quieres hablar? Sube, sube al estrado para hablar, sube. María Dibuja va a hablar por alusiones, por favor. Venga. Creo que no te van a gustar mucho. Pero si las prefieres en micro, es en micro. No, sí, dime. ¿Qué, por qué qué? ¿Por qué me llevaste tú a mí? Tú me llevaste a mí porque yo estuve desde el primer momento y estuve con Manolo del Fórum. Porque tú cuentas las historias como te da la gana. Y la mitad de la gente tiene una historia de democracia orensana que no se corresponde para nada con la verdad. Pero aparte de eso, es muy fácil. Yo estuve contigo hasta que llegué aquí, te conocí y empecé a trabajar contigo. Ahí, y lo sabes, es donde tuvimos varios encontronazos. O si no, dilo aquí públicamente. Di que no tuvimos ningún encontronazo. Di que no discutimos de muchas cosas. Di que yo no estaba de acuerdo con un montón de cosas. Dilo. Ten valor. Ten valor como lo tengo yo de salir aquí. ¿Eh? A mí, ¿por qué me llevaste? Pero ¿de qué vienes a contarme a mí? ¿De por qué me llevaste cuando yo tengo 58 años? En diciembre cumplo 59 años. ¿Sabes cuánto tiempo viví de la política? Entre comillas, un año. A ver, tengo un poco de vergüenza, que no la tienes. Bueno, venga, y ya te dije que las distancias en estos temas ganas María, tú. Ya pasó el Entonces se acabó ya pasó el tiempo. minuto, vale. Sí, no tienes razón. Bueno, nada, ya que hace referencia, pues voy a contar, voy a contestarte, ¿no? María Dibuja siempre nos apoyó, realmente era venía en las listas electorales, que era lo que nos hacía falta entonces, siempre nos apoyó, económicamente obviamente nunca aportó nada al partido, pero sí que siempre apoyó y estaba ahí y vino en las listas en puestos entre los 5 o 6 primeros, cuando Democracia Sana estaba surgiendo, ¿no? Luego, cuando vimos que teníamos opciones, pues hombre, nosotros no veíamos a María Dibuja como concejal, sinceramente así lo vi, no la vimos, y entonces fue relegada al puesto número 9 y tal. Debido a una dimisión Pues María Dibuja entró a ser concejala en el 2015. Y yo tengo que decir que a mí me pareció que hizo una buena actuación como concejala en el 2015, me sorprendió, ¿no? Y realmente yo recuerdo que habíamos tenido alguna bronca porque me pedía que tenía que ir en las listas más adelante y nosotros no la veíamos más adelante. Y sin embargo, cuando entró en el 2015 por una destitución, yo creo que hizo una labor, nos sorprendió bastante, ¿no? Realmente yo creo que hizo una labor bastante decente, ¿no? Y realmente, una vez que nosotros veíamos que en el 2019 podíamos ya gobernar esta ciudad y que era inminente el gobierno de esta ciudad, pues realmente nosotros no lo veíamos. Pero es una persona que, como siempre me apoyó, no, realmente nunca me falló María Dibuja. Pues dije, coño, no la puedo dejar colgada, no la puedo dejar colgada. Recuerdo las palabras que me dijo María Dibuja en el año 2019. Oye, es que si no fuera concejala, yo pasaría hambre, porque realmente me quedé sin nada. Lo había dicho, por eso dije que llevaste un poco por pena. Lo dijo ella literalmente, me dijo eso. Me dijo eso. De hecho, pues han cerrado el negocio que tenían. Y me dice, es que si no estoy ahora en política, es que pasaría hambre. Y realmente ella me estaba muy agradecida, hasta que surgió la opción de la traición y a la mano que le daba y le dio de comer en ese momento, que en este caso era todos los ciudadanos de Orense que le estaban dando de comer, pues traicionó a la quien realmente le permitió entrar en política, que fui yo. Y esa es la realidad y la volvemos a hablar cuando quieras. Bien, el siguiente turno será para el BNG. ¿No va a subir Luis Seara? No, el siguiente ya Ciudadanos, tampoco, PP tampoco, yo tampoco, y acaba este turno el del PSOE. No ha tenido mucho éxito esta moción, apenas ha participado los grupos municipales. Señor del PSOE Rúas, cuando quieras. Sí, a verdade é que, bueno, aínda me estou repoñendo deste conmovedor relato que nos acaba de contar aquí, de los inicios del partido y de cómo rescata a gente la ONG de Democracia Orensana, ¿no? Ben, decía María Dibuja unha frase, máis ojos mirando, menos manos tocando. Cumpliuno, só hai unha man, a man del, é a que manexa todo, la mano que mece la cuna, claro. Home, mire, nos levamos hoxe, deleitounos con cambia chaquetas, que hacéis el ridículo, e digo eu, vostede concelleiro coido que dende o ano 2003, non? O sea, dende 20 anos leva, non? Dicindo, voy a echar a Baltar, voy a echar a Baltar. 20 años, desde el 2011. Bueno, pues desde el 2011. No, pero desde o 2003 fundouse Democracia Orensana, non? Sí, sí, no sí. 2003. No E xa empezaban 2001, aquelas dicindo 2001, 20 años. Ah, 20 años. Pues, perfecto. 20 años dicindo voy a echar a Baltar, e aínda ven a falar aquí de traidores, de Judas. Pois, a verdade, espero que nas vindeiras eleccións municipais moitos dos seus votantes tomen nota de esa traición de quen dixo que iba a levar, que se presentaba durante 20 anos para votar a Baltar. Mire, indo ao tema, insisto, en positivo, 195 indicadores agrupados en 6 categorías e 22 subgrupos, índice TINTRA e índice INDIP. Se o queren ter a ben e tomar nota, sobre todo para mellorar unha páxina web, que, por certo, un centro de intelixencia artificial para unha páxina web dun concello que se podría facer mesmo cunha asistencia técnica. O sea, este é o gran logro e, por certo, onte mesmo tuvemos un debate nunha comisión. Está con prisa por ir, vai asinar o decreto de cese rápido, eh? Vexo que está aí collendo todo. Que decía onte mesmo, que se cabreou bastante Ana, bueno, a concelleira do Partido Popular, cando falábamos de a web, non, e do estado das contas, tuvemos comisión de contas, non, Ana Morenza, que se cabreou. E en realidade, home, nos falaron dun programa informático de contabilidade, o programa TAO, con 20 anos, que está obsoleto e que cómpre facer unha inversión dun millón de euros. para que os funcionarios podan asentar ben as contas. Digo, bueno, pois moi ben, o sea, non temos para pan e mercamos estampiñas, o sea, centro de intelixencia artificial e desde logo con programas tan obsoletos. Sí, o programa TAU, pregúntelle á xente que traballa en intervención, en recaudación e toda a xente que leva todo o tema económico, non? Sei que costa 1 millón de euros, non era 1 millón de euros, non? Entonces, é cuestión de prioridades, non? Quero dicir, bueno, que é unha das cousas precisamente a transparencia económico-financeira das contas. Bueno, remato xa, que vexo que vostede tamén ten moita presa, entón, definitivamente, María, como imos pedirlle transparencia a un persoeiro tan siniestro e tan escuro como é vostede, e xa quedou bastante evidente que vostede é un bo alcalde de serie de terror. Dáselle moi ben este... Estuvo bien Halloween, estuvo ben, sí. Bueno, a verdade é que non lle noto a voz a vostede de castrati, non? Porque con esa posta en escena que fixeron pola rúa, eu dixen, a ver se lle cambio algo a voz, non? Pero, bueno, certamente escenifica moi ben vostede o pesadelo que vive con vostede esta cidade, porque vostede realmente, mire, pon cara de Freddy Krueger, o Freddy Krueger de Aurea Street. Eres genial, oíste, eres genial, Rúa. Bueno, xa te podes ir e asinar o cese do outro compañeiro. Vale, gracias. Pues nada, simplemente comentar que me llama la atención cómo interpretaba la sentencia María Dibuja, que decía, no es que se archivó, la cosa sigue viva, cuando realmente la sentencia lo que dice es, obviamente se puede denunciar por otras vías, la vía queda abierta, obviamente, para denunciar por donde se quiera, pero es un archivo. Fíjense cómo interpreta un archivo. Por otro lado, me llama la atención lo que ha dicho también. Ha habido aquí algunas críticas sobre la página web de que se podía hacer de forma más barata. Unos dijeron que se podía haber hecho con una persona que contratáramos para eso en concreto, o si que era una especie de becario, una persona que hiciera, no sé cómo le dijeron, y aquí dice que era mejor contratar a una empresa externa. Es decir, a veces el PSOE critica que contratemos fuera, que en la casa podemos hacerlo con gente de la casa y que no hay que contratar fuera. Y ahora, como se hace en la casa, o sea, perdón, a veces nos dice que tenemos que hacerlo con gente de la casa, que no contratemos fuera. Y ahora que lo hicimos con gente de la casa, nos dice que por qué no contratamos fuera, que la página web la pudimos haber contratado una empresa. Lo podemos haber contratado una empresa. Yo realmente es realmente para alucinar, ¿no? Realmente, si estos sueldos ya los tenemos pagados y además hacen la página web, pues fue lo que hicimos. Yo creo que más barato imposible, ¿vale? Lo más barato imposible. Y después me ha hablado de Baltar. Recuerden que esto, mi frase fue mítica. Yo dije, pactaré si hace falta con el diablo para traer el cielo por Orense. Y eso hice y eso estoy intentando. Pero le voy a decir una cosa. Ustedes saben que el plan A era producir un relevo en la Diputación. Y no se produjo un relevo en la Diputación porque el Partido Socialista no quiso pactar conmigo. Si el Partido Socialista hubiera querido pactar conmigo, entonces, si el Partido Socialista hubiera querido pactar con Democracia Orensana, Baltar no estaría en la Diputación, pero ustedes querían todo para el socialismo, todos para el Soviet, como aquella frase que decía, todo para el Soviet. Querían gobernar la Diputación y el Concello, querían todo, y se quedaron sin nada, sin la Diputación y sin el Concello, porque querían todo. Y a veces no se puede ser así, señor Villarino, porque fíjese al final las vueltas que da la vida. Podía haber sido usted presidente de la Diputación y líder provincial del partido y ahora no tiene ni presidencia de la Diputación y peligra su liderazgo en el Partido Socialista en la provincia. Fíjense qué vueltas da la vida. A veces hay que ser menos ambicioso. Por eso yo me conformé con pactar con el diablo. Bueno, pues nada más. Vamos a votar esta moción. Votos a favor de esta moción. Votos de todos los presentes menos Democracia Orensana. Votos en contra ninguno, abstención 3. Abstención 3, ¿no? Sí, perfecto. Muy bien. Bueno, pues vamos ahora ya con la moción. Quedan dos mociones y luego ruegos y preguntas. 6.10 sería la moción del Grupo Municipal do BNG relativa ao anteproxecto de lei da mellora da xestión do ciclo do auga. E vai defender esta moción Luis Seara do BNG. A Xunta de Galiza está a tramitar un novo anteproxecto de lei de mellora do ciclo da auga que vén despois do seu fracaso de intentar impoñer a coñecida como sogama da auga no ano 19. O obxectivo deste anteproxecto afástase moito do seu título, xa que nada do seu contido supón ningunha intervención na mellora da xestión do ciclo da auga por parte da Xunta. Os obxectivos reais do mesmo poden resumirse en dous: incrementar de xeito importante a carga fiscal da Xunta en relación ao ciclo da auga aos concellos, ás entidades da xestión da auga e ás usuarias domésticas e asimilables, e derivar nas entidades locais, concello e deputacións, as súas obrigas e competencias. Desde a súa chegada á presidencia da Xunta en 2009, a actuación do Goberno do Partido Popular en relación coa xestión integral do ciclo da auga caracterizouse pola ausencia de planificación e programación. Galiza non ten elaborado nesta altura de 2021 ningún plan de xestión integral do ciclo da auga no ámbito das competencias galegas. O goberno presidido polo señor Feijóo nin tan siquera cumple cas obrigas legais establecidas en leis elaboradas por el mesmo. Así, non está elaborada a Lei Xeral, o Plan Xeral de Abastecemento, nin o Plan Xeral de Saneamento, pendentes desde a aprobación da lei hai hoxe 11 anos. No ano 2013, a Xunta asinou coa FEGAMP o Pacto Local da Auga, que tiña como finalidades establecer os criterios tarifarios e de planificación hidráulica cos concellos, facendo referencia ao reparto dos fondos derivados dos ingresos polo canon da auga. Hoxe en día está todo por facer ou incumprido no referente a este pacto da auga, mentres a Xunta segue a impoñer impostos, taxas e obrigas aos concellos. A precaria situación da planificación e xestión da depuración por parte de Augas de Galiza fai que agora pretendan devolverlle esa responsabilidade aos concellos 20 anos despois de declarala de interese xeral, utilizando a modificación e elaboración de novos marcos legais para esquivar as súas obrigas. Mesmo usando mecanismos de presión impropios dun goberno democrático a aqueles concellos que non acepten as condicións da Xunta ás que lle din que non participarán dos investimentos en obras hidráulicas. Nos últimos 12 anos, a Xunta de Galiza non ten dado ningún paso para ter a competencia sobre a totalidade do sistema hidrolóxico galego. A mellora e xestión efectiva do ciclo da auga precisa dun impulso real e, sobre todo, ter a competencia sobre a totalidade do sistema hidrolóxico galego e non sobre a bacia de Galiza Costa, xa que o resto do sistema é competencia estatal. Despois de anos de nula xestión do sistema de depuración e da escasa colaboración cos concellos por parte da Xunta, agora pretende obrigar aos concellos a pagar pola depuración da auga da choiva nas Sedares. Con estes tres cambios fiscais, canon da auga, canon de depuración e canon de colectores, a Xunta multiplica por tres a carga fiscal actual pola xestión do ciclo da auga sen que isto supoña ningunha mellora na súa xestión por parte do Goberno galego. Deixo para a segunda quenda as acordos que nos vamos a solicitar e, en todo caso, o único que queremos decir é reiterar que este anteproxecto da Xunta, que ten que ver, ademais, tamén coas aglomeracións urbanas e para aquelas aglomeracións urbanas de máis de 2.000 habitantes, establece unha serie de obrigas de planificación e control aos concellos, pero non ningunha para a Xunta e sin a máis mínima capacidade para o concello. Continuarei na segunda quenda. Gracias, señor Seara. Non adscritos, representados... Bueno, representados non. Por parte dos non adscritos intervén Miguel Caride. Gracias. Dispoño moi pouquiño tempo, vou tratar de concretar. Este exactamente a mesma moción que fai unha semana estábamos discutindo na Diputación Provincial de Ourense, alí din o meu voto a favor e, polo tanto, aquí tamén o vou a dar. Voume quedar con cuatro cuestións moi claves que penso que están perfectamente recollidas nesta moción do BNG. E é que, primeiramente, o proxecto, o anteproxecto de lei da mellora da xestión do ciclo de agua, segundo conocín eu, evidentemente foi remitido no seu día cando eu era conselleiro de Infraestructuras para a súa valoración e alegacións, evidentemente, en primeiro lugar, supón unha importante carga fiscal en relación co ciclo de agua, o custe cara aos concellos. A través, como se dice perfectamente na moción, deben dividir entre tres as cargas fiscais, que é canon de agua, canon de depuración e canon de colectores. Non sei se se multiplica por tres o coste, realmente divídese por tres a tarifa, pero sí supón un coste importante. Dúas cousiñas máis, se me permites, Armando. Sí. Importante tamén. A utilización do canon como medida sancionador das perdas que poda ter a rede, é dicir, o problema non é ese, o problema é que renovar a rede, pero non se pode pagar precisamente por perder agua, hai que axudar a que se renoven as redes. E finalmente é unha cuestión de moi lóxica, e é que dende que se aprobou a Lei de Aguas do 2010, a Xunta de Galicia non elaborou o Plan Xeral de Abastecemento nin o Plan Xeral de Saneamiento pendentes. Por lo tanto, parece un pouco fora de sentido poñer dar cobertura normativa á inexistencia dunhas planificacións nese sentido. Por tanto, vou apoiar a moción. Gracias. Gracias, Miguel Caride. Turno para Cidadáns. Non intervén neste turno. Turno para o PP. Partido Popular. Non intervén tampouco. Entonces, Partido Socialista. Señor Villarino. Bueno, trae o BNG a este plenario unha iniciativa que sí, é certo, como dixo o señor Caride, levou á Deputación Provincial e tamén a presentou no Parlamento de Galicia, exactamente a mesma iniciativa que presentou nos tres lugares, con unha única variación. A única variación é a que presentou tanto na Deputación como aquí neste plenario, que é relativa a engadir un punto 3, que é o de instar a Xunta de Galicia a reclamar do Estado a competencia sobre a totalidade do sistema hidrolóxico na Galiza. Eu quero avanzarlle ao voceiro do BNG, que ao igual que na Deputación Provincial, si está disposto a votar por puntos, nós aceptaríamos sin ningún problema, porque estamos de acordo os dous primeiros puntos, pero non lle vemos a posibilidade de levar á práctica o terceiro, por un motivo, porque estamos a falar de que pide instar a Xunta de Galicia a reclamar do Estado a competencia sobre a totalidade do sistema hidrolóxico na Galiza, cando estamos falando de concas internacionais nun caso, con Portugal, concas que teñen que ver noutro lugar con outras comunidades intercomunitarias, que teñen que ver, por exemplo, co Sil, que ven desde a parte de León e Cantabria incluso. Entonces, esa é unha dificultade técnica que ten que soslayarse de algunha maneira, do ámbito legal, por suposto, e con acordos nacionais e internacionais. Entonces, si mantén os tres puntos e non hai votación por puntos, nós faremos igual que na Deputación Provincial, absterémonos. Si é por puntos, nós votaremos a favor dos dous primeiros e no último, pois obviamente manteríamos tamén un estado de abstención. Dito isto, avanzar a posición de que é de voto, dicir que estamos co resto da moción en sí mesma estamos de acordo, e estamos de acordo porque chamarlle sogama de auga é unha boa metáfora, é dicir que o resultado deste anteproxecto é aumentar a fiscalidade e derivar responsabilidades cara aos concellos, esta é a literalidade do que está a pasar. Non só eso, sino que ademais está actuando con uns mecanismos de presión a propia Xunta de Galicia para levar adiante os seus postulados no ámbito do ciclo da auga que son difíciles de asumir. Presións que levan hasta o punto de que se non se fai ou se non se pasa por o aro das condicións que pon a Xunta de Galicia, o que dá lugar é que non se fagan inversións en infraestructuras que teñan que ver con instalacións do ciclo da auga nos concellos que non se adhiren a isto. E por aí algúns exemplos concretos, ademais, dos cambios que supoñen, falou algún deles o voceiro do BNG, pero cambios concretos que supoñen a nivel económico estas actuacións. Por exemplo, o canon de xestión de depuradora, o que antes era o coeficiente de verquido, antes no primeiro tramo era gratuito. Ora pérdese a gratuidade, é dicir, hai que pagar por el. A cuota fixa, que antes era de 0,51 céntimos, agora é de euros, ahora é de 1,54 euros. Estamos a falar de que aumentan os prezos para os consumidores finais. No caso do canon de xestión de redes de colectores, pásase a aplicar unha tarifa de 0,29 euros por metro cuadrado perdido. Este é un canon que se lle aplica neste caso aos concellos. Os concellos que perdan un 20% da súa auga abastecida desde os mananciais ou dos ríos que sexan, por causa do mal estado das súas tuberías, resulta que van a ter que pagar este canon. E isto faise sen ter en conta a realidade de moitos concellos, que teñen unha rede de abastecemento antiga, antiga non, antiquísima, que moitas veces é difícil mantelo e que xa están bastante gravados precisamente por estas perdas. Hai que coñecer a realidade de moitos concellos que efectivamente do captado por os sistemas de impulsión ao que chega finalmente aos fogares hai unha grandísima perda, pero esa perda non é atribuíble aos concellos, porque os concellos, se non é ca axuda das administracións públicas supramunicipais, moi dificilmente poderían facer fronte a estes gastos. Estes gastos necesitan de axuda, non de gravámenes. E o que está facendo a Xunta neste caso é nin máis nin menos que repercutir nos concellos un custe que xa teñen. É difícil de asumir. Por eso nós estamos a favor por completo con esta moción, porque ademais isto dá lugar a unha cuestión: como vai facer os concellos despois para afrontar eses canons que teñen que pagar a Xunta de Galicia? É fácil de entender. Non lle vai quedar máis remedio, se non teñen apoio das administracións, que gravar aos propios veciños. É dicir, van ter que subir os canons, ou as cotas que van ter que pagar de abastecemento aos veciños para poderlle pagar á Xunta. É que é algo inadmisible. E despois a cuestión das paradoxas, das paradoxas ocurren cando falamos co que ocurre co canon da auga xa mesmo, non? Como está funcionando ahora mismo, que habería que modificalo inmediatamente. Resulta que este canon págano moitos concellos e resulta que despois as inversións van para concellos que incluso nin pagan o canon. Isto é curiosísimo. Concellos que non pagan o canon de auga á Xunta, concellos amigos, obviamente, eses concellos despois reciben os fondos recaudados nos outros concellos que si o pagan e que a súa vez eses concellos non reciben nada, absolutamente nada. Hai un sistema de equilibrio territorial, claro que sí, pero non pode ser tan inxusto. Gracias, señor Villarino. Comezamos entón o segundo turno. Luis Seara. Ten cuidado. Quero acabar o pleno íntegro. Non? Hai un esvarón aí. O galego na escaleira sempre peligroso. Sí, sí. Nada, dicirlle ao señor Villarino que, bueno, non imos aceitar a retirada do terceiro punto, entre outras cousas porque para nós ter a competencia sobre a totalidade do sistema hidrolóxico evitaría, por exemplo, como aconteceu, non? Agora, durante este verán, que cando se balilaron os encoros, bueno, pois polo menos haxa alguén que sexa responsable diso e non teñamos que andar preguntando quen é o responsable desa situación, non? Porque ao final a Xunta di que a responsabilidade é da Confederación, a Confederación que é da Xunta, eu por ti, ti por min, e a casa sen barrer. En todo caso, este anteproxecto de lei ten algunhas cuestións que son de impacto para os concellos e tamén, por suposto, para este concello, non? Algunhas das cuestións que se plantexan neste anteproxecto de lei son que no prazo máximo de 2 anos a partir da entrada en vigor da lei, os sistemas de depuración e saneamento que dean servizo a unha aglomeración de máis de 2.000 habitantes deberán dispoñer dun plan de control anual de verquido ás redes de colectores. Tamén no prazo máximo de 2 anos, os sistemas deberán adaptar as súas instalacións co fin de poder recibir e tratar axeitadamente os residuos procedentes das fosas sépticas domésticas situadas nos concellos que forman parte desas aglomeracións urbanas ou en concellos limítrofes. As administracións públicas titulares das infraestructuras de depuración deberán de executar as obras oportunas. Tamén no prazo de 2 anos deberán dispoñer de caudalímetros en todos aqueles puntos da rede de saneamento onde haxa un cambio de administración pública responsable do servizo. Antes, precisamente, falábamos ao principio, creo que era no convenio coa Confederación, da situación que hai agora mesmo en relación co convenio con Barbadás. Durante os últimos anos, a Xunta estivo recibindo cuantiosos fondos europeos para saneamento e depuración que foi incapaz de xestionar adecuadamente e que, como dixo o señor Villarino moi acertadamente, distribuiu de forma absolutamente arbitraria sin ningún tipo de planificación. A Xunta segue a introducir taxas nunha lei, evitando desta forma a capacidade de introducir cambios ou acordos por parte das entidades ás que presta o servizo. E máis, este anteproxecto elabórase durante o verán, conscientes das dificultades dos concellos para estudalo nesa época estival e, sobre todo, tendo en conta pois que a sociedade en xeral pois, está, digamos, un pouco máis despistada, non? E por eso nós presentamos digamos, tres acordos, esta moción, que son os seguintes. O primeiro é instar a Xunta á paralización da tramitación deste anteproxecto por lesivo, xa explicamos as razóns polas cales se xustifica esta petición, instar a Xunta a abrir un marco de negociación coas entidades implicadas na xestión do ciclo da auga. Non é normal que se elabore un anteproxecto de lei de costas ás entidades, tamén xa expliquei que tivo lugar durante o verán, e, por último, reclamar ao Estado a competencia sobre a totalidade do sistema hidrolóxico na Galiza. Moitas grazas. Gracias, señor Seara. Non adscritos, Caride non pode interveñir porque interveu no primeiro turno, pero pode interveñir algún outro, non? Vale, pois entonces Ciudadanos, perdón. Gracias, Armando. Eu só desexo que esta nova normativa que vén de camiño non sexa tan dañina para o Concello de Ourense como está a ser a que a Xunta de Galicia nos impuxo en relación co uso das zonas termais, que, por certo, falando de auga e falando de abusos e de sinrazóns, unha das cuestións que incluye precisamente esa normativa é esa vaciado constante das termas que obliga a unha pérdida terrible de auga termal nun momento no que estamos a falando do ben escaso, que cada vez vai ser máis escaso e que desde logo non ten ningún sentido. En ese sentido, os concellos precisan axuda, non precisan máis cargas, precisamente porque están moi asfixiados, casos como os concellos da provincia de Ourense, concellos máis pequenos que, como decían aquí, teñen en moi mal estado a súa rede e que o único que ven a administración, en vez de axudalos a renovar as redes, é a impoñerlles novas cargas fiscales precisamente por ese fallo que ten o Concello. Desde logo hai que pedir ese reequilibrio territorial, pero no caso concreto do Concello de Ourense, eu espero que haxa unha defensa a ultranza dos intereses do Concello de Ourense en esta cuestión. Evidentemente, si non acepta a votación por puntos, coincido coa mesma argumentación que plantexaba o portavoz do Partido Socialista, no sentido de que estamos a entrar en competencias que son de outras administracións, e desde logo non compartimos a idea do Bloque Nacionalista Galego en canto a esa interferencia en esas competencias, pero si admitiran a votación por puntos, desde logo plantexaríamos votarlles a favor das dúas primeiras propostas. E, ademais, a maiores, eu penso que hai un tema que debería preocuparlle ao Concello de Ourense, que é ahora mesmo a situación na que se topa o contrato do ciclo integral da auga, o problema que hai co abastecemento e co saneamento no Concello de Ourense, ese contrato do que nada sabemos, e falando de transparencia do plantexamento que facía a señora Dibuja de transparencia, non sabemos absolutamente nada do que vai pasar con ese contrato e, desde logo, debería preocuparnos a todos moitísimo, porque digamos que gran parte das inversións que veñen para o futuro da cidade dependerán de ese contrato e o Goberno municipal debería manternos máis informados de esta cuestión. Moitas gracias. Gracias, señor Araujo. Saltamos a intervención do Partido Popular. Non intervén ninguén, perdón. PSOE. Bueno, eu moi brevemente solo comentar unha cousa porque me pareceu entenderlle ao voceiro do BNG que decía que nós pedíamos que retirasen o punto 3. Non, non nos o pedimos, non. Nós decimos que se admiten a votación por puntos, que non estaríamos de acordo co punto 3, simplemente que nos absteríamos nese punto e que votaríamos a favor dos outros dous. E se non permitise o voto por separado, votaríamos en abstención como fixemos na Deputación Provincial. Con todo, quero dicir unha cousa que me parece relevante, e é que incide nunha cousa moi importante tanto no que é na segunda petición como ao longo da propia moción, que é en falar da participación. Entonces, nós creemos que eso debe subliñarse, que si queremos levar adiante un anteproxecto tan vital para Galicia é necesario que participen todas as entidades que teñan que ver co ciclo da auga, que non sexa unha decisión unilateral da Xunta, e que eso mesmo se traslade a outros lugares como este mesmo plenario, que teño que dicir, e con isto conclúo, que canto avanzaríamos e que ben se respira cando resulta que preside unha reunión alguén que non busca protagonismo, nin hiperliderazgo, nin utilizar unha institución para fins e críticas persoais. Que maravilla, que atmósfera hai ahora mesmo. Mais nada. Gracias, señor Viñarino. Señor Seara, entendo entonces que votamos a moción tal e como foi presentada sin que se acepte a votación por puntos nin a retirada de ningún punto. Vale. Bueno, pois votamos entonces moción do Grupo Municipal do BNG relativa ao anteproxecto de lei de mellora da xestión do ciclo da auga. Votos a favor? BNG, tres adscritos. Votos en contra? PP e dous de Democracia Ourensana. Abstencións? Un adscrito, PSOE e Ciudadanos. Pasamos ao punto 6.11 da orde do día, moción do Grupo Municipal do BNG relativa á defensa e mellora da atención primaria. Ten a palabra o señor Luis Seara. Ben, esta é unha moción da plataforma SOS Sanidade Pública, que agrupa distintas forzas políticas, sindicais e organizacións sociosanitarias, entre elas o BNG, o que non é outra cousa que, en definitiva, trasladar as demandas da cidadanía, non? A pandemia evidenciou as feblezas do noso sistema sanitario despois de anos continuos de recortes. Ao restrinxir o acceso ao centro de saúde formando largas colas diante do centro só co argumento de evitar contaxios é un temor infundado para non deixar ver a principal problema, que é a falta de recursos e medios, tanto profesionais, sanitarios como non sanitarios, para dar cobertura á poboación. En un contexto no que era máis necesario que nunca afortalar o sistema sanitario, a resposta da Xunta está a ser a contraria. Utilizar a pandemia como pretexto para seguir recortando a atención primaria. Podemos debater sobre cifras, pero xa se sabe que hai un refrán que di que hai tres tipos de mentiras, as pequenas, as grandes e as estatísticas. Sempre se poden retorcer as cifras para provocar leituras enganosas, pero calquera usuario e usuaria do noso sistema de saúde pode constatar o difícil que é conseguir unha cita presencial nun centro de saúde. Ou como os retrasos á hora de facer unha consulta, unha proba diagnóstica ou unha intervención cirúrxica son cada vez maiores. Eu creo que aquí poderíamos falar cada un de nós na súa propia experiencia. Algúns datos que axudan a comprender a magnitude do problema. Estímase que na Galiza paralizáronse ao redor de 3.000 das intervencións cirúrxicas que estaban previstas, 600.000 consultas e 20.000 probas diagnósticas. Un dos grandes anuncios do presidente da Xunta no debate do Estado da Nación Galega foi a creación da oitava área sanitaria, a da telemedicina. En definitiva, segundo explicou, trátase de avanzar nun modelo consistente en substituír a atención presencial pola atención telefónica ou virtual. Isto é, pola non atención, porque unha enfermidade non pode ser diagnosticada nin tratada por teléfono. O PP e Feijóo en particular converteron a cita presencial nunha carreira de obstáculos. Poden explicarnos como fai unha persoa maior que viva soa que se levante enferma para sortear todos estes obstáculos? E non lles digo nada se aínda ademais vive no rural. A Xunta xustifica os problemas de atención primaria na falla de médicos, como se isto non fose con ela, como se non revelase unha grave falla de planificación. E que propón a Xunta? Pois a Xunta propón unha redistribución de tarefas na atención primaria na que sexan os farmacéuticos os que prescriban medicamentos e o persoal administrativo quen clasifique a demanda asistencial. En definitiva, transferir responsabilidades a colectivos a quen non lle compete esta cuestión. E transferir unha peor atención á cidadanía no canto de reforzar con máis recursos a atención primaria. Están en trámites os orzamentos da Xunta e en sanidade o investimento segue a concentrarse nos centros hospitalarios en vez de reforzar a atención primaria, cando todo o mundo sabe que reforzando a atención primaria ou reforzar a atención primaria é fundamental para previr e para reducir as necesidades de hospitalización. En Ourense sabémolo ben, pasan os anos e dos centros de saúde do 21 en Mariña Mansa, dos que aínda falamos hai pouco neste plenario, nin noticia. E cales son as consecuencias desta situación? Pois maior sobrecarga de traballo das profesionais, sobrecarga tamén da atención telefónica, listas de espera de semanas incluso para unha consulta telefónica, doentes crónicos descompensados ou doentes que non son diagnosticados nin tratados a tempo. E isto non o di o BNG, din os expertos. Din que se está producindo un incremento da mortandade de até un 40% debido a enfermidades non relacionadas coa COVID. Pero hai outra consecuencia, que é o deterioro da imaxe da sanidade pública, que fai que cada vez máis xente recurra, se pode, á sanidade privada e a suscribir seguros sanitarios, porque mentres a poboación con menos recursos queda cada vez máis desprotexida. A implantación das consultas telefónicas de maneira xeralizada non é comprendida pola cidadanía e orixina nela sentimentos de afastamento e desprotección do sistema sanitario público. Gustaríanos pensar que isto non é o que se busca, que non estamos ante unha consecuencia planeada, pero eu asegúrolle que cada vez teño máis dúbidas. máis nada nesta primeira quenda. Gracias, señor Luis Era. Turno para algún non adscrito que queira intervir. Ninguén. Por tanto, Cidadáns, Pepa Aroujo. Bueno, xa vamos terminando. Eu sei que moito temos debatido sobre o tema da cuestión sanitaria na cidade de Ourense, na provincia de Ourense, sobre a intención no seu momento da Xunta de Galicia de suprimir servicios en determinadas zonas como en Verín, de ter que dar volta atrás precisamente por a contestación social que tuvo aquelo. Cando falamos da atención primaria, eu, como Grupo Municipal de Ciudadanos, trouxen aquí unha moción precisamente porque non entendía como determinadas administracións ou determinadas seccións de determinadas administracións estaban a blindarse frente aos veciños, frente á COVID, mientras que outras tiñan que asumir calquera tipo de interferencia e contacto co paciente final. E poñía o exemplo naquel momento do que lles pasaba aos que traballan no PAC de Concejo, como tuveron que vivir a pandemia enfrentándose a todo tipo de situacións e recibindo por a porta todo aquelo que lles entraba e traballando como auténticos heroes, mentres que o sistema de atención primaria decidía naquel momento blindarse e empezar a traballar doenzas a través da consulta telefónica. Evidentemente, aquelo que en principio parecía unha medida para pouco tempo, parece como que quere alargarse, non? E parece como que se quere insistir en seguir atendendo ás persoas maiores da forma en que se estaban atendendo. A unha persoa maior xa lle costa conseguir unha cita no médico. Xa non ten acceso, como podemos ter o nós, a unha aplicación. Xa lle costa contactar co centro de saúde porque non lle collen o teléfono, para despois pasar por un sinfín de obstáculos hasta chegar ao seu médico de cabeceira para dicirlle que lle ten unha doenza determinada que evidentemente non pode ser atendida telefónicamente. Todo isto, evidentemente, ten que dar unhos resultados negativos moi grandes, porque ten que haber persoas que queden polo camiño ante esa falta de asistencia, esa falta de contacto do profesional co doente. Evidentemente, o sistema sanitario galego ten que actuar ante esa cuestión e ten que mudar a forma de proceder. E que é a mesma administración, permítame que o poña enriba da mesa, que nos obliga a non poder celebrar un pleno no salón de plenos, a non podernos quitar a mascarilla, como decía o alcalde, para beber auga, e polo tanto temos que estar aquí, polo tanto, xenerando un montón de gasto público, porque aquí hai un coste elevado de mantemento deste espacio, máis difícil de quentar, con máis iluminación, con moitísimos máis costes, e esa mesma administración que dirixe o sistema sanitario e que nos está a nos obligando, por exemplo, a facer eso, resulta que esa mesma administración está permitindo que se concentren miles de persoas sen mascarillas en espacios cerrados para determinadas actividades empresariales ou de ocio, non? É dicir, desde logo, hai que facerse mirar esta cuestión, porque realmente, e se ahora se disparan os contaxios, habrá que ver por que se disparan, pero é que é certo que a administración que ahora mesmo nos obliga a nós aquí a estar embozados, si nós ahora saímos, por exemplo, á rúa e queremos participar en algunha actividade do ocio nocturno, por exemplo, atoparémonos con que xa ninguén leva mascarilla, a pesar de estar en espacios cerrados, por exemplo, ou nos permiten ir a espacios como para un espectáculo con aforo completo. Carai, a Xunta ten que facerse mirar esta cuestión e, desde logo, a atención primaria é básica. Eu concordo completamente co plantexamento do Bloque Nacionalista Galego. Evidentemente, non pode ser mellorar a atención primaria, non pode ter como consecuencia deixar de facer inversións nos complexos hospitalarios, porque siguen tendo moitas deficiencias, pero desde logo concordo con vostedes en que a atención primaria ten que mudar. Non podemos ahora mesmo ter un usuario que vaya a Hacienda e que entre alí e aquilo é como un búnker donde non hai ningún outro usuario e non te atenden se non levas cita previa e pouco máis que te siguen para onde vas a ver si moves un papel que non é o debido, e despois ter aos veciños en colas como se ve nos centros de saúde na porta, sin ningún sentido, e a médicos atendendo por teléfono a persoas de 80 anos. Desde logo teñen vostedes toda a razón. Gracias. Gracias, señor Araújo. Ofrecemos a palabra ahora ao Partido Popular. Eugenia. Buenos días a todas y a todos. Gracias, Armando. Bueno, pues una vez más, la oposición sigue su línea estratégica contra la sanidad pública gallega, que es criticar sin aportar ningún dato objetivo ni ninguna razón objetiva que permita cuestionar el cumplimiento o la eficacia del Plan Gallego de Atención Primaria que se inició en el año 19. Pero además quizás sea una moción un poco oportunista porque aprovecha no solo el momento de incertidumbre de esta pospandemia, sino también la propia adaptación de los colectivos médicos al nuevo modelo de atención primaria que se inició ya antes de la pandemia. Ustedes en su moción hablan de protocolos y efectivamente desde marzo del 2020 pues se han ido adaptando y reformando los protocolos en función de el momento sanitario y se seguirán haciendo. Hablan de presencialidad. La presencialidad en los centros de salud pues se está recuperando progresivamente. En los últimos 6 meses esa presencialidad se ha duplicado. El objetivo pactado a finales del año 21 es alcanzar un 60% de la presencialidad en los centros de salud. A 31 de octubre, los datos de la ciudad de Ourense es que tenemos un 58% de las consultas presenciales y en el área sanitaria tenemos alrededor del 61% a 31 de octubre. Pero sí, lo que se pretende alcanzar es un equilibrio entre la consulta telefónica, la consulta presencial y la consulta domiciliaria. Estos tres modelos ya estaban previstos antes del COVID, antes de este tiempo de pandemia. Ya en el plan de 19-21 aparecían así previstos. Y hay que buscar ese equilibrio. Y se está reforzando también la atención domiciliaria, porque cierto es, como dice el BNG en su moción, que hay mucha población que tiene dificultades para acudir a los centros de salud. Por eso se está dotando de vehículos a los centros de salud para que puedan hacer estos desplazamientos. Pero también tenemos herramientas tecnológicas que ayudan en el seguimiento de pacientes y en las consultas de esos pacientes. Hoy creo que después del COVID hablar de la plataforma Telea, es totalmente conocida por muchos de nosotros y por muchos usuarios que fueron pacientes COVID. Pues la herramienta Telea es muy útil para el seguimiento de muchos pacientes crónicos. Ahí no se necesita que acudan al centro de salud y vimos su eficacia en esta pandemia. También tenemos la e-consulta y también tenemos la historia clínica electrónica que con la incorporación de imágenes evita que a veces esos pacientes se tengan que desplazar a un especialista para una consulta, porque desde el médico de cabecera o médico de familia se puede hacer una consulta y comunicársela a ese paciente. Es que la atención primaria se ha transformado y no es de ahora, sino ya de antes del COVID. No es la atención primaria presencial con el centro, con el médico de cabecera, con el médico de familia, sino una atención integral por equipos multidisciplinares. En la búsqueda de este equilibrio hay una novedad que ayuda en su implantación y en la progresiva presencialidad de las consultas, que son las agendas de calidad. Agendas de calidad que se basan en unos mínimos de calidad establecidos por expertos que son comunes en toda Galicia y son unos mínimos para que organizativamente todos los centros de salud de Galicia tengan los mismos parámetros. Estas agendas de calidad permiten redistribuir las consultas, los tiempos y que podamos gestionar de manera más productiva el tiempo de los facultativos. En el mes de septiembre se implementó la consulta, las agendas de calidad en atención primaria de los médicos. Están con las enfermeras de primaria y seguirán próximamente con enfermería y con odontología. Mire, la atención primaria, cierto es que es un pilar fundamental del sistema de salud. Pero la atención primaria del siglo XXI nada tiene que ver con la del siglo XX, que es a donde ustedes pretenden volver. Porque antes el protagonista de esa atención primaria era el médico de familia o médico de cabecera. Pero hoy son equipos multidisciplinares que tienen responsabilidad y tienen unas funciones concretas sobre ese paciente. Hoy hablamos de enfermeras de familia, especialidad pionera en Galicia, enfermeras totalmente formadas y preparadas para atender y hacer una consulta y una atención complementaria a del médico de familia. Tenemos farmacéuticos de primaria, tenemos odontólogos, tenemos matronas. Estamos en un momento donde el paciente es el protagonista, atendidos por equipos multidisciplinares. El siglo XX ya pasó, bienvenidos al siglo XXI, que es por donde está apostando la Xunta de Galicia en su modelo de atención primaria. Gracias, Eugenia. Turno por Partido Socialista. Javier Rey. Hola, bos días a todos e a todas. Gracias, Armando. Doña Eugenia, eu creo que usted vive no país das maravillas, francamente. É dicir, podíamos decir que nós temos unha posición crítica coa situación da sanidade pública galega e podíamos ser nós por ser o Partido Socialista e por estar neste pleno, pero creo que coincidimos coa inmensa maioría dos concellos que aquí se atopan, coa inmensa maioría da sociedade galega e, ademais, coa inmensa maioría deses grandes profesionais que usted mencionaba, que casi todos están indignados coa situación da sanidade pública galega. Enfermeiras, médicos, e prácticamente os argumentarios que trae aquí hoxe o BNG, o que vamos a traer hoxe nós, coinciden con o que les din. É dicir, evidentemente, creo que algo falla na súa argumentación. Dicirlle que nós, desde o grupo autonómico do Partido Socialista, levamos destacando en multitud de ocasións a mala situación da atención primaria, en multitud de ocasións, xa de fai moito tempo, non solamente coa pandemia. Son innumerables as ocasións nas que fixemos denuncias públicas, pero tamén que nos reunimos con profesionais que coincidían prácticamente no argumentario que tiñamos nós. Dicirlle que non creo que sea descubrir nada que tardar 15 días para que se dé unha cita en atención primaria non é do século XXI, que usted dicía. Eso non é do século XXI, eso é do século XIX. Fíxese o que lle digo, non do XXI, do XIX. Dicirlle que teñamos 5.000 plazas estables que non se abren a concurso é do século XIX, señora Eugenia, do século XIX, non do século XXI. É dicir, e hai moitas vacantes na sanidade pública que non se cubren. Dicirlle tamén que tal é o grao de precariedade que teñen os médicos, as enfermeiras, con contratos inestables. Tiña aquí algúns datos que creo que son bastante elocuentes, como decir que hai personais ou profesionais sanitarios que chegan a encadenar contratos eventuais durante máis de 300 días nos últimos 2 anos. Incluso, algúns tiñan hasta 30 contratos no mesmo mes. Eso é do século XVIII, xa non do XXI, señora Eugenia. É dicir, creo que podemos seguir así. É dicir, é un largo relatorio de circunstancias. Tamén dicir que todas estas circunstancias non é que atenten xa coa seguridade laboral dos propios traballadores, sino evidentemente coa calidade do servicio e que, como é normal, teñen indignados prácticamente a todo o personal sanitario. Podíamos seguir en un largo relatorio de argumentación, eu non me quero estender excesivamente porque concordamos coa moción do BNG. É certo que é inquietante a situación na que nos atopamos, que si facemos calquera enquisa de opinión hoxe na sociedade galega, prácticamente o primeiro tema de preocupación é o funcionamento da sanidade, o cual algo que quere decir. Tamén dicirlle que, como lle comentaba, non solamente podemos falar de que a atención primaria está mal, sino as infraestructuras están mal ou peor. É dicir, onte comentaba a miña compañera Rosa que fai un mes traía sobre como se encontraba o centro da Cuña, pero que eran cousas moi básicas, de pintado, de rebaixas de vieiras rúas, etcétera, etcétera. O tema que se comentaba aquí do centro de saúde do XXI, levamos falando de fai xa, mira, do século XX, como usted diría. Levamos falando dese tema de fai moitísimos anos e todavía non se puxo nin a primeira pedra, ni está ni se le espera. Entón, obviamente, estaría ben que 20.000 cidadáns veciños da Ponte puderan desconxestionar a súa situación e a atención primaria dun xeito máis axeitado e non ter que estar como se atopan o día de hoxe. E non se espera tampouco, como repito, ningún tipo de actuación. Podía seguir, podía darlle moitas voltas a este asunto, pero pódolle asegurar que usted creo que ven unha realidade absolutamente paralela á que vimos o conxunto da sociedade galega. Gracias, Javier Rey. Iniciamos un segundo turno. BNG. Recuperarase o 60% da presencialidade, iso é o que anunciou Feijóo, e que vai a pasar co 40% restante? Que vai a pasar co 40% restante das persoas que non van a poder recuperar a presencialidade, nin van a ter a posibilidade? Claro, ese é o problema, non? Porque falamos do século XXI, pero se o século XXI abandona a súa sorte a unha parte importante da poboación, e tendo en conta, ademais, cal é a situación demográfica do noso país, eu creo que, desde logo, mal vamos, non? Porque o que acaba revelando todo isto, a pandemia, é unha situación que xa se viña atravesando. O sea, isto non empezou coa pandemia. O problema da atención primaria é un problema de crise estrutural con demoras e masificación da asistencia e que ten que ver cos recortes nos orzamentos que vostedes levan aplicado sistemáticamente desde hai moitísimos anos. Fíxese, mire, os orzamentos na atención primaria apenas supoñen o 12% do orzamento sanitario total, polo que é evidente e faise necesario e urxente incrementalo. A crise da pandemia significou a paralización da actividade asistencial, tanto da atención primaria como da hospitalaria, por medo a que colapsara o hospital, o que determinou non só postergar a actividade asistencial preferente e crónica, senón tamén a actividade cirúrxica non urxente, co incremento das demoras tanto en consultas como en probas complementarias, así como en listas de espera cirúrxicas. Eu recordo hai moitos anos que era impensable que houbera listas de espera para que te atendera o médico de familia o sea, e non hai que ir tan atrás, non? Estas actividades hai que reabrilas o antes posible para evitar o deterioro do propio sistema e empeorar os datos de saúde da poboación. Durante o estado de alarma sanitaria, a atención primaria demostrou a importancia de dispoñer dun nivel asistencial universal, gratuito e de proximidade coa poboación. Nos meses máis duros do confinamento, a atención primaria identificou contaxios e contactos, realizou o seguimento das persoas infectadas nos seus domicilios, atendeu e resolveu o resto das patoloxías e as dúbidas e temores da cidadanía. Durante eses meses, os traballadores e as traballadoras da sanidade pública recibiron o recoñecemento e a gratitude da cidadanía polo seu labor desenvolvido en durísimas condicións. Este recoñecemento nós pensamos que abría a esperanza de que tras o estado da alarma o Sergas impulsase medidas e reformas para mellorar e afortalar a primeira liña asistencial, tal como así manifestan as sociedades científicas, axentes sociais e sindicais. Pero, lamentablemente, a realidade foi ben distinta. E senón que non lo pregunten á veciñanza do noso concello, que atopamos a mesma precariedade anterior engadida a unha atención baseada en primar consultas telefónicas sobre as presenciais e con restriccións de acceso aos centros de saúde. E por iso, e non o facemos nós, aínda que aquí dixeron que esta era unha moción do BNG, e eu xa expliquei na primeira quenda que era unha moción da plataforma SOS Sanidade Pública, donde hai organizacións sociosanitarias representadas e moitas, pois esta plataforma reclama que se implante de forma inmediata nos centros de saúde un protocolo anticovid que estableza circuitos seguros de mobilidade no seu interior, salas de espera adaptadas para cumprir coas actuais normas sanitarias, onde tanto profesionais como usuarios se podan sentir seguros. Reclaman que se amplíe o cadro de profesionais e as quendas de atención para rematar coas inaceptables listas de espera. Esa é outra das súas reclamacións. Non imos deixar que a COVID-19 serva de escudo á Xunta onde resgardarse para non facer fronte aos problemas estruturais que padece a atención primaria desde hai moito tempo, non é de fai 4 días. Precariedade laboral, falta de investimento e o recoñecemento do seu papel vertebrador dentro do sistema sanitario. Nós engadiríamos e engadimos a imperiosa necesidade de construír dunha vez por todas o tan demandado centro de saúde do 21 e outro novo no barrio da Cuña que poña fin aos innumerables inconvenientes que xa se debateron, me parece que foi no pleno pasado. Mais nada. Gracias, señor Seara. Turno non adscritos, intervén alguén? Non. Cidadáns. Partido Popular, Eugenia. Gracias, Armando. De nuevo, yo no vengo a hablar de anécdotas o de casos particulares, porque le podría dar 100.000, que vivo pues gran parte de las tardes en mi otro puesto de trabajo. Mire, el abordaje de la transformación de la atención primaria no es de ahora con el COVID, es que ya viene de atrás, porque mire, la característica demográfica de la población gallega, la cronicidad de las patologías, la plurimedicación, la escasez de profesionales, que es algo común a todo el territorio nacional, hizo a la Xunta replantearse el modelo de atención primaria. Por eso, en el año 19 hace un nuevo plan. Pero voy a datos, no a percepciones, a datos concretos. Este nuevo plan de atención primaria invierte y está ejecutado 102 millones de euros, con 331 plazas a acabar en el año 21. Y están cubiertas y además presupuestadas. Y además en el presupuesto, en la partida de personal, un gasto estructural, no de inversión, estructural, con lo cual de cumplimiento. Mire si le importa a la Xunta de Galicia la atención primaria, que crea la Dirección Xeral de Planificación e Reforma Sanitaria, cuyo objetivo es la implantación de reformas a largo plazo, reformas recogidas en un documento hecho por expertos, no políticos, expertos y técnicos, que van a hacer de la atención primaria el eje vertebrador de la sanidad pública gallega. Mire si les importa que crea una dirección xeral específica. La Xunta de Galicia sí que crea un órgano consultivo y participativo, el Consello Técnico de Atención Primaria. ¿Y ahí quién está representado? Pues todos los representantes de los colectivos implicados en este nivel asistencial, que es la que valora, evalúa, desarrolla y estudia cada una de las medidas recogidas en ese documento técnico de calidad que es el libro de cabecera, por decirlo de alguna manera, de esta Dirección General de la Reforma Sanitaria. Hablan de que se reducen los presupuestos. Oiga, en el presupuesto del 2020 que se acaba de presentar, hay un incremento de un 9,1% en el gasto estructural de personal de atención primaria. Hay 115 millones para personal de sanitario, de los cuales 45 millones corresponden a atención primaria. 40 millones que el año pasado en el presupuesto del 21 estaban en un fondo extraordinario del COVID y este año se transforman en personal estructural. No hay duda de que se va a gastar porque es personal de plazas consolidadas y de nueva creación. Salieron publicadas la relación de profesionales sanitarios que se va a aumentar. 80 enfermeras de familia y también 28 farmacéuticos de atención primaria, que no van a prescribir, van a hacer el control de toda la medicación y de todos los pacientes polimedicados, que son muchos en Galicia. Miren, hablan de estabilidad del personal. Pues en este presupuesto del año 21, quiero decir que hay 10 millones de euros que aparecen para consolidar las plazas de toda la oferta pública de empleo que se hizo en los últimos años. Y para el año 22 hay otros 10 millones de euros también para consolidación de la carrera profesional. Porque desde el año 12 la Xunta de Galicia viene cubriendo el 100% de las plazas que hacen oferta pública de empleo y cubriendo el 100% de la tasa de reposición, que su gobierno, el gobierno de España, el gobierno que también apoya el bloque nacionalista galego, cuando estaba en la oposición pedía aumentar, pero ahora que gobiernan no afrontan esta reforma para acabar de una vez por todas por esa falta endémica de profesionales sanitarios, sobre todo en la atención primaria. Ahí tienen ustedes la responsabilidad. Mire, mientras ustedes apoyan los presupuestos del Estado a nivel español y hablan de datos, nosotros aquí en Galicia vamos a seguir tomando medidas basadas en expertos técnicos. Terminando, por favor. Pues nada más. Votaremos en contra y ya está. Gracias, Eugenia. Turno Partido Socialista, Javier Rey. Bueno, brevemente, porque basicamente estamos de acordo coa moción, dicirlle novamente, doña Eugenia, que nós sí que nos basamos no que din os expertos, o que din os médicos, o que din as enfermeiras, e prácticamente a súa opinión é unánime, é dicir, que a situación é mala, e non é mala de agora, que xa viña arrastrándose desde moi atrás e agora simplemente agudízase pola situación que todos conocemos, non? Eu pódolle incluso facer algunha mención ao que di o Colexio de Médicos de Ourense, non? Que tampouco creo que sea sospeitoso de non saber deste tipo de cuestións. Usted creo que conoce perfectamente os seus documentos, pódolle asegurar que é moi crítico, é dicir, entre outras cousas, falan que antes da crise sanitaria moitos dispositivos e servicios esenciais do sistema sanitario, das urxencias ou da atención primaria, pasaban xa por un momento moi, moi complicado, moi, moi difícil. Digo o Colexio de Médicos e non o PSOE. Vale? Dicirlle tamén que desde este mismo Colexio de Médicos de Ourense que a escaseza de persoal nos ámbitos hospitalarios e de urxencias, as enormes dificultades para dar cobertura aos hospitais comarcais e a nomeada déficit de atención primaria son máis acuciantes que nunca. Aumentar a demanda asistencial e poñen de relieve a lentitude do Sergas á hora de dar resposta aos problemas da sanidade nos últimos anos. Non o dicimos o PSOE, que tamén, que o dicimos tamén o PSOE, pero dilo os profesionais médicos de Ourense. E, polo tanto, poderíamos continuar así nun largo relatorio de auténticos incumplimentos. Os déficits, evidentemente, pa nós son estruturales, referidos especialmente á falta de recursos humanos, pero que recórdolle, doña Eugenia, que usted levan gobernando 12 anos. Non é que isto veña de que non, é que ustedes poden planificar perfectamente pa non chegar a esta situación tan dramática que sufre a sanidade galega. Tamén dicirlle que isto non ten pinta de que se vaya a resolver a corto plazo, parece que o que vai pasar é que se vai a agudizar e cada día vamos a peor. O que sí concordo con usted é que non faltaron ideas, documentos, proxectos, eso sí, que se cumplira ningún. Ora, papeles non faltaron na Xunta de Galicia nos últimos anos e, polo tanto, neso sí que podemos dicir que teñen un auténtico máster dos bos. Simplemente, para rematar, decir que para que as cousas se arranxen solamente poden ser mediante as reformas legales que sean oportunas e, por suposto, os orzamentos axeitados en temas sanitarios, porque senón é simplemente imposible e que os profesionales sanitarios na maior parte están agotados, reconocidos dime que sí, o sea, están agotados, pero están agotados por algo, é dicir, están agotados sencillamente porque están desmotivados, porque as cousas non se están facendo ben. Eu creo que invertir en sanidade é invertir en todos e, polo tanto, debería ser un compromiso inequívoco do Goberno da Xunta e ademais deberíamos estar todos os galegos detrás deso. Ahora sí, a atención primaria creo que está vivindo a peor crise desde hai moitísimos anos. Gracias, Javier. Procede entonces á votación do punto 6.11, moción do Grupo Municipal do BNG relativa á defensa e mellora da atención primaria. Votos a favor? PSOE, BNG, Ciudadanos, tres non adscritos. Votos en contra? Partido Popular, un adscrito. Abstencións? Dos. Sí, está. Va. Pasamos entonces ao, perdón. Pasamos ao segundo punto de orden do día, que é o punto 7, mocións de urxencia, non me constan que haxa ningunha. Entonces pasamos ao punto 8, parte de información, impulso e control, rogos e preguntas. Empezaríamos por o grupo de non adscritos, que terían dereito a unha pregunta ou un rogo cada un. Quen pide primeiro? Caride. Por favor, o micrófono. Gracias. Fai un momento, fai un intre, estábamos debatindo sobre o tema do ciclo integral de agua. Lembreime que cando salín das miñas funcións como concelleiro de infraestructuras había deixado en marcha unha comisión para a determinación do modelo de xestión do ciclo integral de agua, que incluso chegou a ter dúas reunións. A partir de aí, pois, non volvimos a ter novas, e quería saber si esa comisión se vai a reactivar, se vai seguir funcionando, si xa se vai a optar directamente por un modelo de xestión indirecta a través dunha licitación do servicio público e, no seu caso, si esa licitación xa se está traballando nela ou se está en marcha. Son varias preguntas. No, é todo sobre como está o ciclo, como está o tema da xestión do servicio municipal do ciclo integral de agua. Era antecedentes da pregunta. Vale. Vale, gracias. Algún outro adscrito que queira interviñir? Con algún rogo, algunha pregunta? Non? Entonces pasamos ao BNG. Micrófono. Pode facer 6 rogos ou preguntas indistintamente. No, vou a facer dúas preguntas. Un veciño de Ourense, promotor para máis señas, pediu en tempo e forma poder participar neste pleno ao abeiro do regulamento do Concello. Polo que sabemos, denegóuselle a participación porque, segundo o alcalde, non obedece ao interese municipal. A miña pregunta é moi sinxela. Considera vostede que unha cuestión que derivou nunha comisión de investigación non é unha cuestión de interese municipal? Vale, tomamos nota da pregunta. Imagino que se refire ao caso do edificio de San Lázaro. Tomamos nota da pregunta. Ben, e a miña segunda pregunta, o Concello de Ourense ten concedido un obradoiro de emprego chamado Monte Alegre 3, que comprende dous módulos, un de repoboación forestal e tratamentos silvícolas e outro de pavimentación, albañilería e urbanización. Este obradoiro permite a contratación durante 9 meses coa percepción do salario mínimo interprofesional e conta cunha alta demanda e, de feito, así nos consta. O certo é que a día de hoxe non temos constancia nin de que sequera se aprobaran as bases, co risco que iso supón de perder o obradoiro, pois xa tiña que estar en marcha. A pregunta é, por que motivo non se está executando o obradoiro de emprego Monte Alegre 3? Descartan a súa posta en marcha? Esas son dúas preguntas. Pois entón, por que motivo... Bueno, pero ten dereito a, Sí. no. As por que motivo non se está executando o obradoiro de emprego Monte Alegre 3? Pode facer as dúas, eh? Quero dicir que son dúas diferentes, pero pode facelas. Entonces son tres preguntas en total. Tomamos nota e responderemos por escrito. Cidadáns? Ciudadanos? Gracias, Armando. Ben, eu vexo que hoxe non se tocou ese tema, pero me parece importante por a importancia que ten para a cidade volver a tocalo nun pleno, pero antes eu penso que deberíamos ter unha xunta de portavoces para poñer enriba da mesa o centro de maiores da Ponte, para poder traballar na cuestión e conseguir o respaldo suficiente desta corporación. Así que lle rogo ao goberno municipal teña ben xuntar os portavoces para falar desta cuestión. Moitas gracias. É un rogo entonces, non? Solicitude dunha xunta de portavoces para tratar ese tema. Ningunha cuestión máis. Partido Popular, alguén quere intervir solicitando? Ninguén. Partido Socialista, Concha García Lozano. Dos preguntas. La primera, ¿cuándo se tienen pensado reactivar esa comisión de trabajo sobre la ordenanza del botellón? ¿La ordenanza de? Del botellón, la posible del ordenanza botellón. del botellón, que lleva desde la pandemia estancada y necesitamos recobrar esas reuniones para trabajar sobre ella, porque además había involucradas otras ordenanzas que tenían que ver con esa. Entonces, nos parece que es muy importante y que ahora el COVID ya no puede ser la disculpa. A pregunta é cuándo se vai... Sí, cuándo se va a retomar esas comisiones de trabajo. Vale, tomamos Y en nota. segundo lugar, que cuál va a ser la programación por parte de este Concello para el día 25 de noviembre sobre el Día Internacional contra la Violencia Machista, teniendo en cuenta también queremos saber si se van a tener en cuenta las propuestas que el Grupo Municipal Socialista envió al Consejo Municipal de Igualdade. Vale, son tamén dúas preguntas. Sí. Entonces, en total son tres preguntas do Partido Socialista. Son dos. No, Son porque dos, por un lado, si hai algún programa do día 25 de novembro e por outro lado, si se van a ter en conta as propostas do PSOE. Entendo que son dúas preguntas independientes. Desde logo, te todavía podía preguntar algunha cousa máis. Hai algunha cuestión máis do Partido Socialista? Rafael Villarino pide a palabra. Juana Jeitos tamén. Quedaríanlle tres preguntas ao Partido Socialista. Buenas tardes a todos. Esta pregunta, bueno, este ruego también sería para el señor alcalde y concejal de Comercio. ¿En qué fase se encuentra la apertura al público de la Plaza de Abastos da Ponte y cuál va a ser su modelo de gestión? Tamén son dúas preguntas. Ruegos. No, o sea, repita, dixo, bueno, a primeira cuestión foi cuándo vai? Cuándo se va a abrir al público a Plaza da Ponte? Vale, pois cuándo é unha pregunta. E a outra? Bueno, a segunda? Pues sería el modelo de gestión también de esta ¿Cuál é o plaza? modelo de xestión? Pero sería al señor concejal. Sí, bueno, pero é para tomar nota, tomamos nota para poder para transmitir e poder responder por escrito. Quedaría unha pregunta ou un rogo? Partido Socialista. A ver, é que botamos malas contas, a nós salíannos menos preguntas, quedaríannos dúas, pero seis. Bueno. No, xa, pero por a interpretación. Bueno, vamos a ver. Temos que deixar unha pa outra ocasión. A pregunta é, o promotor da obra do edificio Franciscanos fai xa máis de 3 meses que presentou un escrito, é dicir, pasou o prazo, no que solicitaba que se indicara por parte do Concello que deficiencias debía subsanar na obra. E a miña pregunta é, cando se lle vai a responder? Porque xa pasaron os prazos, o prazo máximo de 3 meses, cando lle vai a responder o Concello? Moi ben, tomamos nota e responderáselle en canto sexa posible. Algunha cuestión máis? Pois entonces, cuando son as 15:02 horas, damos por rematada a sesión, levántase sesión.